Bo día. Reanudamos a sesión co punto 6 de preguntas para resposta oral do presidente e comezamos coa pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Bos días a todos e todas. 29.800 son os inscritos hoxe no registro de demandantes de vivenda pública. O digo como dato porque fai 15 días lle comentaba que a cifra era de 29.133. Son 667 máis 667 galegos e galegas que se inscribiron en estes 15 días. Estamos en 29.800, o doble de cando tomou posesión nesta legislatura, señor Rueda. E isto o que reflicte é unha cuestión de que os problemas, lonxe de solucionarse, se agravan baixo a súa presidencia. Se agravan como se agravan as relacións con outras administracións. As administracións, o Estado, a Comunidade Autónoma e as corporacións locales que se rigen non polo principio de jerarquía, como vostede quere entender a relación cos concellos, sino polo principio de reparto competencial, relación que mantén a Xunta de Galicia de forma agravada en relación coas corporacións locais. Agrede a autonomía local dos concellos cando sigue insistindo en manter un sistema de competencias impropias e non respetar as competencias propias. Aquelas competencias que tiñan que ser asumidas pola Xunta de Galicia e que están padecendo os concellos do noso país. Mantemento de comedores escolares, mantemento de centros de saúde, mantemento de escolas infantiles, as que suma outras novas en responsabilidades en materia de patrimonio, de vivenda, de saúde pública, en definitiva, violentando o principio de autonomía básico local para os concellos e para as corporacións locais. A iso súmaselle a violentación que fai das arcas municipais, do principio de suficiencia económica, saqueando as contas dos concellos. Esa suficiencia económica que leva a que, asumindo esas competencias impropias, facendo frente a esas competencias que non son dos concellos, o que fai é minorar as súas arcas públicas. O vemos no SAF, cando se nega a financiar totalmente o servicio de axuda no fogar, exixe aos concellos que o fagan, e padecen máis, sobre todo, os concellos pequenos, aqueles que menos teñen. Algúns deles, xa o dixemos reiteradas veces, incluso teñen que asumir un 30% dos seus gastos destinalos ao servicio de axuda no fogar. O fai cando saquea tamén co canon da auga, cando con doble imposición a moitos veciños e veciñas destes concellos do noso país lles obriga aos concellos a recaudar para transferir esas cantidades que en moitos casos non volven, nin total nin parcialmente, a eses concellos vía inversións ou infraestructuras. Condena tamén o principio de igualdade, de non discriminación aos concellos, e o fai cando firma uns convenios con uns concellos, os afines, e condena os outros a non firmar ningún tipo de convenio. O fai cando non asume a necesidade dun plan único para todos os concellos con condicións obxectivas para todos, ou cando o mapa de subvencións abundan as condicións subxectivas frente ás obxectivas que beneficien a todos os concellos de Galicia. Principio de autonomía local, principio de suficiencia económica, principio de igualdade de trato e non discriminación. E agora nos presenta e nos confirma esa senda co anteproxecto da Administración de Lei Local, que aí a pousou na páxina web, sin huella normativa nin nada, pousada aí para que todo o mundo a vexa e a estudie e faga alegacións. Pero coa mesma confirmación, pero sobre todo cunha declaración de intencións que máis que declaración de intencións parece un chiste, non? Na disposición adicional dese anteproxecto, vou ler. Dice, a Xunta continuará asumindo de xeito progresivo a xestión de servizos e competencias establecidos no acordo do Pacto Local asinado en xaneiro do 2006. Continuará asumindo de xeito progresivo. Non nos apuremos, porque despois de 20 anos parece que sería unha falta de respeto, clara, incorporar o Pacto Local plenamente a esa nova lei da Administración Local. Me recorda a ese veciño que tiña eu, que era un verdadeiro chapuzas, non? E cando facía unha chapuza quedaba mirando pa ela, cando remataba decía: aí queda isto, provisional para sempre. Por eso, en materia de relación cos concellos, esa relación que mantén vostede con eles dunha subordinación, dunha xerarquía, dunha asfixia e, como dicía antes, de saqueo ás arcas municipais, o que lle pido é que nos diga hoxe xa non tanto se vai garantizar esos principios que non está facendo, sino cando vai parar de agredir o principio de autonomía local, o de suficiencia económica e tamén o de igualdade de trato a todos os concellos no noso país. Gracias. Resposta do presidente da Xunta.
Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bons días. Señor Besteiro, ese amigo seu non sería Pedro Sánchez, e iso de hai que dar eso provisional para sempre, o mellor foi dos últimos presupostos que aprobou, hai 4 anos, así, non? Debeu ser eso. É vostede un provocador, señor Besteiro, hai que recoñecelo. Deixa caer o principio, sin ter moito que ver, eu encantado, non é o seto da pregunta, deixa falar o tema da vivenda. Vostede que representa un goberno, sí, poña esas caras, pero que cada vez suben en decenas de miles as promesas de vivenda que fai o goberno central e non fixo nin a primeira en Galicia, señor Besteiro, nin a primeira. Por lo tanto, que vostede meta a vivenda así de refilón, a mí o que me evidencia, sinceramente, é que lle dá igual xa todo. Vamos a falar de vivenda, nós non facemos unha sola vivenda, prometemos un montón, a Xunta xa se está facendo. Hai que falar con un pouco de rigor, señor Besteiro. E falar con rigor, e falar con cifras. Mire, sabe vostede que Galicia é a segunda comunidade autónoma onde os concellos máis participan dos tributos que recaudan a Xunta de Galicia? Sabe vostede que, mentras os orzamentos nos últimos anos subiron case un 30% da Xunta de Galicia, as transferencias a concellos aumentaron máis de un 50%? Sabe vostede que o Fondo de Cooperación Local medrou o doble do que medraron os orzamentos da Xunta de Galicia? Eu creo que non o sabe, se o sabe, lle dá exactamente igual, e por eso di o que di. Fala do pacto local. Sabe vostede, supoño que acabamos de asumir, por certo, a maioría en concellos que non gobernaba o Partido Popular, as unidades de atención á drogodependencia, asumindo máis de 100 profesionais que dependían dos concellos, un gasto importante. Sabe vostede que levamos centos de millóns de euros investidos, falaba de competencias impropias. Vostede sabe que as competencias están distribuídas nunha lei básica de réximen local. Pero claro, só levan 8 anos gobernando e, por lo tanto, non ten por que dicir o señor Sánchez que faga algo ao respecto se que non lle gusta. Sabe vostede que esas competencias que son das entidades locais levamos centos de millóns de euros, falaba do que se recauda do canon hidráulico, investidos en axudar os concellos, sobre todo os pequenos, a que fagan esas obras. Sabe vostede que nos últimos anos asumimos a titularidade de decenas de centros de saúde que estaban no pacto local. Sabe vostede que nos últimos anos fixemos un esforzo importante e agora moitísimo máis en axudar os concellos no que efectivamente é un gran problema, o Servicio de Axuda no Fogar, o SAF. Vostede intentou boicotearlo por terra, mar e aire, enfadado porque a FEGAN o firmaba con nós, intentando que os concellos do Partido Socialista, o que pasa que se lle fan o mesmo caso que lle fan en todos, supoño que non terá moito éxito, que non se adiran porque pouco, oiga, fale cos seus alcaldes, que van ver como sube un 50% en 3 anos. Pregúntelle se non é unha subida moi aceptable. Pregúntelle se o Estado, o Goberno Central, cumplir a súa parte e aportara simplemente o que di a lei, chegaría de sobra para ese 100%. Pero claro, vostede ese día eso probablemente estea molestando a alguén en Madrid, como sempre. Pero fale cos seus alcaldes e alcaldesas. Pregunte se o esforzo da Xunta de Galicia doblamos a aportación. Oiga, van pasar de 9,7 en 2021 de aportación da Xunta a 18 en 2028. E como eles gobernan e teñen responsabilidades se dan conta do esforzo da Xunta de Galicia. Mire, cos concellos se poderá discutir moito, lóxicamente, hai moito que facer, pero hai colaboración, hai acordos e hai lealdade, porque falamos con eles. A impresión que me dá, escoitánlle de vostede, é que non fala cos concellos, nin siquiera cos seus, é vostede, señor Besteiro. Moitas gracias. Réplica, señor Besteiro. Grazas, señor presidente. Bueno, o mundo ao revés, así o dice vostede, que non se fala cos concellos. Bueno, eu o que digo é que a disposición adicional dice o que dice. E 20 anos despois do pacto local, que o anteproxecto de lei, a futura legislación, desde o punto de vista do Partido Popular, da Administración local, dice que continuará asumindo
de xeito progresivo. É dicir, primeira constatación, non está incluído o pacto local aquí nese proxecto de lei. Pois é a realidade, non? Pero mire, está como sempre obsesionado con Sánchez, non? E as súas desgracias non lle levan o apellido de Sánchez, lle levan o apellido de Feijóo. A súa herencia que vostede agrava. Vostede acata todas as decisións que lle manda Feijóo, pero xa lle dixo unha vez que os problemas de Feijóo non lle son os problemas de Galicia. Por tanto, esa herencia que vostede acepta e que agrava cando non acepta as políticas de vivenda, cando non renega das políticas de financiamento, de débeda, de financiamento, en definitiva, todas as que valdean de forma positiva para a comunidade autónoma, vostede se fai cómplice e agrava esa herencia que Feijóo lle dá. E insisto unha vez máis, os problemas de Feijóo non lle son os problemas de Galicia. Por tanto, perda a oportunidade. E manteña a coherencia, home. Se aquí o que se trata é de ser coherente, políticamente, discrepando nas ideas, pero ser coherente. Sí, ser coherente é decir ahora que vamos a recurrir nun contencioso administrativo para que nos den un informe dun contencioso que se está levando entre o Estado e a Comisión Europea na AP9 e nas concesións administrativas. Eso é moi coherente, pero ao mesmo tempo o coherente é non desclasificar os papeles de Altri. Eso é o coherente. Pedímoslle donde non temos competencia, o coherente é o que pasou onte aquí, neste mesmo pleno. O coherente é que veña o conselleiro da Presidencia a falarnos de transportes de algo do que non ten competencia, que son os ferrocarriles ata de agora, pero non veña a darnos explicacións sobre o anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia. Eso é coherente. Coherente é recurrir a determinadas decisións, pero vir aquí a este Parlamento e decir que agora xa nos debe o Estado 3.000 millóns, pero non nos recurrimos judicialmente. Eso non, porque son a tontería, claro, son 3.000 millóns de nada. Eso é o coherente. E o que lle pido é a coherencia. A coherencia de manter a mesma relación que vostede pretende manter en outros planos que a Administración. E a coherencia o leva a tratar os concellos non como subordinados, sino en cumplir co que creemos que se debe cumplir cos concellos, respetar a súa autonomía local, plantear un escenario común para todos os concellos no reparto da financiación e, sobre todo, manter unha posición que permita prestar eses servicios básicos que están permitindo os propios concellos. Iso é o que nos lle pedimos. O demais son contos ao que nos ten acostumbrados a non respostar, a non plantearse e a non comprometerse. E sair, como sempre, co tema de Sánchez. É lle vello, insisto unha vez máis, a herencia de Feijóo é a que lastra a súa gestión e os problemas de Feijóo non lle son os problemas de Galicia. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Gracias, señor presidente. Mi máis, señor Besteiro, vaya batiburrillo que fixo ahora na segunda quenda. O sea, que a culpa de que o Goberno Central nos pague os 2.500 millóns que nos debe de Feijóo, que é o que lle estaba dicindo, é de Feijóo, porque non quere que nos pague. Non, xa son máis, eu pido os 2.500. Vostede di que non veu onte aquí o Consello de Presidencia a falar da Administración Local. Da igual, primeiro vostede me dixeron que como sempre non estaba, e segundo, da igual si cando, como dixo, cando a votaron ali na web, o rigor administrativo que vostede se manexa, cando a votamos na web, vostede xa dixo que nos iba a levar aos tribunais sin coñecer unha sola palabra do texto, señor Besteiro. Esa é a oposición que fai e así lle vai. E así lle vai, señor Besteiro. Me di que non acepto as políticas de vivenda de Pedro Sánchez. Cales? Pero se non ten, señor Besteiro, non ten unha sola política de vivenda, pero que se lle dixemos que sí, que Galicia se adheriría ao pacto de vivenda, e desde que dixemos eso nunca máis tivemos noticia. Preguntamos por favor que nos dixera onde estaban as vivendas que estaba construindo. 169.000, algún haberá en Galicia, non foron capaces de identificar nin a primeira. Eu lle recomendo que non se meta a defender o indefendible, señor Besteiro. E, dende logo, a política de vivenda de Sánchez, por inexistente, é indefendible. Se quere falamos de outras cosas que teñen que ver con concellos outra vez, que vostede xa se desviou completamente na segunda parte. Oiga, é que o Goberno Central ten moito que decir. Mentras non se demostra o contrario, e mentras sigamos formando parte dun país chamado España, a legislación de réxime local é legislación básica.
E, polo tanto, moitísimas cousas se teñen que desenvolver a partir dela. E o que fa o Goberno Central é fundamental. Sabe vostede que a Audiencia Nacional vai ter que obligar a que se convoque a Comisión Nacional de Administración Local, donde se fala todo o que despois desenvolvemos as comunidades autónomas? Porque levan 3 anos sin convocala, e hai que convocala 2 veces ao ano. Sabe vostede que xa 5 ministros socialistas nos 8 anos que levan prometeron o Estatuto dos Pequenos Concellos e non fixeron nada? E se houbera, nós podíamos facer cousas. Sabe vostede que o financiamento das entidades locales, prometido por activa e por pasiva, incluso cando foi a moción de censura por Pedro Sánchez, nunca máis se supo? Sabe vostede todo eso? Non o sabe, se o sabe lle dá igual. Pois mire, aún así, aínda así nós traballamos. Efectivamente, temos unha lei de administración local que estamos desenvolvendo, tamén desenvolve o pacto local. E claro que nos preocupamos do financiamento. E mire, 20 millóns máis de financiamento mínimo. Blindamos por abaixo para que, aínda que baixara a recaudación da Xunta, os concellos non o notarían porque teñen un mínimo blindado. Aumentamos a capacidade de libre disposición, que é o que pedían os concellos hai moito, para gastar os cartos onde estimen necesario. Metemos os criterios de dispersión e envellecemento. Xa nos gustaría que o financiamento autonómico fixera o mesmo. Vamos a facer todo o contrario, porque a Cataluña non lle convén. A nós sí, pero que máis dá? Se non se trata de lo que nos conveña a nós, se trata de lo que lle conveña os que sosteñen a Pedro Sánchez. Vamos a... Mire, suficiencia financeira, estabilidade e colaboración cos concellos. Todo iso é o que persigue a nova lei de administración local. Xa sabemos o que vostede pensa. Torpedeala dende o principio. Levarnos aos tribunais sin coñecer unha sola palabra desa lei, vai levar os tribunais a Xunta por esa lei. Si que iso vostede, señor Besteiro. Mire, eu me alegro moito de que, a través da FEGAN, todos os alcaldes e alcaldesas, incluídos os do Partido Socialista, fixeran todo o contrario do que fai vostede. Que decir que van facer alegacións constructivas para decir o que non lles gusta, o que se pode mellorar, e intentaremos facelo. Esa é a actitude. Vostede dixe moitas veces que cada vez me costa máis tomarlo en serio a vostede, señor Besteiro. O que me temo é que vendo como reaccionan os seus alcaldes no SAF, na lei de administración local, e vendo como reacciona vostede, cada vez lle costa máis tamén aos alcaldes tomar a vostede en serio. Nada máis, moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Señor Rueda, o pobo galego leva 2 anos dicíndolle con toda claridade Altri non, Galiza sí, e defendendo a dignidade e o sentido común que lle faltan ao seu goberno. E o BNG estivo sempre ao lado da xente. Estivemos coa cidadanía galega rexeitando un proxecto contaminante e dicindo sí a un futuro sostible que respete a xente do mar e do rural e o noso territorio. E ese pobo digno e combativo plantoulle cara ao seu goberno, as súas mentiras e a indignidade dun presidente convertido en comercial de Altri. E teño que decirlle que sinto un tremendo orgullo dunha cidadanía galega que conseguiu parar esa bomba ambiental. Un tremendo orgullo desa gran victoria política do pobo galego, que é tamén unha rotunda derrota política de vostedes, señor Rueda. Porque Altri non era un proxecto máis. Vostede convertiuno no seu modelo e no seu proxecto estrela, un proxecto contaminante do século pasado que demostra até que punto vostede non ten ningún proxecto de futuro. E alguén terá que asumir a súa responsabilidade por facernos perder 2 anos.
Alguén terá que asumir a responsabilidade por primeiro Feijóo e despois vostede apostar todo a unha carta perdedora. Si en vez de facer de comercial de Altri, fixera de comercial da xente do mar, si fixera de comercial da xente do rural, si fixera de comercial realmente de proxectos innovadores e de futuro, non chegaríamos até aquí, até o rotundo fracaso dun presidente incapaz de escoitar o que lle di o seu propio pobo e que só ofrece o franquismo industrial das macrocelulosas. Esa é a súa política industrial fracasada. E eu supoño que hoxe virá aquí a facer o de sempre. Ver a quen lle pode botar a culpa, sí, e propaganda. Propaganda como a que utilizou, por exemplo, cando presentou a Sociedade Impulsa, non? Unha xoia que ia promover proxectos innovadores con capacidade transformadora e rendibles, decían, señor Rueda. Resultados desa xoia? Cero, nada de nada. O único que queda é un vergoñento acordo secreto asinado con Altri en outubro de 2021. Un acordo secreto que vostede mantén oculto baixo 7 chaves. Tanto é así que o BNG tivo que recurrir á Xustiza, ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, para poder coñecer esa documentación. Que esconde ese acordo secreto con Aldi? Que ten que esconderlle os galegos e as galegas? Teña por seguro que imos poñer luz onde vostede quere poñer escuridade e que igual que a cidadanía logrou parar esa bomba ambiental, imos coñecer que oculta nese acordo segredo. Pídolle que cando menos peche o seu fracaso político con algo de dignidade e entregue a este Parlamento o seu acordo secreto con Altri. Fago, señor Rueda. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, cando vostede decía que sentí un tremendo orgullo, estaba dicindo ahora, por la resolución que tomamos respecto a Altri, estaba lendo, o cal demostra o seu convencemento, que debe ser o mesmo que cando leía, decía que lle encantaba o proxecto, cando votaron aquí no Parlamento, cando os alcaldes de ONG se pelesaban por emplazalo, cando Altri era a pasteira que si lle gusta o BNG. Ese cambio, sí, ese cambio, ben, señora Pontón, o sabe, de que vostede, por certo, que soberbia, vostede é a única que escoita o pobo e tamén é a única que o pobo escoita. Mire, sabe cando hai que escoitar o pobo e cando o pobo fala? Nas eleccións. Eso foi o que vostede... Eso foi exactamente, señora Pontón, o que motivou o seu cambio radical e descarado respecto ao que teño dito moitas veces con absoluto convencemento e cada vez máis sería, sen dúbida, o seu proxecto estrela. Se tivera un goberno de verdade, como ten un goberno na sombra, pois entonces tuvo que cambiar. Estuvo moi divertida esta semana esa competición que tiveron entre vostede e señor Besteiro, a ver quen se poñía a medalla de conseguir que non veñan industrias a Galicia. Vostede saiu a saco, pero enseguida o señor Besteiro contraatacou dicindo que foi el quen foi a Madrid a decir que desconectaran a provincia de Lugo das conexións eléctricas industriais para poder decir que o mérito tiña el. Eu creo que ao final non gañou ningún dos dous, hubo un empate bastante evidente, pero hai un claro perdedor. Sabe quen é? Galicia e o seu futuro, señora Pontón, Galicia e o seu futuro. Porque, mire, cale... Moi ben, señora Pontón, e vostede unha auténtica campeona. E cal é a súa alternativa? Que lle vai dicir a todos os rapaces, enxeñeiros, biólogos, tecnólogos, rapaces de FP que queren traballar en Galicia, se forman en Galicia e queren traballar en Galicia? A toda a xente que xira ao redor dos grandes proxectos industriais que ten o seu medio de vida, que lle vai dicir? Cal é a alternativa? Si, vostede foi capaz de frear. Si, e ora que? Que
Que vai pasar, señora Pontón? Que lle vai dicir a toda esa xente que confía nos técnicos da Administración, non só cando fan ditámenes ambientais, cando resolven calquer expediente, cando vostede acaba de laminar ou intentalo polo menos a credibilidade de todos os técnicos, todos están comprados, todos están ao servicio do poder político, non vale para nada o que digan. Que lle vai dicir? Cal é a alternativa? Cal é a alternativa, señora Pontón, para toda a xente que está pensando, moi ben, e ora que? E entón, vostedes que propoñen? Mire, vostede vai para 30 anos aí sentada nun banco de oposición, sí, é que é a realidade, sin tomar unha sola decisión de xestión. Vostede non ten que tomar decisións que afectan a vida das persoas. Claro, é moi cómodo, ten o soldo asegurado e pode facer competicións de medalliñas. Esta é a realidade, señora Pontón. Non se ría porque esta é a realidade da súa trayectoria política, señora Pontón. E polo tanto, mire, o nacionalismo que é egoísta e que a certo tempo, cada vez con máis frecuencia, se demostra, acaba de demostrarse outra vez. Vostedes teñen a vida moi solucionada, polo tanto, a xente que aspira a traballar, que se fastidie. O importante é a súa medalla, é dicir, o pobo quen o ordena, e o pobo fala comigo e con ninguén máis. Eu vou dicir, o pobo ordena cando se consultan as eleccións. E sabe o que nos dixo? Que fóramos rigurosos, que fóramos exixentes, pero que buscáramos un futuro para que a xente teña emprego en Galicia, señora Pontón. Foi o que nos dixo. E lle digo unha cousa, frente ás súas presións, frente á súa demagoxia, frente á súa irresponsabilidade, frente ao seu cambio de criterio descarado, e eu digo que este goberno vai ser firme, porque temos ese mandato do pobo que nos ordenou a través das eleccións, señora Pontón. Ese é simplemente o segredo da política de democracia. Vostede, como non entende, e xa podía, leva, xa digo, para a terceira década nos bancos da oposición, pensando que o pobo só lle ten que entender a vostede. A xente quere traballo, a xente quere futuro e a xente aposta por todo eso. Por eso aposta por nós. Moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Ben, señor Rueda, vexo que ven hoxe vostede con máis dose de soberbia da habitual. Supoño que porque lle molesta que efectivamente é o pobo quen máis ordena e os galegos e galegas acaban de ter unha gran victoria pechando ese proxecto da bomba ambiental de Altri e derrotando efectivamente a un goberno e a un presidente que non é capaz de escoitalo. E a mellor demostración é a súa intervención de hoxe aquí, señor Rueda. Unha falta de respeto a unha cidadanía que traballou efectivamente para defender o futuro. Porque cal é a mensaxe de fondo que escoitamos aquí? É un pouco o mesmo que está dicindo o seu goberno estes días, non? Que en Lugo van a convertirse, non sei, algo así como no lexano oeste, creo que dixeron, e que o que vai a quedar é atraso. Que pasa, señor Rueda? As 4.000 familias que viven na comarca de Ulloa, que é unha das máis produtivas deste país, que se dedican á agricultura, eso é atraso. Atraso son as 19.000 familias que viven do mar. Atraso son as PEMES que están facendo traballo desde nas queixerías até na produción de produtos de cosmética ecolóxicos nesa zona. Eso é atraso, señor Rueda. Así é como ve vostede o seu país e vemos aquí enfadado porque lle derrotaron o proxecto da macrocelulosa. Porque efectivamente, señor Rueda, o pobo galego é quen se ten que colgar a medalla de parar Altri, que é un atentado contra o noso país. E é que eu non sei se se dá conta, ademais, do retrato que fai do seu goberno, porque é que o PP leva casi 40 anos gobernando este país. Por certo, 30 deles vostedes xa no coche oficial. E o que nos veñen a decir é que como non conseguiron impoñer a macrocelulosa, ahora vai haber fame e atraso.
Pero que política industrial, que visión ten vostede do país? Como podemos ter, que dá tristeza a un presidente que non é capaz de ver o potencial que hai en Galiza, o único que quería era poñerlle unha alfombra vermella a unha nova macrocelulosa, a unha empresa do século XX cando estamos en pleno século XXI. E mire, vostede sobre Altri é que de cada dúas palabras que di, tres son mentira. Sí, tres son mentiras. A primeira gran mentira, efectivamente empezaron con esa biofábrica, enganándonos a todos e a todas, porque sí, non era unha biofábrica, era unha macrocelulosa. E claro que nos enganaron, e fíxese, si o sabían, que se coidaron moi moito, coidáronse moi moito de non publicar ese proxecto até que pasaron as eleccións. Era tan bo que o tiveron escondido e non o coñecimos até que o publicaron no DOM. A segunda, pero... E siguen aí, porque hoxe tiña unha pregunta moi concreta, señor Rueda, non nos la contestou. Por que mantén ocultos os seus acordos secretos con Altri? Por que siguen ocultos baixo 7 chaves esos acordos? Sí, uns acordos que son tamén outro exemplo da mentira. Porque que fíxense, primeiro dixéronnos que non existían, a pesar de que os asinara o vicepresidente do seu goberno. Despois dixéronnos que a Xunta non coñece esa documentación porque forma parte dunha empresa privada da que a Xunta ten o 40% e na que estaba o seu vicepresidente. Dignos que non nos la poden enviar porque non coñecen esa documentación, pero vostede esta mesma semana di que coñece esos acordos. Por que ellos oculta aos galegos e as galegas? Por que non envía esa documentación ao Parlamento? Señor Rueda, está claro que nada teme, nada oculta. Que lle está ocultando aos galegos e as galegas? Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, de verdad, que vostede fale de soberbia e que ao mesmo tempo diga que o pobo falou arropado polo BNG e estimulado polo BNG, eu digo unha cousa, a xente que non está de acordo coa súa postura, a xente que legitimamente cree que o asunto que ten que facer é con garantías buscar por xente industrial, eso non son pobo para vostede, verdad? Non merecen ningún aprecio. Esa é a súa soberbia. Que va? Xa sabemos, esa xente como non lle vota é xente que se leve equivocando en ano 2009 e non merecen nin a calificación de pobo na concepción do BNG. Mire, non minta, en ningún momento dixemos que non coñecíamos o contido. Non dixemos, explicamos que está sometido a unha serie de normas e que depende de varios consentimentos. Como todos os documentos amparados, hai leyes que regulan todo eso. Simplemente eso, leyes que vostede tira. Mire, que os técnicos da Xunta que dixeron que todo isto, que o proxecto era compatible co medio ambiente, respetuoso, que había niveles de garantía, son todos mentirosos. Son todos xente que merece o seu desprecio, non son pobo. Porque, claro, vanse a arrasar 20.000 familias que viven do mar nun sitio, a agricultura de 3 comarcas, todo eso sabe vostede que é científica, bióloga, é o que faga falta en cada momento, é a encarnación do pobo que apoia o BNG. E entonces, eso sí que é soberbia absoluta. Mire, nada novo baixo o sol. O nacionalismo industrial consiste en que non haxa nada. Non queren nada, non querían autopista no seu momento, non queren turistas agora, non queren ningún proxecto industrial, non queren renovables, acaba de decir vostede, non queren saber nada de eólica mariña, non queren nada. E eu lle volvo a decir, cal é a súa Arcadia feliz? Cal é o seu proxecto de futuro para Galicia? Que lle di a todos os mozos que estudian aquí e queren traballar aquí? Xa saben que vostede non quere todo o que se propón. Eu lle digo, que quere o bloque para Galicia e para darlle futuro? Vostede non ten proxecto, o nacionalismo é non e non. Ese é o nacionalismo, señora Pontón. Vaya
vaya negocio que fixeron vostedes. O será que vemos que todos os nacionalismos, independentismos, se dedican a chantasear a caño libre a Pedro Sánchez. Vostedes o único que sacaron é, bueno, non sei, eso teria que preguntarle ao señor Besteiro, que di que foi el. Sacaron que se lle negara a conexión eléctrica a unha provincia. Vaya negocio, señora Pontón. Todo o mundo saca algo e vostede o que saca é que non nos den algo. Vaya negocio, señora Pontón, vaya negocio. Perdón, señor Besteiro, vostede ten que entender que eu e os galegos temos dúbidas sobre quen é o responsable de deixar sin conexión a Lugo. Os dous se queren poñer a medalliña. O mérito é o que conseguiron. Nada máis que eso. Mire, eu volvo a decir, a xente fala a través das eleccións. Señor Besteiro, que lle quero tomar en serio, pero asúdeme, senón é imposible, é imposible. É imposible, señor Besteiro. Perdone, señora Pontón, que se meteu, eu quero que este moito tempo aquí, lle quero axudar. Entonces, lle decía que perda toda esperanza. Somos un goberno riguroso, a xente o sabe, nos dá confianza, e se observa a vostedes. Conseguiron, esta vez, é certo, porque hai un goberno sectario en Madrid que por unha vez se plegou o que lle pediron a Dúo, foi o único que conseguiron, que non haxa conexión eléctrica para este e para outras industrias. Pero iso é o seu mérito. Non sabemos nada máis. Eu sigo pensando na xente que quere traballo e garantías medioambientais en Galicia. Pode confiar neste goberno. Se queren un no por sistema, un nacionalismo gris, ser contemplativos en vez de ser competitivos, os teñen a vostede. E como saben, a alternativa xa leva casi 30 anos na oposición. Mais nada, moitas gracias. Vou a dar lectura a unha declaración institucional que me fan chegar os grupos para conmemorar o Día das Enfermedades Raras. E que di, en Europa as enfermidades raras afectan a menos de 5 persoas por cada 10.000 habitantes. Identificáronse máis de 6.500 enfermidades raras, das cales só o 6% teñen tratamento e máis da metade das familias esperan máis de 6 anos para lograren un diagnóstico. Estímase que entre o 6 e o 8% da poboación mundial convive con estas patoloxías, polo que se calcula que no mundo habería 300 millóns de persoas afectadas, 3 millóns en España e 200.000 en Galicia. O 28 de febreiro conmemórase o Día Mundial das Enfermedades Raras, co obxectivo de impulsar unha movilización que permita sensibilizar, concienciar e situar estas enfermedades na axenda pública. A acción liderada en Galicia por a Federación Galega de Enfermedades Raras e Crónicas e en España por a Federación Española de Enfermedades Raras, que representa hoxe o impulso e a forza de máis de 440 organizacións de pacientes. Estas organizacións evidencian que acceder á prevención, ao diagnóstico, aos tratamentos, aos cuidados, á atención social e á interdisciplinar, a educación ou o emprego son retos que as persoas con enfermedades raras para quen os coida e para un país. Porque existe descoñecemento, porque necesitan ser máis investigadas, porque afectan a moitas persoas no seu conxunto e porque existe unha gran inequidade no acceso aos recursos sociais e sanitarios. Esta inequidade faise evidente nas diferentes políticas territoriais, na fragmentación da investigación e da información existente, nas diferencias no acceso ás probas diagnósticas ou
nos escasos tratamentos dispoñibles, así como nas barreiras para o acceso a unha atención especializada e integral. Por iso, o Parlamento de Galicia declara a importancia de, primeiro, impulsar a investigación e o coñecemento para ter máis información sobre a orixe, a evolución, o tratamento e o pronóstico das enfermedades raras. Segundo, lograr e asegurar o acceso en tempo e en condicións de equidade ás probas diagnósticas e aos tratamentos e terapias. A abordaxe desde estas eixes debe ir acompañada da incorporación da participación efectiva dos pacientes e das entidades que os representan nas decisións que os afecten, desde unha visión transversal e social, garantindo a coordinación interautonómica para asegurar a equidade no acceso aos recursos sociais e sanitarios. A Cámara Galega súmase solemnemente á iniciativa porque cada persoa importa, baixo o convencemento de que avanzamos xuntos a única maneira de non deixarnos ninguén atrás. O apoio e o compromiso de todos marca a diferencia na vida de moitas persoas. Esta é a declaración Santiago de Compostela, 25 de febreiro de 2026. Moitas gracias. Continuamos coa orden do día. Neste caso, ora vamos xa a proposicións non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Raquel Arias, sobre as actuacións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia ante a actitude do Goberno Central coas políticas galegas en materia de dependencia e servicios sociais. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Raquel Arias. Grazas, presidente. Señorías, presento esta iniciativa cunha alegría contida. Compartida, estou segura, polos miles de galegas e galegos que teñen solicitada a valoración da dependencia e ou a discapacidade e que a partir deste momento poden volver a ser valorados de forma simultánea en virtude do plan de choque posto en marcha pola Xunta de Galicia dende hai un ano. E isto é así, porque hai unhas horas o Tribunal Constitucional facía público o acordo por unanimidade de todos os magistrados para levantar a suspensión provisional dos artigos que se refiren ás reordenacións dos parques eólicos e das valoracións simultáneas da dependencia e a discapacidade, incluídos na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas vencelladas aos orzamentos de 2025. Uns artigos que, como coñecen, ten recorridos o Goberno de Sánchez. Tal como explica a nota informativa do Constitucional, o levantamento faise dando cumprimento á solicitude feita tanto pola Xunta como por este Parlamento e en contra do que opinaba o avogado do Estado. No que se refire ao artigo 45.5, que fai referencia á homologación simultánea da dependencia e discapacidade, o Constitucional di: sin perjuicio de la cuestión de fondo, entiende la resolución que la falta de acreditación de la litigiosidad por el Estado y la remisión a las instrucciones de la Consejería de Servicios Sociales gallega evidenciarían que los perjuicios para el interés público no resultan ciertos, ni actuales ni efectivos. En consecuencia, el acto aprobado por el Pleno acuerda el levantamiento de la suspensión. Unha labazada en toda regra do Constitucional ao Goberno de Sánchez, que nunca se cansa de facernos dano aos galegos en calquera tema e con calquera disculpa.
Pero se esta actitude é lamentable, doi aínda máis que dende Galicia o partido do señor Besteiro e o Bloque Nacionalista Galego tamén unha vez máis prefiran apoiar a Sánchez antes que os galegos. Temos aínda moi recentes as votacións do pasado pleno, donde ambos se negaron a apoiar unha iniciativa do Partido Popular pedindo ao Goberno Central que retire o recurso. Pero é que, ademais, BNG e PSOE votaron xa no seu día en contra de que se puxera en marcha o plan de choque para a valoración da dependencia á discapacidade. Un plan de choque que un ano despois se comprobou xa que está conseguindo o dobre obxectivo para o que se deseñou: incrementar o número de persoas atendidas e facelo no menor tempo posible. Os galegos teñen que saber que nacionalistas e socialistas votaron en contra dun plan que permitiu que durante 2025 Galicia reducira en 63 días, máis de 2 meses, o tempo medio de agarda para ser valorados, mentres no conxunto do Estado se incrementou en 7 días, pasando de 334 a 341. No ano 2025 resolvéronse de maneira favorable en Galicia máis de 87.000 expedientes de dependencia e discapacidade, case o dobre que o ano anterior. E a lista de agarda se reduciu un 45%, mentres no conxunto do Estado só fixo un 4,5%. De acordo co informe da Asociación Estatal de Directores e Xerentes de Servicios Sociales, Galicia foi, despois de Canarias, a comunidade que máis incrementou as persoas con dereito á prestación en 2025. Incrementounas nun 20,1%. Galicia é, xunto con Aragón, a comunidade que atende o maior número de persoas xa valoradas. Ou, que é o mesmo, o 98,5% das persoas valoradas xa disfrutan da prestación ou servizo. Para que se fagan unha idea, mentras en Galicia teñen esa prestación o 98,5% das persoas, en Canarias, por exemplo, teñen só o 71,4%, e no País Vasco o 75%, en Cataluña o 86%. Nun ano de vixencia do Plan da Xunta, máis de 2.600 galegos con dependencia obtiveron o recoñecemento de discapacidade de maneira automática. O plan foi un éxito sen paliativos, non para a Xunta de Galicia, senón para as persoas que agardaban polo seu recoñecemento e para as súas familias. Un plan que copiaron outras autonomías, como Cantabria ou Illas Baleares. Un plan que copiou o propio Sánchez no seu proxecto de lei de dependencia, actualmente en tramitación parlamentaria, pero, como saben, sen posibilidade de éxito, porque non lle dan as contas. De ese proxecto de lei de Sánchez nos dice: se hace preciso abordar la asimilación entre los grados de dependencia y discapacidad. No hay ninguna duda que una persona que se encuentra en situación de dependencia es reconocible de forma automática como persona con discapacidad. Exactamente o mesmo que decimos en Galicia. E, por tanto, a pregunta que se fan os galegos é: se algo funciona, se se demostra eficaz, se se mellora a vida de miles de persoas, por que Sánchez recorre este plan? E, por increíble que parezca, a resposta é: por mero afán recaudatorio.
porque estas persoas ás que se lle recoñeceu a discapacidade teñen por dereito diferentes beneficios, entre outros unha serie de vantaxes fiscais como a reducción no IRPF, un IBE reducido, a exención ou descontos no imposto de circulación, e estas vantaxes fiscais ligadas ao recoñecemento da discapacidade aforroulle a estas persoas en Galicia 114 millóns de euros no ano 2025. Esa é a razón polo que o Estado recurre este plan da Xunta de Galicia. E así, señorías, así, o goberno que se definía como máis social da historia cébase cos máis vulnerables, coas persoas con discapacidade, as que lle nega dereitos para poderlles cobrar máis impostos. En Galicia, os partidos que non queren dar sempre lección de todo, que nos veñen aquí dando sempre leccións de todo, o BNG e o PSOE, pareceulles fantástico que o Estado negue dereitos e cobre máis impostos ás persoas con discapacidade. Parecelles fantástico a ese pobo do que falaba a señora Pontón. Miren, tan bravos en Galicia e tan mansos en Madrid que o votaron aquí en contra de que o Estado retire ese recurso que estaba afectando a miles de persoas. Miren, hoxe brindamoslle unha nova oportunidade de rectificar votando a favor desta iniciativa na que o Grupo Popular pide denunciar o novo ataque de Sánchez a Galicia ou paralizar o plan de choque da dependencia, apoiar que a Xunta interpoña alegacións e recursos ante o Tribunal, como xa ten anunciado que fará, exixir ao Goberno de España que cese no seu afán de bloquear as políticas sociais en Galicia, reclamar a cofinanciación do 50% da Lei de Dependencia e os 2.900 millóns de euros de débeda acumulada. Esperemos que esta vez socialistas e nacionalistas preman o sí. Señores do BNG, o botón do sí, ese verde que está situado á esquerda. Digo porque o mellor nunca o premen porque non saben onde está. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día a todas e a todos. É boa verdade o que dicía a portavoz nacional do BNG hai un momento, que cada 3 palabras que di o Partido Popular, 4 son mentiras, señora Arias. Primeiro, o BNG abstívose hai 15 días, o BNG abstívose, non, vostede subiu aquí e dixo que votáramos en contra. Entón, o Bloque Nacionalista Galego abstívose, porque o que non avala o BNG é a política eólica, a política enerxética, a política de expolio dos recursos naturais deste país, señora Arias. O BNG defende o autogoberno deste país cada día. Levámolo no nome, nacionalista, galego. Pero é que ademais, señora Arias, eu digo con franqueza, que non sabemos onde está o botón verde. Non vamos ter unha proba empírica en canto remate este debate de cantas veces vota cada quen o verde e o vermello, señora Arias. Levamos a conta, levamos rexistro, máis do 70% das veces que se somete a votación nesta Cámara unha iniciativa, o Partido Popular vota en contra. E dirán, por que o 30% votan a favor? Porque son as deles. Son as súas, porque só conciben o diálogo, o debate e a política, democracia parlamentaria nun sentido único, que é que lles dean a razón a vostedes, que fagamos todos o que vostedes queren. Pero non, isto non vai así. Aquí hai un proxecto político do Bloque Nacionalista Galego alternativo do Partido Popular que non comulga coas políticas que defende o Partido Popular. Tampouco no ámbito da dependencia e da discapacidade. Nós, xa centrándome nesta
Cuestión en concreto, señora Arias, no BNG defendemos que Galiza debe ter competencias plenas para poder decidir sobre todas aquelas cousas que nos afectan. Tamén no ámbito da dependencia e da discapacidade, como así é. Logo veremos que o ámbito dos servizos sociais, o que se define no Estatuto do 81 como asistencia social, é unha competencia exclusiva, artigo 27, apartado 23 do Estatuto do 81. Rexeitamos o que rexeitamos son as mudanzas introducidas no proceso de tramitación da dependencia e da discapacidade nesa Lei de Medidas Fiscais e Administrativas de acompañamento aos orzamentos que se aprobou no ano 2024, porque pode haber quen pense que é a lei do ano anterior, non é a anterior aínda. Por que? Primeiro pola forma, porque non se pode introducir unha modificación de calado en todo o proceso de tramitación da dependencia e da discapacidade nunha lei de acompañamento aos orzamentos pola porta de atrás, sometendo o debate ou ocultando o debate desta modificación no medio de 50 reformas legislativas máis. E, en segundo lugar, dixémolo daquela, repetímolo, incansable como é o BNG ao longo de todo este tempo. Crean vostedes unha homologación automática en cuestións que non son equiparables. A discapacidade é unha condición sanitaria que afecta á saúde das persoas. Por iso, os equipos de valoración e orientación da discapacidade están formados, entre outros, por médicos. O ámbito da dependencia o que valora é o grau de necesidade de apoios que unha persoa pode ter para facer as súas actividades diarias, levantarse pola mañá, ducharse, asearse, vestirse, moverse dentro do seu domicilio ou no seu entorno. Por iso, as persoas que forman os equipos de valoración e orientación da dependencia veñen do ámbito social, traballadoras sociais, terapeutas ocupacionais. Dito de outra forma, ti por ter unha discapacidade visual grande, do 66%, poñamos, non te convirtes automáticamente nun grau 2, que é unha dependencia severa de acordo ca legislación estatal neste ámbito. Non é así. Entón, nós que defendemos? O recurso de inconstitucionalidade ten que, decir, o Goberno do Estado español debe retirar o recurso de inconstitucionalidade. Así o recollemos, ademais, na emenda que presentamos de sustitución na parte resolutiva. Insisto, nós reclamamos desde o BNG a retirada dese recurso de inconstitucionalidade. Primeiro, e díxeno antes, as competencias no ámbito social, asistencia social, son competencias exclusivas no Estatuto de 1981, artigo 27, apartado 23. Eso está fora de toda dúbida. Aínda que non estivesen recollidas no Estatuto do 81, que o BNG sempre denuncia un traxe estreito que lle queda pequeno a este país para desenvolver todo o seu potencial e garantirlle as maiores cotas de benestar e as mellores condicións de vida ao pobo galego, defenderíamos que se retirase ese recurso de inconstitucionalidade. Pero é que nin sequera é ese recurso, vostede mesma o explicaba agora, de inconstitucionalidade que presentou o Estado, non se basea en non recoñecerlle a capacidade a Galiza en materia de dependencia e discapacidade, no recoñecemento dos graus de dependencia e discapacidade, sino que se basea, pois bueno, en que o Estado español efectivamente o que quere negar é que iso lle supoña unhas obrigas económicas á seguridade social. Non quere recoñecer os dereitos que implica ter un grau de discapacidade en materia de deducións fiscais ou acceso a determinadas subvencións públicas. É dicir, que o debate non é sobre a capacidade de Galiza, da Administración Pública Galega, para determinar que unha persoa ten un grau de discapacidade ou un grau de dependencia, senón que o que se pon en dúbida é a factura que ten que pagar a Administración Pública vinculada a eses dereitos recoñecidos. Entón, nós, insisto, e así se plasma na emenda que presenta o BNG, exiximos ao Goberno español a retirada dese recurso de inconstitucionalidade, porque non é só que non xire ao redor dos dereitos das persoas dependentes ou con discapacidade, que pretende negarllos. En todo caso, nós insistimos en que esta non é a vía, a homologación automática en determinados casos que vostedes plasman na Lei de Acompañamento de 2024, non é a vía para garantir os dereitos das persoas dependentes e das persoas con discapacidade. Non se resolven os problemas que hai no ámbito especialmente do sistema de dependencia e de discapacidade, non se resolve nin sequera coa retirada do recurso de inconstitucionalidade por parte do Goberno español. O que falta é persoal para facer as valoracións das persoas que teñen solicitado o recoñecemento dun grau de dependencia ou dun grau de discapacidade. Falaba vostede do que se reduciron nos últimos anos, señor Arias, e efectivamente houve unha reducción, pero é que cos datos os últimos publicados 31 de xaneiro de 2026 en Galiza, no ámbito da dependencia, hai agardado
agardando 1.511 persoas, nun tempo de tramitación medio de 322 días, que é casi o dobre do que a lei establece como tope máximo, que son 180. Pero, como xa sinalábamos, ademais, na xornada de onte, ao longo destes anos, o grao de colapso do propio sistema de recoñecemento da discapacidade é brutal. En Lugo, 675 días, 8 veces máis do que establece a lei. Pontevedra, 690 días, 2 anos. Ourense, 452, A Coruña 422, Vigo 426, Ferrol 444 e Santiago de Compostela, que é a que mellor está, 356 días. A lei establece un tope máximo de 90. Iso non nos xerou un recurso de inconstitucionalidade presentado hai 2 telediarios polo Goberno de España. Nin se vai resolver cunha homologación automática, señora Arias. Fai falta dotar este país de máis equipos de valoración e máis persoal que valore as discapacidades e tamén a dependencia. Incrementáronse nos últimos anos? Sí. Con fondos europeos? Sí. Non son suficientes. E a vista está nos datos. Porque estar 2 anos agardando para unha valoración de grao de discapacidade fai que moita xente, aínda non tendo recoñecido o grao, xa está pedindo unha revisión do mesmo porque aumentaron a súa discapacidade ou empeorou a súa condición física, psicolóxica ou mental. Por iso, nós, señora Arias, temos desde o BNG toda a vontade de chegar a acordos para garantir os dereitos das persoas dependentes e con discapacidade en Galiza, pero se non aceptan a emenda, volveremos outra vez a absternos, porque non é só o recurso de inconstitucionalidade, hai que poñer medios e máis recursos para garantir os dereitos das persoas con dependencia e discapacidade, non só no papel, sino na realidade, máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidente. Bo día. A ver, vamos por partes, porque despois vostedes emendaron isto. Retirar o recurso, a primeira parte da súa iniciativa. Bueno, levantouse a suspensión de momento da lei, vostedes poden seguir aplicando isto. Eu me pregunto se vostedes están tan seguros do que fan, da constitucionalidade do que vostedes promoven nesta forma de xestionar a dependencia, que problema teñen? Vostedes están seguros desto, todo vai para diante, vostedes confirman e reafirman que o fan ben, que están dentro da lei, que é unha cuestión que non vulnera ningunha cuestión constitucional. Eu letrada non son, pero entendo que deberían de estar tranquilos. De momento, vostedes poden seguir con... Non quero nin calificar o que fan, porque tampouco xa lle dixen aquí máis dunha vez que non estou levada polo camiño do insulto. Pero vostedes perseveran nesta nova forma de xestionar un sistema para o que nin siquiera teñen planificado un futuro, vostedes saberán. Eu creo que se eu estovese no seu lugar estaría absolutamente tranquila, porque supoño que vostedes están totalmente confiados que o Tribunal Constitucional vai a ser que a partir de agora lles dá a posibilidade de seguir para adiante e que vostedes non están a incumplir ningún tipo de lei ou incumplindo ningún tipo de lei. Así que, desgraciadamente, poden seguir vostedes con este sistema onde están bonificando as persoas e quitándolle dereitos en vez de facer unha lei de dependencia, aplicar unha lei de dependencia como pode ser. E despois, eu non sei se vostede sabe, pero o seu partido, entre o ano 20 e o 22, promoveu 14 recursos de inconstitucionalidade en educación, en eutanasia, no ingreso mínimo vital. E o que me extraña é que vostede estouvese agora fora de lugar, porque non sei por que supuxeron vostedes que era inconstitucional o ingreso mínimo vital. Ese que falábamos onte ten que apoiar a unha integración
na súa totalidade, non unha integración solamente de dar de comer, senón de que saquemos as persoas que menos poden, as persoas que para que non queden atrás, e o ingreso mínimo vital é unha ferramenta absolutamente fundamental. Non sei por que se extraña de que os gobernos poidan supoñer ou de que a oposición poida supoñer que algunha acción xurídica pode ser anticonstitucional. Insisto, o Partido Popular presentou 14 recursos de inconstitucionalidade en leis que hoxe son vixentes e que benefician as persoas deste país. Despois, dicen que exixir que cese o Goberno no seu afán de bloquear as políticas sociais de Galicia priorizando o benestar das persoas dependentes sobre as disputas competenciais. Bueno, só para empezar, 18.520.000 euros que vostedes venderon como propios, aquí este señor, o señor Rueda, vendeu como propio para mellorar e implementar infraestructuras residenciais en Galicia. Con isto vamos a incrementar 500 novas prazas de residencia e 150 de atención diurna en 20 centros de maiores. E iso, caladiños, como falaba onte o meu compañeiro Aitor, cando falábamos de educación, caladiños vostedes foron anunciando por aí, incluso neste pleno, chegou un día a encherselle a boca dicindo que iba a facer 20 residencias máis. O sea, 18 millóns que veñen do Estado, vostedes xamais dixeron nada desto, nunca dixeron nada. Bloquear as políticas sociais. Bueno, claro, pasamos de 60 horas recoñecidas por o señor Mariano Rajoy a 90 horas os de grado 3. Non sei se as bloqueamos. Pasamos de non admitir as traballadoras, as familias e as traballadoras que estaban recoñecidas como cuidadoras cotizando a Seguridade Social, pasamos a readmitilas cando voltamos ao goberno. Vostedes tiñan eso bloqueado. Entonces, non sei a que lle chama vostede bloquear, porque, ademais, hai un plan de choque do Goberno de España de 3.600 millóns entre o ano 21 e 24, que é un plan de choque que ven a maiores das aportaciones de ordinario que se lle fan as autonomías, e desos 3.600 millóns que fixeron para o sistema de benestar, para darlle un pulo ao sistema de benestar, Galicia recibiu máis de 300 millóns adicionais. Insisto, adicionais, para saldar ou para ir saldando esa débeda histórica que se reafirma, agora xa estamos nos 3.000, bueno, no pleno que ven non sei no que estaremos, pero que estaban vencelladas ese plan de choque. Nunca soupemos nada, nunca se dixo nada desto, pero vostedes falan de bloquear, partindo da situación que partíamos. Eu creo que, ademais, moitos dos que están aquí xa estaban nela. Nunca lles escoitamos neste Parlamento, durante a época de Mariano Rajoy, dicir absolutamente nada do sistema de dependencia. Nunca. Entonces, reclamar que cumpra coas súas obrigas abonando a débeda pendente cos galegos. Cual débeda? Os 3.000 millóns? Eu volto a dicir, aquí vamos a ter un día unha iniciativa, a ver se lle damos para diante. Esa débeda que nós estamos de acordo, se é certa, que xa lle pedimos por enésima vez que por favor traiga aquí absolutamente clarificado ano a ano, incluso naqueles anos nos que o Partido Socialista estivo no goberno, pero traiga ano a ano esa débeda. Por favor, diga tamén en que a gastaron, porque eu entendo que as bonificacións non poden entrar aí. A lei de dependencia non contempla bonos, esos bonos son cousa súa. Entonces, tráiganos aquí, por favor, desglosado o que ano a ano vostedes consideran, pero coa contabilidade que den que der esta Xunta de Galicia na Consellería de Facenda. E, por certo, fagan tamén ese percorrido polos concellos, porque tamén se lles a débeda, supoño que tamén se están adeudando por parte da Comunidade Autónoma aos concellos, o que tanta se repetiu, e que vostedes se van a glorian agora, que desde a FEGAMP, mal que ven, tivéramos que chegar a este acordo. Entonces, eu insisto, xa non vamos a entrar en que xa decidiron aquí os datos, xa falamos por activa e por pasiva que supón todo isto dos bonos, da nova forma de enfrontar unha legislación donde vostedes retiran dereitos a cambio de 416 euros, todo isto vímoslo repetindo de cotío. Pero mire, insisto, estamos a favor de obra, que yo decía onte, traiga vostede aquí
Pero, sin máis, unha iniciativa onde veña todo desglosado, ou máis faga unha comparecencia, ou mesmo nunha comisión. Traiga vostede, por favor, o que se debe, pero a Consellería de Facenda por medio, por favor, e con funcionarios donde todo isto este apuntadiño e ben sinalizado, para que con isto poidamos ir a ese Tribunal Constitucional ou ao que seña a pedir que se nos devolva aquilo que nunca nos chegou. Insisto, fágano tamén cos concellos, estou seguro que desde a FEGAMP están dispostos, porque tamén haberá unha débeda da Xunta de Galicia para con esos concellos. Entón, eu entendo, señora Arias, que isto sería a forma, digamos, eficaz de facer isto, porque, claro, a iniciativa, aparte de estar glosada con uns términos moi pouco científicos, que non din nada bondo que a fixo, simplemente que, sí, ou do que redactou, xa sabe que eu teño esta manía de estar por encima dos demais, xa o sabe. Sí, pero con razón, neste caso, porque isto, válgame la palla, o sea, isto de reclamar, exixir, bueno, diga vostede de unha forma eficaz, contundente, obxectiva, científica, o que se lle debe, a débeda que temos que soportar os galegos. Ano a ano, partida a partida, concello a concello. Non é difícil, digo eu, fale vostede con conselleiro de Facenda, non é difícil. E con iso, eu creo que vamos todos os de aquí, porque non hai nada peor na vida que che rouben o que é teu, e non poder defenderte. Así que, en su mano lo dejamos. Traiga vostede unha iniciativa absolutamente conformada de unha objetividade e dun rigor e tiramos para diante. Sinto que nesta teñamos que abstenernos. Moitísimas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Arias. Grazas, presidente. Ai, señora Longueira, cantas voltas para non falar do tema. Eu fagolle unha pregunta moi sinxela que o resume todo. Se o plan de choque o tuvera presentado Cataluña ou o País Vasco, Sánchez iba a recorrer? Xa lle digo eu que non, 100% segura. E miren, e sabe o que pasa? Que ser unha persoa dependente ou con discapacidade non ten nada que ver coa ideoloxía política. E por eso, precisamente, atender as necesidades e procurar que se cumpran os seus dereitos tería que concitar a unanimidade de todas as forzas políticas. Esa mesma unanimidade que onte se viviu no pleno do Tribunal Constitucional. E esa unanimidade que hoxe nos pedimos aquí, ante un recurso e contra un recurso que nos presentou Sánchez, que claramente é injusto, tremendamente dañino para todos os dependentes e as súas familias, e que únicamente ten un fin recaudatorio, un recurso cruel, mírese por donde se mire, que lle nega dereitos ás persoas con discapacidade en Galicia para poderlles cobrar máis impostos. Pero pode haber maior crueldade que isto? Por iso, señorías, costa tanto creer que BNG e Partido Socialista non estén dispostos a votar claramente a favor de que se retire ese recurso. Unha vez máis, danlle prioridade absoluta ao sectarismo de Sánchez antes que as necesidades das galegas e os galegos. E mire, señora Rodil, se vostede quere hoxe rectificar e pedir que se retire o recurso, vote a favor da nosa iniciativa. Claramente vote a favor da nosa iniciativa. O que non imos aceptar é unha emenda maquillaxe desas que vostedes acostumbran a presentar. Deixen a un lado a hipocresía, porque os seus, señorías, é un puro fraude político a ese pobo do que tanto falan. Miren, BNG e Partido Socialista exixen a Xunta axilidade para a lei de dependencia e logo resulta que votan en contra do plan que axiliza esas valoracións e que nos consigue o 45% menos de lista da garda. O BNG exixe autogoberno.
pero non quere que o Goberno central retire o recurso contra ese plan de choque. Piden máis cartos para a axuda no fogar, pero din non a que os concellos teñan 150 millóns de euros máis para a axuda no fogar en 3 anos. En Galicia dicen que o Estado ten que pagar o 50% da lei de dependencia que lles corresponde, pero en Madrid non se atreven a exixirlle a Sánchez, non se atreven nunca mesmo ainda que iba nese acordo que tiñan para colocalo na Moncloa. Señorías, dicen que o rural precisa servizos, pero votan non ás casas do maior para que os veciños maiores do rural, vivan donde vivan, teñan dereito a recursos de día e, ademais, gratis. PSOE e Bloque Nacionalista Galego votan que non e hoxe 600 persoas disfrutan destes recursos. Din non o bono cuidado que xa solicitaron máis de 33.000 galegos. Señorías, que espera que lles digan os galegos a ese goberno que teñen na sombra? Porque está claro que o soy o que lle din tal vez hai relevancia. En fin, señorías do PSOE e do BNG, politizar as necesidades e o sufrimento das persoas só ten un nombre: crueldade. E quen o practica non merece estar neste hemiciclo representando o pobo galego. Teñen unha oportunidade de rectificar. Voten sí, voten por Galicia dunha vez e deixen a Sánchez aparte. Gracias. Procedemos á votación das proposicións non de lei. Echen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don José Luís Ferro, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central co fin de que lle transfira a totalidade dos fondos solicitados no marco do PERTE Nova Economía Lingua. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista. Votamos. Presentes 71 máis 1, votan afirmativamente os 72, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña María Cristina Fernández da Vila, sobre as medidas que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para mellorar a situación do alumnado con necesidades educativas especiais. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 35, en conta 37, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Rosana Pérez Fernández, sobre as medidas e a postura que deba adoptar a Xunta de Galicia respecto da expansión da enerxía eólica mariña en Galicia. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular que non se acepta. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 25, en contra 46, hai unha abstención e, polo tanto, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Aitor Bouza, sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia co fin de que complemente con fondos propios o programa do bono alugueiro financiado con fondos estatais. Votamos.
Presente 71 máis 1, afirmativamente 35, en contra 37, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego co obxectivo de deseñar e impulsar as políticas en materia de corresponsabilidade. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que se acepta como engádega o punto 3. Sí, señora Rodríguez da Costa. Denlle voz ao escano do... Sí, pode falar. Chegamos a unha transacción co Bloque Nacionalista Galego en relación no primeiro punto. Podo explicar a transacción? Perdón? Sí, que vou explicar a transacción. A ver, sí. No primeiro punto quedaría realizar no marco dos órganos de participación institucional en materia de emprego, en particular no Consello Autonómico de Emprego e todo o resto igual. O segundo punto quedaría deseñar a partir das conclusións de avaliación e no mesmo marco un conxunto de medidas concretas, quedaría o resto igual. O terceiro punto igual, o cuarto igual, o quinto igual. No sexto punto incluiríamos o punto terceiro da emenda do BNG. E no punto 7 se añade recomendar ao Goberno do Estado a obriga de pactar os plans de igualdade. Isto conócenos, isto pasou aos grupos, conocen os grupos. Non sei que... Bueno, pero non sei. Bueno, non sei, vale. Está ben, pero eu digo, vamos a ver, bueno, o normal sería, o normal, digo, por regla xeral, que a conocera eu aquí. Se me houbera pasado a min, houbéramos facilitado as cousas, porque eu houbera dado traslado, pero bueno, ahora foi así como foi, entón, entendeu? Non, así como foi, hai un pacto entre eles, unha transacción, e ahora se vota. A do Grupo Parlamentario Popular fará o que corresponde oportuno depois do que se acaba de oír aquí. Perfecto, pois usted vote o que considere oportuno, que lle dé a gana e libertad. Votamos. Claro, xa está. Bueno, votamos. Perdón? No, eso é a voluntad dela. Nada. No, é que non lle entendo. A ver, que me quere dizer? Que non lle escoito, dei. A ver, é unha cousa sinxela, trátase de se usted considera que pode meterse nese paquete a negociar e de Isaac ou non, trátase deso. Denlle voz ao escano da señora Pérez López. Trátase deso. Ela fixo unha transacción agora que se leu aquí públicamente e vostede ten que pronunciarse se lle interesa ou non lle interesa. Denlle voz ao escano. Presidente, eles o que fixeron foi xa unha negociación entre os dous, deixando fora o Partido Popular, buscando que nos votáramos en contra e así imos a votar. Perfecto, o sea, non quere entrar, vale, pois claro, clarísimo. Sí, entón, agora, señor Rodríguez da Costa, que facemos con isto? Delle voz ao escano. Bueno, é moi fácil, onte decían que estaban en contra de todos os puntos, pero eu creo que dada que ahora a vontade do Partido Popular podemos facer un pequeno receso de 5 segundos, falamos ca diputada e xa vota en consecuencia, sin ningún problema. Non entendín eu eso, eu entendín outra cousa, entendín que como negociaran ustedes dous, ela non quere saber da negociación, claro, é o que eu entendín. A cousa é bastante clara. Bueno, vamos a votar, que é o que corresponde. Votamos. A cousa está clara, vamos a decidilo coa cousa soberana que votar. Votamos. Mira, tú que líos armou nunha cousa tan sinxela. Pero... Presente 70 máis 1, afirmativamente 34, en contra 36, no, perdón, entón,
Son 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 37 e hai unha abstención. Polo tanto, queda rexeitada. Ao final, e agora votamos a do Grupo Parlamentario Popular por iniciativa... Perdón? Como? En contra 36 e unha abstención. Pero avisou Román que... Avisou Román. Que entrar ao voto. Sí, é que aquí permítese, no Congreso non. No Congreso non se permite, aquí sí. Se pode rectificar o voto en cualquier momento, ali non. Votamos a última do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Raquel Arias, sobre as actuacións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia ante a actitude do Goberno Central coas políticas galegas en materia de dependencia e servicios sociais. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que non se acepta. Votamos. Non che digo. Presente 71 máis 1, afirmativamente 37, non hai votos en contra, hai 35 abstencións, polo tanto queda aprobada. Remataron aquí as votacións e continuamos coa orden do día. Neste caso é unha interpelación. Vamos a esperar que entre a conselleira do Medio Rural. Interpelación de don Armando Gea, do Grupo Parlamentario Mixto, sobre a política da Xunta de Galicia en materia de prevención, xestión e recuperación forestal fronte aos incendios. Para formular a interpelación ten a palabra o señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, estamos xusto na mitad do camiño entre o que foi o mes de agosto de 2025 e o que será o mes de agosto de 2026. Estamos xustamente na mitad pois, dese camiño, non? Por lo tanto, é un momento axeitado para facer dúas miradas, non? Unha mirada cara ao pasado, cara ao que foi o verán do 2025 e unha mirada cara ao futuro, 6 meses despois do que será pois, o mes de agosto de 2026. Entón, nestas dúas miradas, pois, podemos plantexarnos dúas cuestións, non? Por un lado, se o Goberno galego, concretamente a Consellería de Medio Rural, agradezco desde logo a presencia da conselleira, está facendo o posible para paliar toda vez que se puxo de manifesto unha xestión nefasta do que foi os incendios do ano 2025, pero, bueno, mirar se o Goberno galego está tomando as medidas axeitadas para paliar os negativos efectos que todos coñecemos e que tampouco vamos a entrar en demasiado detalle. Todos sabemos como afectou a economía, como afectou a saúde das persoas, como afectou ao medio ambiente, como afectou pois, as poboacións, etc. Entón, por un lado, si se están tomando, si se está, digamos, resarcindo dos prexuicios que se causaron, pois, por exemplo, tal como figura na interpelación registrada, si as axudas, si considera o Goberno galego que esas axudas foron suficientes, si están sendo suficientes, nos opinamos que non, pero, en todo caso, pois que faga a súa valoración si as familias, as empresas, os sectores productivos orensanos que poden recuperar a súa vida e a súa actividade en base a esas axudas ou si, no caso contrario, si pensan que non son suficientes e teñen pensado revisar e incrementalas pois, para poñelas ao nivel, por exemplo, do que son esas axudas noutras comunidades autónomas, non?
Por outro lado, pois, se hai cambios na planificación, na prevención que ten pensado implantar a Xunta para reducir o risco de grandes incendios forestais no territorio, concretamente na provincia de Ourense. Aquí gostaríame que me fixera unha valoración a señora conselleira do que pode supoñer para o cambio de xestión o feito de que a cúpula de medio rural dimitira pois de xeito ostentoso, me interpreto eu, a finales do mes de decembro do ano pasado, non? Esa dimisión de altos cargos da súa consellería, si vai ter, ou se pensa que terá consecuencias a hora dos cambios de xestión, ou se non, ou tamén que nos faga unha valoración dos motivos polos que se produxo esa dimisión, se é que ten algunha idea ao respecto. Tamén, pois, que medidas se teñen pensado tomar ou se están tomando de coordinación entre as administracións, a Xunta, a Deputación, os Concellos, as Deputacións, os Concellos, para garantir unha resposta máis eficaz cara a estes acontecementos, porque puxose de manifesto, eu penso que sin ninguna dúda, pois no pasado brao, unha falta de optimización na coordinación destas administracións. Unha pequena parte pode ser debida pois ao estrés do momento, pero unha amplia parte entendemos nos que non había a suficiente previsión á hora dos mecanismos de coordinación entre as administracións para enfrentarse a esos incendios de sexta xeneración. Si eso se ten pensado ou se está facendo de xeito diferente para que non se repita, por lo menos no grado de virulencia do pasado ano, porque posiblemente o incendio cero non exista, non brao, pero si están tomando as medidas nese respecto, pois para que non se repita no grado 2026, porque sería verdadeiramente tráxico, esperemos lógicamente que non suceda, pero sería verdadeiramente tráxico que en Galicia en xeral, e particularmente na provincia de Ourense, se repitiran pois eses acontecementos, e tamén estimo eu que sería moi tráxico para o propio goberno galego. Por outro lado, pois, se ten previsto, se están mellorando os recursos humanos, a súa formación, a súa capacitación, a súa xestión, puxéronse de manifesto moitísimas deficiencias na xestión dos recursos humanos, os propios sindicatos e outras entidades alertaron sobre iso, e tamén se están mellorando ou cambiando os recursos materiais de extinción. Tamén se puxo de manifesto que pois os medios tradicionais ou convencionais de extinción de incendios non sirven para esta nova ola de incendios. O que funcionou no pasado non funciona nestas novas situacións, e en que medidas están modificando pois eses recursos materiais tamén. Temos que ter en conta que este inverno foi especialmente chuvioso, ainda agora mesmo está chovendo no exterior deste hemiciclo, se non me equivoco, polo menos cando entramos estaba chovendo, e a parte das outras moitas dificultades que leva causado esa gran cantidade de chuvia que todos coñecemos, con derrumbes de muros, alteracións das vías públicas, da vía férrea, inundacións, etc. Inundacións en recursos industriais, tamén inundacións en recursos agrícolas. Ahora aquí vamos facer unha chamada de atención sobre o que está pasando na comarca da Limia, en que está totalmente inundado o que no seu día xa foi unha lagoa, a Lagoa da Antela, pero que está causando enormes problemas pois a agricultura e a gandería desa comarca. Iso por particularizar agora mesmo nun caso de inundación. Pero o que sin duda vai traer como consecuencia esta gran cantidad de chuvias é un incremento da masa susceptible de arder, o sea, o que habitualmente pois se desbroza, non?
vai haber un incremento posiblemente enorme de masa forestal descontrolada e mal xestionada que, cando veña o bo tempo, pois vai a resurxir con todo o seu esplendor botánico e, lóxicamente, chegado o inverno, se non se levan a cabo pois en tempo e en forma as labores de desbroce e outras cuestións relacionadas ca xestión, pois hai un risco potencial moi grande de que se repitan no dobrado do 2026 o que sucedeu no do 2025, algo que, repito, desde logo non queremos que suceda e que sería verdadeiramente tráxico. Tamén quero que faga unha valoración acerca da partida orzamentaria destinada nos orzamentos do 2026 para que nos diga si está sendo suficiente, si realmente impulsa a recuperación económica ou si se manifesta insuficiente para paliar os efectos que se sufriron no pasado 2025 e para prever pois os potenciais incendios de 2026, se esa partida orzamentaria está sendo suficiente, por un lado, para compensar os efectos negativos do pasado e se está sendo suficiente para enfrentarse aos retos neste sentido do próximo brao. E de momento nada máis. Gracias. Gracias. Resposta da Conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Presidente, deputados, deputadas, moi bo día a todos e a todas. Dende o Goberno da Xunta de Galicia e dende a Consellería do Medio Rural temos unha prioridade moi clara: coidar os nosos montes, protexer os espazos naturais e estar ao lado das persoas que viven e traballan no rural galego. Sei que lle preocupa a Ourense e a súa xente, e é lóxico, pero quero deixarlle claro que esa tamén é a preocupación do Goberno de Galicia, non só Ourense, senón as 4 provincias. Levamos anos prestando unha atención especial a Ourense, que por razóns estruturais e climáticas pois sempre é a provincia máis afectada polos incendios forestais. Este verán a resposta estivo á altura das difíciles circunstancias e todos os implicados profesionais do operativo, distintas administracións e cidadanía deron o mellor de si mesmos nun contexto especialmente complexo, pero non nos conformamos. Somos conscientes de que cada campaña deixa aprendizaxes e novos retos. Por iso, tras a vaga dos incendios, analizamos con rigor, e aínda o estamos a facer, cada episodio. Revisamos procedementos, identificamos puntos de reforzo. Non miramos para outro lado nin buscamos excusas. Actuamos sobre aquilo que depende de nós, porque tamén hai que falar claro. Cando os focos aparecen de xeito simultáneo en distintos puntos do territorio, a extinción complícase moitísimo. Por iso reforzamos unha liña prioritaria: reducir o número de incendios intencionados, que nos últimos anos sitúase arredor do 70%. Non podemos evitar un raio, pero sí debemos actuar con todos os medios que temos fronte ás neglixencias e ás accións deliberadas. Precisamente por esa preocupación, o Goberno galego volveu a incrementar de maneira clara os recursos destinados á prevención e á extinción. Nos orzamentos de 2026 superamos os 116 millóns de euros, como xa teño dito neste Parlamento, 75,38 millóns para prevención e 40,6 para extinción. A nosa política é coherente. Un monte coidado é productivo, é un monte que arde menos. Por iso estamos a reforzar a prevención estrutural e as políticas forestais que dean valor económico e ambiental ao noso territorio. Nesta liña cobra especial importancia a xestión da biomasa nas faixas secundarias, que constitúe unha das ferramentas máis eficaces para protexer os máis de 30.000 núcleos que temos espallados polo territorio galego. Somos conscientes de que moitos concellos e propietarios precisan
precisan axuda para cumprir coas súas obrigas. Reforzamos o novo convenio con medidas moi concretas. E como o fixemos? Duplicando o orzamento ata os 25 millóns de euros, reforzando o apoio a aqueles concellos menores de 10.000 habitantes que máis precisan da axuda da Administración autonómica. E tamén ampliamos o número de parroquias priorizadas. Todo isto complétase coa asistencia técnica aos concellos para desenvolver os seus plans municipais de prevención. Insisto, estas actuacións nas faixas secundarias son clave porque crean espazos de seguridade arredor das vivendas e reducen a carga de combustible nas zonas máis sensibles e son unha peza esencial da prevención. Tamén é prevención impulsar políticas forestais que dean valor ao territorio. Un exemplo claro é a nova liña de axudas para a reforestación productiva, dotada con 8,4 millóns de euros para o 2026 e 2027. E o obxectivo é doble, aumentar a productividade do noso monte e xerar actividade económica no rural, contribuindo á fixación de poboación que, como ben saben, é decisiva para manter un rural coidado. Na mesma dirección vai o esforzo das agrupacións forestais de xestión conxunta, ás que destinamos 2,1 millóns de euros, un 50% máis que na convocatoria anterior. É unha ferramenta clave para combater o minifundio e o abandono. Hai 24 agrupacións en funcionamento e prevemos que o número chegue a 65 xestionando preto das 5.000 hectáreas de pequenas parcelas forestais. Tamén estamos a desenvolver un plan piloto de recuperación dos soutos tradicionais, con máis de 300 hectáreas seleccionadas, maioritariamente na provincia de Ourense. E ao mesmo tempo resolvemos axudas específicas de prevención de danos por incendios e desastres naturais por case 5,4 millóns de euros para 283 entidades beneficiarias. E todo isto acompáñase do diálogo permanente co sector forestal e empresarial para avanzar na colaboración público-privada, porque o monte galego precisa de actividade económica sostible. E nesta liña seguimos impulsando a certificación forestal. Galicia conta xa con 645 montes certificados polo PEF que suman máis de 161.000 hectáreas. E outra clave tamén é a coordinación entre as administracións. Seguimos reforzando, como lle dixean antes, o convenio para a xestión das faixas secundarias de biomasa, falando con alcaldes de xeito individual para escoitar tamén as súas inquedanzas. E un exemplo de colaboración é o que mantemos coa Deputación de Ourense. Un convenio ao abeiro do cal se entregaron nestes pasados días 12 tractores con desbrozadoras ás mancomunidades do Ribeiro, Terras de Celanova, Carballiño e Verín. Puxéronse en marcha 16 brigadas temporais que traballaron durante 6 meses, entre abril e outubro. E dotouse a estas mancomunidades de maquinaria hidrostática e formouse tamén a ese persoal no Centro de Loita Integral contra o Lume de Toén. E xa lle digo que hai outras dúas mancomunidades da provincia de Ourense interesadas en adherirse a este convenio. Falamos de 4,1 millóns de euros de orzamento que busca reforzar a prevención e mellorar a resposta inicial e tamén xerar emprego. Este convenio pode ser replicable polo resto das deputacións, porque traballar xuntos fortalécenos a todos. E no que atinxe aos medios humanos e materiais e formativos, o dispositivo galego é hoxe máis amplo e profesional ca nunca. En 2026 o persoal de campaña traballará durante 9 meses ao ano, aumentando así como comprometemos esa estabilidade. Actualmente o dispositivo galego conta con novas bases operativas e medios técnicos avanzados que aumentan a eficacia das intervencións e que aínda vamos a seguir mellorando. E destacan tamén a nova base de Lalín que anunciábamos hai poucos días con capacidade para 6 helicópteros, o novo aeródromo de Valga e melloras en Campiño e Antela.
Ademais, o operativo contará con 2 avións máis de carga en terra, chegando ata 8, e con 22 medios aéreos propios que, sumados aos estatais, suman un total de 30 medios aéreos na campaña. Pero reforzamos tamén as campañas en educación ambiental en centros educativos, comunidades de montes e asociacións veciñais. O noso modelo está a espertar moito interese. Fai poucos días o alumnado do Máster do Fuego, un máster interuniversitario, visitaba o CIL de Toén, como están facendo profesionais de distintos países e comunidades autónomas. E as axudas aos afectados, quero reiterar que foron unha prioridade para o Goberno galego. Galicia foi das comunidades máis rápidas en activalas. O 1 de setembro xa se podían solicitar. E fomos especialmente sensibles cos gandeiros, como xa temos dito aquí, suministrándolles o 16 de agosto forraxe para os animais nas zonas queimadas. Na Consellería do Medio Rural habilitamos axudas no eido forestal, reparación de infraestructuras privadas, maquinaria danada, eliminación de madeira queimada, plantacións sustitutorias, axudas que poden chegar ao 100% do investimento. E no ámbito agrícola e gandeiro, outras 4 para reparación de bens, perdas de produción, morte de gando e alimentación complementaria por o resto deste ano. Ademais, xa se levan aprobados na Consellería de Medio Rural máis de 7,5 millóns de euros a 700 solicitantes e se os sumamos as axudas do resto das consellerías superamos os 20 millóns de euros en axudas directas na zona máis afectada que precisamente é a provincia de Ourense. Quero deixar claro que este apoio non é unha resposta puntual aos lumes. Ao longo dos anos viñemos planificando e executando proxectos que reforzan o seu potencial e apoiando o crecemento e o desenvolvemento da provincia e de todo Galicia. Nin a deixamos antes atrás, nin o imos a facer agora. Moitas gracias, isto é todo polo momento. Gracias. Réplica, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, deixou, señora conselleira, sin responder unha pregunta que lle fiz, moitas respondeu con ambigüedades ou con generalidades, pero unha pregunta concreta que lle fixen era que nos dera a súa valoración acerca da dimisión da cúpula do medio do rural no pasado mes de decembro. É unha cousa que consideramos interesante, que faga esa valoración. Vostede falou de que o equipo estuvo á altura, de que fixeron todo perfecto, etc., pero a realidade é que dimitiu a cúpula da súa consellería, a cúpula de técnicos con experiencia e con como vostede dixo, con moita capacitación profesional, pero se dimitiron, pois quixéramos que polo menos nos dera a súa valoración de por que foi, se é que houve algunha razón corporativa ou se foron cuestións persoais de cada un ou o que fora, porque é unha cuestión que lóxicamente nos preocupa, porque agora terá que ter un novo equipo que aborde esta problemática e tamén na provincia de Ourense especialmente estamos moi preocupados porque non se repitan os acontecementos do pasado bravo por motivos obvios que non vamos agora a repetir, non? Gustaríame tamén que nos dixese cuáles son esas dúas mancomunidades. Dixo que dúas mancomunidades que están interesadas en adherirse ese convenio, se nos pode concretar cales son, máis que nada, por ir tendo esa información, non por outro motivo. Pudo habernoslo dito xa na primeira intervención, é unha cousa que particularmente nos resulta interesante tamén ir coñecendo, que mancomunidades se van, ou que concellos se van adscribindo esa clase de convenios, non? Vostede falounos de que se melloraron as condicións laborais dos traballadores, o que nos chega a nós por algunhas informacións é que non existe tales melloras no grado necesario.
En todo caso, veremos pois, no futuro tamén polo que se nos vai chegar as axudas que vostede di que son suficientes e que son do millorciño, tampouco é así, según nos lo fan chegar moitas persoas afectadas. Está ese dato obxectivo da comparación destas axudas coas que proporcionan outras comunidades autónomas. Vostede dixo que ao longo dos anos se leva traballando nese tema, pero volvo a recordar que o que se fixo no pasado, tal e como din os expertos, non está valendo pro que se ven encima. Entonces, o mellor hai que cambiar os procedementos, non? Mire, aquí falase moitas veces de Castelao, eu vou agora recordar un dos dibuixos de Castelao, aquel que decía non critiquen a obra mentre non este rematada, non? Vamos a esperar. Entón, mire, das intencións non me queixo. Vostede pintou aquí pois un panorama pois idílico en relación ao que está facendo pois a Consellería, e que todo, según vostede, fai pensar que non se van a repetir eses acontecementos, pero claro, unha cousa son as intencións e outra cousa son os resultados. Como resultados non nos poderemos ver hasta dentro de 6 meses ou 7, pois vou a seguir esa consigna de Castelao no seu dibuixo e non vamos criticar hasta ter o resultado. Esperemos, polo ben de todos, que non se repita. Temos as nosas dudas moi razonables, porque non está habendo, na nosa opinión, cambios realmente cualitativos acerca da maneira de traballar, pero, bueno, con esa reserva de que hasta que non pasen os 6 meses que faltan para o Brao, pois non faremos críticas á maneira en que está traballando, porque vamos a ver as intencións. Das intencións non me queixo, que decía o refraneiro galego. Vamos a ver os resultados, verémolos, e volvo a repetir, como se repitan de novo os acontecementos do 2025 na provincia de Ourense, espero e creo que pode ser tráxico, a parte de nos sectores económicos, sociais, sanitarios, etc., pode ser moi tráxico para o goberno do Partido Popular, por motivos que espero que entenda ben. E volvolle a repetir, na segunda intervención, denos explicación se pode, ou se sabe, ou se quere, pero tamén, se non nos lo dá, pois faremos a lectura correspondente da dimisión da cúpula da súa consellería, a cúpula técnica da súa consellería no pasado mes de decembro. Bueno, como mañá probablemente o diario de maior difusión de Galicia só fale do que diga vostede, porque estas interpelacións acaban sendo notas de prensa do Partido Popular no periódico do día seguinte, pois vou a prestar atención ao que di e lanzar pois esa mensaxe tamén aos medios de comunicación que non fagan o que levan facendo nos últimos meses, que é silenciar as cuestións que plantexamos desde Democracia Orensana, desde o Grupo Mixto neste Parlamento. Nada máis, gracias. Gracias. Peche da interpelación, señora conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidente. Señor Ojea, sei que Ourense é a súa prioridade, non teño ningún problema en responder ás súas preguntas. No pleno pasado respondía a unha pregunta do señor Fernández, precisamente preguntándome polos ceses na Consellería do Medio Rural. Mire, dicíao aquí claramente, as direccións xerais da Consellería do Medio Rural son de todas, pero especialmente na Consellería do Medio Rural son especialmente exixentes. E eu entendo que cando unha persona leva anos perdendo da súa calidade de vida persoal, deixando de lado a súa familia, porque isto é día e noite,
en postos tan exixentes como son a Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal ou a Dirección Xeral de Defensa do Monte, e asegúrolle que foi un verán especialmente duro para todo o servicio, para todo, porque aquí falamos moito, pero hai que vivilo en carne propia, e sei que todos os profesionais deron o mellor de sí, e me doi especialmente que se poña en dúbida ese compromiso e esa dedicación. Os directores xerais pedíronme con moita antelación e antes do verán, e eu pedinlles que agardaran a terminar o ano, e esa é a verdade, sin trampa nin cartón, e aí están os escritos que me presentaron. Eu pedinlles que agardaran a terminar o ano e eles se comprometeron, como fixeron ao longo destes anos na Consellería, e eu lle lo agradezo inmensamente, tanto o traballo realizado como o compromiso que adquiriron comigo de estar na Consellería ata final de ano. Teñen tamén o seu dereito de disfrutar da súa familia. Non teño tampouco dúbida de que as persoas que ocuparon eses postos van a dar o mellor de si mesmos por Galicia e por os galegos e as galegas. En canto ás axudas, pois onte mismo estiven en avión con 5 comunidades de montes perceptoras e beneficiarias desas axudas. Avión foi un dos moitos concellos gravemente afectados polos incendios deste verán, e ali estaban pois os presidentes integrantes das comunidades, desas 5 comunidades de montes, perfectamente satisfeitos coa resposta da Consellería e da Xunta de Galicia. En canto ás mancomunidades que se mostraron a súa intención de adherirse ao convenio que temos coa Deputación de Ourense, mantivemos os días pasados unha reunión na Delegación de Ourense, precisamente coa mancomunidade de Ourense. Estaban pois todos os alcaldes ali presentes, excepto o de Parada de Sil, e todos dispostos e encantados de sumarse a este convenio que temos coa Diputación. E así o manifestou tamén a comunidade de Santa Águeda, todas elas precisamente arredor do municipio do concello de Ourense. E tamén estiven no concello de Ourense visitando pois esa limpeza de faixas de biomasa que vimos facendo nos distintos concellos adheridos ao convenio, que precisamente o concello de Ourense tamén está. Estiven na parroquia de Cudeiro. Lamento que non se achegaran pois ata ali para comprobar in situ como estaban limpando o personal de SEAGA esas faixas. E tamén puiden percibir que moitas parcelas urbanas no entorno desa parroquia do concello de Ourense, teñen algunha edificación pola que suben as silvas. Non se ven nin as casas. Parcelas urbanas, competencia estrictamente municipal. Hai que tamén facer os deberes que sei que non son doados, non? Mire, xa centrándonos un pouquiño máis na súa provincia, en Ourense, e insistindo nas inversións da Xunta de Galicia e nas decisións desta Consellería en investir en prevención, e non só en prevención, senón en acompañar a todos os ourensáns e a todos os galegos e galegas, voulle citar algunhas cifras máis de inversión neste 2026. 2 millóns de euros para a base de Antela, máis de 900.000 euros para o búho de Bande, máis de 225.000 euros para reformar distintas bases na provincia, é dicir, máis de 3 millóns de euros en obras. 6,5 millóns de euros con entidades locais para os convenios que mantemos para as motobombas e as brigadas forestais. Apoiamos, como ben sabe, a Ribeira Sacra con ese 1,5 millóns de euros para manter a paisaxe. 4,1 millóns de euros no convenio coa Diputación, que este ano serán máis coa adhesión desas dúas novas mancomunidades. Máis de 12 millóns de euros para o sector do viño, é dicir, a inmensa maioría queda en Ourense. Por mencionar algunha, unha convocatoria de 5 millóns de euros para servicios básicos en asentamentos rurais, especialmente naqueles concellos máis pequenos. Polo tanto, a maior parte tamén irá para Ourense. Esa axuda da Xunta de apoio á modernización do regadío da Limia de máis de 8 millóns de euros. Axudas forestais para agrupacións, moitas delas en Ourense, forestación ou silvopastoreo, por
máis de 6,2 millóns de euros. 4,2 millóns de euros do Plan Camiña Rural especificamente para Ourense. Mercados de artesanía como o de Ribadavia que dinamizan os concellos rurais. É dicir que das 276 parroquias priorizadas deste ano, 168 están en Ourense. Iso para medidas directas, algunhas das medidas directas que temos dende a Consellería para a loita contra o lume, pero tamén con temas transversais que inciden directamente no medio rural galego. E tamén non me quero olvidar, falou vostede aquí da formación. Estamos no Distrito 13, concretamente, impartindo formacións internas ao persoal dese distrito. No Distrito 12, o Miño Arnoia, unha iniciativa piloto que agora se está poñendo en marcha no Concello de Toén para que recollan información clave das aldeas como faixas, vías de acceso e mellorar futuras intervencións no eido dese convenio que temos de limpeza de faixas. Iniciativas pioneiras como a Escola de Pastores, que tanto está dando que falar posta en marcha tamén na provincia de Ourense, creando barreiras naturais, como vimos dicindo sempre, contra o lume. Os orzamentos do 2026 considero que responden ás necesidades de Ourense e ás necesidades de Galicia. E as axudas que puxemos en marcha dende a Consellería do Medio Rural están chegando aos afectados. E a coordinación entre administracións funciona. Remate, por favor. Remate. Vou rematando. Bueno, cada medida, cada investimento, cada iniciativa ten como fin un Ourense máis coidado, pero, por suposto, unha Galicia máis coidada. Moitas gracias. Gracias. Interpelación de doña Noa Presas Bergantiños do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o grao de eficacia nas políticas do Goberno galego dirixidas a corrixir a desigualdade socioeconómica das mulleres en Galicia. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Presas. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Bo día, señora conselleira. A loita polos dereitos das mulleres non é só unha cuestión de igualdade, senón unha cuestión de xustiza e liberdade. Isto dixo, escribiu no Clara Zetkin, feminista, activista política e pensadora, sen a que hoxe a reivindicación dos dereitos do 8 de marzo simplemente non existirían nesa data. Sen igualdade non pode haber liberdade, sen igualdade non pode haber xustiza, e sen igualdade, sen xustiza, sen liberdade non podemos ser o país avanzado que queremos que Galiza sexa desde o BNG. É certo que demos pasos adiante, que hai unha enorme igualdade legislada e que o feminismo colocou tamén nas últimas décadas debates e gañou moitos importantes na xenda política pública, debates centrais. Mais desde o optimismo e desde a esperanza racional tamén temos que ser autocríticas e críticas coas cuestións coas que debemos ser inconformistas. Poño só un exemplo, a propia Organización das Nacións Unidas estima que tardaremos 300 anos en acadar a igualdade entre homes e mulleres e que hai, ademais, fortes ameazas no rearmamento retrógrado do machismo que fan ameazar mesmo unha data que xa de por sí é absolutamente inasumible o poñer en cuestión dereitos de todo tipo. Hoxe, ás portas do 8 e do 10 de marzo, datas de loita e de reivindicación no noso país, é preciso poñer precisamente o acento en que as mulleres en Galiza non somos alleas á desigualdade socioeconómica. O impacto da crise financeira, o impacto da COVID-19, o impacto da concatenación de crises de prezos, o impacto tamén das políticas neoliberais do Goberno da Xunta do Partido Popular ou das políticas insuficientes do Goberno do Estado son evidentes. Hoxe, a situación socioeconómica e laboral da muller galega segue a ser de discriminación e desigualdade respecto aos homes, moi especialmente no que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo ou a remuneración. E aínda que algúns dos indicadores observen unha lixeira mellora, hai que dicir tamén que a desigualdade persiste.
Así, por exemplo, a fenda salarial non deixou de medrar ata o ano 2022 e Galiza, aínda que baixa lixeramente no ano 2024 en termos porcentuais, se imos a termos absolutos, hai que dicir que é o peor dato da serie histórica desde que temos dato, acadando os 4.706 euros. Ademais, se vemos, por exemplo, os datos salariais, os datos da Axencia Tributaria do ano 2024, o salario medio anual da muller en Galiza está un 1,95% por baixo do salario medio anual estatal e permanece unha concentración do maior número de mulleres asalariadas galegas nos tramos de salarios máis baixos. Así, por poñer un dato enriba da mesa, o 7,7% das mulleres reciben salarios baixos fronte a menos da metade, un 3% dos homes, máis do dobre de mulleres que de homes nos tramos salariais máis baixos. Somos, ademais, a maioría por liderar os traballos máis precarizados. Hai datos que melloran, sí, pero de forma absolutamente lenta, insuficiente e habitualmente explicados non pola mellora das condicións das mulleres, senón polo empeoramento xeral que sofre a clase traballadora e que sofren os homes. Por exemplo, podemos ver as taxas de temporalidade, aínda que melloraron desde a crise financeira, seguen a superar as masculinas. No ano 2024, 19,3% de contratos de traballo a mulleres eran temporais fronte a só o 12,6% dos homes, demostrando que a reforma laboral do Estado, pese a súa publicidade e propaganda en nome das mulleres, non serviu para corrixir a desigualdade, senón que a consolidou. Ademais, a temporalidade feminina hai que dicir que é maior en Galiza do que no Estado. Sen dúbida, esta desigualdade socioeconómica ten moitas causas moi profundas e moi transversais como transversal e o patriarcado, pero hai que sinalar os coidados e a sobrecarga das mulleres nos coidados como un dos ámbitos clave para perpetuar esta desigualdade. Súmase uns servizos públicos en crise e unha corresponsabilidade que non existe nin se lle espera. Para mostrar un botón, no ano 2025 en Galiza, máis do 80% das excedencias por coidados, máis do 80% foron asumidas por mulleres. E a toda esta situación, por suposto, hai que engadirlle un prisma, unha óptica, unhas lentes de interseccionalidade. Esta situación empeora cando temos en conta outros factores como a migración, factores como a monoparentalidade, a mocidade ou a vellez ou o feito de vivir no medio rural fan que esta situación se agrave no caso de moitas mulleres. En definitiva, os datos son claros. Fronte ao relato perverso intencionado da igualdade conseguida, a desigualdade persiste. E ante isto, as administracións políticas, as administracións, as institucións teñen que reaccionar. Non podemos asumir esta situación como se fora inevitable e como se houvese que conformarse con ese horizonte de 300 anos agardando pola igualdade. Debe levarnos esta situación a facernos revisión, a facernos preguntas, a cuestionarnos. Iso é o que vimos facer desde o BNG con esta interpelación. Debemos preguntámoslle, señora García, funcionan as políticas que a Xunta de Galiza está aplicando? Que fai a Xunta de Galiza para facer realidade os dereitos que están legislados, as cuestións que inclúen nos seus plans de traballo, nas leis, nos plans como a corresponsabilidade ou as cláusulas de igualdade? Están actuando, están as poñendo en práctica? Pensamos que hai que diagnosticar estas políticas públicas para ver se funcionan e para ver que mellorar. Preguntámonos se o fai vostede, señora García, se o fan desde a Consellería da que é responsable, se o fai a Xunta. Porque nós, desde logo, pensamos, sabemos que non o están facendo. Sí, non pode torcer a cara, pero sabe o que é isto? Supoño que o pode ver desde aí, que lle soa. Isto é o segundo plan de benestar laboral, conciliación con responsabilidade 2022-2025. Tiña que ter unha avaliación intermedia no ano 2024, que non existe, rematou o plan, ninguén coñece se hai unha avaliación deste plan, por suposto estamos en 2026, tampouco se coñece ningún novo plan. Supoño que están preparando xa os anuncios de cara ao 8 de marzo e que igual é un dos seus anuncios, porque basicamente é a política da Xunta de Galiza en materia de igualdade. Anuncio, programa, que queda en papel mollado, señora conselleira. Ve isto? Isto é o plan de loita contra a trata.
2022-2024, unha e outra vez o BNG pediu avaliación, fíxose por fin a avaliación, prometeu o Partido Popular unha e outra vez este novo plan, a última data de promesa era que estaría neste verán, spoiler, non estivo, o venres pasado, iso sí, sacaron unha nota de prensa de que seguían ultimando o plan de loita contra a trata. Igual tocou este anuncio na pedrea do 8M de 2026. Verémolo nos próximos minutos ou nos próximos días. Pero, mire, sobran os exemplos. Sabe o que é isto? Terceiro programa galego de Muller e Ciencia 2021-2025. É certo que algo avanzaron porque comezaron os primeiros anos do seu goberno directamente cargaron o seu programa. Logo volveron a facer, pero está tamén sen avaliar e sen saberse absolutamente nada en pleno 2026 de se vai haber outro plan e cal vai ser ese plan. Estes son 3 exemplos, señora conselleira, podemos poñer moitos máis de que a súa política da súa consellería basicamente é isto, plans que quedan no papel, anuncio, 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 e é o mesmo que fan o 25 de novembro. Fixeron os 2 últimos anos 2 veces o mesmo anuncio dun proxecto legislativo contra a violencia de xénero digital, pese a que xa o incorporaran na lei galega e non desenvolveran os artigos aí escritos, seguimos esperando ansiosas e ansiosos que entre neste Parlamento galego. Así, con todo, hai 2 anos, señora conselleira, que fixeron vostedes unha reforma da Lei de Igualdade. Unha reforma da Lei de Igualdade sen cambios de calado, sen sancións, unha reforma da Lei de Igualdade sen ambición ninguna, tal e como denunciou o BNG, e 2 anos despois vemos que, lamentablemente, tiñamos razón. Ningunha soa medida efectiva contra a fenda salarial aplicada pola Xunta de Galiza, nin sequera fixeron nada para poder facer auditorías retributivas nas propias subcontratas que ten a Xunta de Galiza, a súa consellería en particular, que é a primeira fonte de precarización de mulleres neste país a través da externalización dos coidados e a través das empresas que dedican a iso. Temos exemplos, incumprimentos da Lei de Igualdade sobran. Podemos sinalar a certificación galega de excelencia en igualdade. Estiveron case 2 anos para sacar o regulamento, sacan o regulamento, era tan super, hiper, mega exixente que pide desenvolver 1/4 do plan de igualdade para darlle a medalliña ás empresas de que son top 10 de igualdade. Ese é o nivel, e o mesmo podemos dicir respecto das cláusulas de igualdade. Están no papel, pero non hai avaliación, non hai seguimento e seguimos con contratacións públicas que a gran primacía da igualdade é que se hai un empate entre 2 empresas, ten un pouco máis a que teña un programa de igualdade. Ese é o seu nivel. Eu supoño, señora conselleira, que estarán esperando a semana que ven a facernos grandes anuncios, pero as mulleres deste país non precisamos máis propaganda, precisamos un goberno comprometido coas medidas, un goberno que actúe especialmente no ámbito socioeconómico e da corresponsabilidade. Polo tanto, señora conselleira, preguntámoslle que vai facer o goberno galego ante a falta de eficacia das súas políticas públicas, tal e como demostramos cos datos que puxemos en riba da mesa. Que vai facer o seu goberno ante os seus propios incumprimentos en materia de igualdade e singularmente no ámbito socioeconómico e da corresponsabilidade, tal e como vimos denunciando o día de hoxe. Que van facer? Van rectificar e van ofrecer ás mulleres deste país unha solución, sí ou non? Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Moitas gracias, presidente, deputadas e deputados, moi bons días. Señora Presas, nas xornadas previas ao 8M, o Día Internacional das Mulleres, coido que é unha boa ocasión para afondar na situación que afrontan cada día todas as mulleres galegas no ámbito económico, no laboral e tamén no ámbito social. Neste 2026, a ONU escolleu como lema para esta data Dereitos, Xustiza, Acción para todas as mulleres e nenas. Poñendo deste xeito o foco na necesaria igualdade de dereitos entre mulleres e homes, pero tamén na necesidade de xustiza para que eses dereitos efectivamente se cumpran, se exerzan e se disfruten.
En primeiro lugar, quero deixar claro que a Xunta de Galicia comparte a preocupación ante a persistencia de desigualdades socioeconómicas entre mulleres e homes. Unha realidade que é complexa, que é multifactorial e que non é exclusiva de Galicia, senón que responde a dinámicas estruturais que son comúns ao conxunto de España e mesmo da Unión Europea. Para afrontar esta realidade, a Xunta de Galicia impulsa unha estrategia integral orientada a avanzar na igualdade real e na igualdade efectiva. Unha estrategia que incluye medidas específicas no ámbito laboral, social, no ámbito da conciliación, así tamén como co impulso de políticas públicas transversais, sempre con perspectiva de xénero. Temos avanzado moito e aínda queda camiño por andar, pero o que sí é certo, señora Presas, é que non estamos na Galicia que debuxa sempre o Bloque Nacionalista Galego. Se escoitamos ao BNG, parece que Galicia é unha terra sen futuro, unha terra sen oportunidades, unha terra condenada á permanente desigualdade. Pero esa visión non soamente é injusta, señora diputada, senón que tamén é profundamente interesada, porque Galicia non é en ningún caso esa caricatura que nos quere vender permanentemente o Bloque Nacionalista Galego. Galicia leva moitos anos demostrando que pode medrar, que pode crear emprego e pode mellorar as condicións de vida de todos os galegos e de todas as galegas. Non estamos, por suposto, nun escenario perfecto, claro que non, pero tampouco estamos nesa situación de emerxencia social como vostede pretende transmitir cada día neste Parlamento de Galicia. Ante o seu discurso catastrofista que o único que fai é prexudicar a galegas e a galegos, coido que tamén é importante poñer sobre a mesa algúns datos que son de interese. En Galicia nunca houbo tantas mulleres traballando como agora, coas afiliacións ás seguridades sociais que están nestes momentos en niveis históricos. O salario medio das mulleres encadea 11 anos de subida en Galicia. A taxa de paro feminina baixa mes a mes nun menos 4,6% no mes de xaneiro e está por debaixo da media estatal. Mire, Galicia 8,5% e o Estado un 11,2%. Galicia ademais rexistra a menor brecha salarial de xénero de toda a serie histórica dende o ano 1999 e é menor tamén que a estatal. Somos unha das comunidades con máis mulleres directivas de España, cun 41% de postos directivos ocupados por mulleres. E por primeira vez obsérvase unha reducción da fenda de xénero en pobreza, según os datos de APN. Todos estes datos son bons, pero, por suposto, non son suficientes. Dende a Xunta consideramos necesario poñer o foco en dúas claves. En primeiro lugar, que cada vez máis mulleres elixan carreiras profesionais máis técnicas, as denominadas carreiras STEM, como poden ser ciencia, tecnoloxía, enxeñería, as matemáticas, e non tanto as relacionadas cos coidados. E tamén que ocupemos cada vez, por suposto, máis postos de liderado, para así alcanzar salarios máis altos. Temos que seguir impulsando medidas de conciliación, medidas de corresponsabilidade, como viñemos facendo todos estes anos. Galicia foi a primeira e a única comunidade autónoma ata estes momentos en implantar esa gratuidade total da educación infantil de 0 a 3 anos, para todos os nenos e para todas as nenas. E creo que é moi importante lembralo cada día nesta Cámara Parlamentaria. Por iso, para paliar esta situación, tamén a Xunta de Galicia foi tomando distintas medidas ao longo dos anos. Mire, señora diputada, cada ano investimos máis de 150 millóns de euros en medidas de conciliación e en medidas de corresponsabilidade. Galicia conta con liñas específicas para fomentar a inserción laboral das mulleres e para mellorar cada día a empregabilidade femenina. Apoiamos o emprendemento feminino a través do programa EMEGA, co que nos últimos 13 anos impulsamos a máis de 2.400 proxectos para emprendedoras que son mulleres. Lanzamos unha liña de apoios ás empresas para promover a incorporación de mulleres a sectores e a postos especialmente masculinizados. 1,2 millóns de euros neste ano 2026. Incentivamos a implementación de plans de igualdade nas empresas e concedemos a certificación galega de excelencia en igualdade. Damos un impulso á responsabilidade social empresarial no tecido productivo galego e, por suposto, en colaboración coa Consellería de Emprego,
emprego. Estamos ultimando a que será a primeira estratexia de emprego feminino en sectores masculinizados de Galicia e tamén a primeira de España. Hoxe podo avanzar que esta estratexia estará aprobada nos vindeiros meses, o que será posible despois de un traballo intenso no que se recolleron as aportacións de máis de 60 mulleres profesionais. Mulleres de distintos sectores, como o agropecuario, a seguridade, a defensa, a dirección, as obras públicas e tamén as profesións STEM. Unha estratexia que, ademais, estamos traballando tamén no seo do diálogo social. Nesta estratexia, a igualdade salarial terá unha folla de ruta que terá 4 eixos claros: a transparencia competitiva, a neutralidade ante o ciclo vital, a racionalización do traballo e a competencia meritocrática en sectores técnicos. Pero, señora Presas, a realidade é que a perspectiva de xénero está presente en todas as áreas do Goberno de Galicia e, ademais, está presente de xeito transversal. Dende a educación, a economía, pasando pola saúde das mulleres, a xustiza e, por suposto, a seguridade. O que significa que dende hai anos aplicamos o principio de igualdade de xénero en todas as áreas e en todas as decisións gubernamentais. Apostamos por unha administración comprometida coa igualdade e contamos cun goberno que garante que todas as políticas contribúan a reducir desigualdades e promovan sempre unha sociedade máis xusta para todas as persoas, deseñando deste xeito un modelo propio para sumar cada vez máis talento en Galicia. No ámbito dos coidados e da corresponsabilidade, estamos impulsando políticas de apoio claro a todas as familias de Galicia. E facémolo coa ampliación de servicios públicos e tamén dos programas de conciliación, que buscan avanzar cara a un reparto máis equilibrado nas responsabilidades e no coidado dos nenos. Porque sabemos que é fundamental poñer en marcha máis medidas e máis accións para que as mulleres poidan seguir avanzando nas súas carreiras profesionais, sen verse nunca freadas pola súa situación familiar ou polos roles de xénero tradicionais. Pero, ao mesmo tempo, traballamos no fortalecemento do sistema público dos servicios sociais para reducir a carga que recae cada día nas mulleres. E, aínda que non o queiran recoñecer, somos o goberno que máis políticas de conciliación fixo na historia de Galicia. Como dicía, impulsamos a gratuidade na etapa educativa de 0 a 3 anos, investindo neste ano 2026 68 millóns de euros de fondos propios e chegando a 32.000 familias de Galicia. Apostamos polo rural, deseñando unha completa rede de casas niño e de casas do maior. Investimos na conciliación en períodos non lectivos, con 15.000 familias que se benefician cada ano dese bono Concilia. Blindamos a nosa aposta pola corresponsabilidade, destinando 7,4 millóns de euros ao plan corresponsables para que os concellos, as entidades sociais e as AMPAs programen actividades de conciliación nos períodos non lectivos. En resumo, señora diputada, impulsamos medidas que buscan aumentar o impacto na participación laboral de todas as mulleres e que axudan a crear unha contorna máis xusta e máis equilibrada e, por suposto, máis libre de discriminación de xénero. En definitiva, señora Presas, coido que está claro o compromiso do Executivo galego co desenvolvemento e cumprimento do marco normativo vixente en materia de igualdade, reforzando sempre os mecanismos de seguimento, de avaliación e de coordinación institucional. O noso obxectivo non é outro que avanzar de forma sostida cara a unha sociedade máis xusta e unha sociedade máis igualitaria na que as mulleres poidan desenvolver plenamente o seu propio proxecto vital e tamén profesional. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Presas.
Grazas, señor presidente. Señora conselleira, anuncio, anuncio, anuncio. Volvo a repetir. E que, ademais, deben pensar que non temos internet, que non temos hemeroteca, que non temos memoria. Veu vostede aquí e o único anuncio que fixo foi o mesmo que nos anunciou en marzo de 2025. A Xunta impulsará a primeira estrategia galega de emprego feminino en sectores masculinizados co obxectivo de promover o liderado das mulleres. E que a están ultimando. Nun ano non tiveron tempo de facer unha estrategia, pois non será polo moito que fixeron outro, pero que é máis? Este anuncio xa non lo anunciaron na campaña electoral, xa non lo anunciou o presidente da Xunta, se non me falla a memoria, na propia investidura. Pero que van estar toda a legislatura para facer outra estrategia, coa que pasa o mesmo que con estes plans que queden papel mollado? Polo menos innoven un pouco e veñan aquí con algún anuncio novo, pero insisto, non necesitamos anuncios, necesitamos medidas. E dinos vostede que a Xunta comparte a preocupación pola situación das mulleres galegas. Pois menos mal, non chegan a compartila, pero iso é xa case como a paz mundial, non? Todo o mundo está en contra da desigualdade, pero despois vostedes non fan nada. Todo o mundo está a favor da paz mundial, pero despois vostedes defenden máis orzamento militar. Pois mire, é que para compartir, volvo a dicir, segundo plan de corresponsabilidade, non fixeron avaliación intermedia no ano 24 porque non sostén, pese á xeralidade deste plan, a máis mínima proba de algodón. Non fixeron avaliación final, acabou a vixencia do plan, nada se sabe do que van facer. Plan galego contra a trata, 2 anos caducado e acaban de volver repetir que están ultimando e anunciar outra vez que van a aprobar. Programa galego da muller e da ciencia, non nos serven ni sequera as efemérides, acaba de ser en febreiro o Día da Muller e da Nena na Ciencia e ni sequera se acordaron de anunciarnos unha nova data para este plan. Anuncio, anuncio e anuncio en cumprimento das súas propias leis. Ese é o resumo da política en materia de igualdade da Xunta de Galiza. Mire, ven aquí dicirnos que non estamos na Galiza que debuxa o BNG. Oia, eu viñen a esta comparecencia con datos do Instituto Galego de Estatística, con datos obxectivos, datos como a fenda salarial deste país. Claro, se compara co resto do Estado, que teñe mellores salarios, pero que, mire, en termos absolutos, no último ano con datos, temos a máis alta da nosa serie histórica, 4.706 euros, señora conselleira. Iso é o que debería preocuparlle. É que, claro que avanzamos na incorporación da muller ao mercado laboral, evidentemente, como toda a tendencia no Estado e na nosa contorna económica, pero que xa lle puxen exemplos nos que hai un diferencial negativo de Galiza das mulleres galegas respecto ás mulleres no Estado. Por exemplo, taxa de temporalidade feminina, case 2 puntos máis alta que no Estado. Pois a vostede pareceralle que iso é unha brillante situación, porque vostede desde a súa consellería, cos empregos que xera, contribúe a esa temporalidade. Igual é por iso. En materia de corresponsabilidade, é un fracaso absoluto a súa consellería, porque duplica a precariedade. Por unha banda, crea bonos de coidados para devolver as mulleres ás casas a coidar, e por outra banda, ten a todas as mulleres empregadas pola súa consellería nunha situación de precariedade. Así están todas protestando. Folgas e protestas nas escolas infantís, folgas e protestas nos centros de menores, folgas e protestas no ámbito das residencias e maiores, e xa sen entrar na situación que teñen armada vostedes no Servizo de Axuda ao Fogar. Que foi o goberno que máis fixo pola conciliación? Non, foi o goberno que máis fixo pola precarización dos coidados neste país, que é moi distinto, e que máis negocios privados fomentaron ao respecto. E mire, eu facíalle preguntas moi concretas nesta interpelación, oralmente e por escrito, respecto da falta de avaliación das políticas públicas. E non é algo que diga o BNG en soidade, é algo que o propio Consello de Contas, no informe que fixo respecto ás políticas de violencia machista, é extendible ao resto, porque de feito fala da planificación estratégica, recomenda que ten que haber un verdadeiro plan estratégico en materia de igualdade que teña indicadores obxectivos e avaliación desas políticas públicas. E a todas luces, cos datos que eu puxen en riba da mesa, as súas políticas públicas non están a funcionar, por non falar de incumprimentos fragantes da propia Lei de Igualdade, que pouco incluíron nese remix que fixeron na súa reforma, para máis non o cumpren. Polo tanto, insistimos en que hai que avaliar estes plans, hai que avaliar
a Lei de Igualdade, veren que se está fallando e actuar. E mire, eu fagolle dúas propostas para que poida pensar en dous anuncios novos de cara aos próximos días. Unha que facemos desde o BNG é que remitan esa avaliación do plan de corresponsabilidade no prazo máximo dun mes e que poidan facer un proceso verdadeiro de participación das organizacións sindicais, sociais e feministas deste país para aprobar un novo que teña un orzamento detallado e que poida vir a esta Cámara para facer achegas. E a segunda, sendo conscientes de que un dos principais ámbitos de precarización laboral das mulleres galegas é o ámbito dos coidados, que fagan vostedes un plan para facer auditorías retributivas no ámbito das empresas coas que vostedes están externalizando os servizos públicos, porque saben que moitas delas, polo número de traballadores e traballadoras, non están obrigados legalmente a facer esa auditoría retributiva, porque son centros de menos de 50 traballadores e traballadoras. Polo tanto, faga vostede unha iniciativa política desde a súa consellería para garantir que as empresas que vostede contrata si teñan esa auditoría retributiva. Propostas, señora conselleira, propostas como líderes da oposición fronte a un goberno que o único que ten son anuncios, anuncios, anuncios. Gracias. Peche da interpelación, conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidente. Señora Presas, mire, estamos ante unha Galicia referente que non é, insisto, a que vostedes queren pintar. Aquí estamos nunha Galicia na que as mulleres avanzan cada día con paso firme cara a esa igualdade de oportunidades. Estamos nunha Galicia na que as mulleres teñen cada vez máis presencia, teñen cada vez máis peso, por fortuna, no mundo empresarial. Estamos nunha Galicia na que se poñen en marcha cada vez máis proxectos impulsados por mulleres. Estamos nunha Galicia na que as nenas saben xa dende que son ben pequenas que poden ser o que queiran ser na súa vida. Esa é a Galicia na que vivimos, señora Presas, e non na Galicia catastrofista, a Galicia do non do bloque nacionalista galego. Mire, señora Presas, o plan de trata, é que non hai avaliación do plan de trata. Mire, vostede sabe que veu o director xeral de Loita. Home non, muller. Mire, vostede sabe que veu o director xeral de Loita contra a violencia de xénero o pasado ano a este Parlamento de Galicia e dou conta do plan de trata, ofrecéndolle números, ofrecendo orzamento, ofrecendo actuacións concretas e dígolle que estamos ultimando ese último plan e, de feito, a semana pasada, como vostede ben sabe, pero non o quere contar, tivemos unha reunión con todos os sectores que están involucrados. Mire, a vostede lle preocupa moitísimo todas as mulleres que traballan no ámbito dos coidados. Todas as mulleres que traballan no ámbito dos coidados e todas as mulleres que traballan no ámbito do servicio de axuda no fogar, que son moitísimas, son miles de mulleres que traballan cada día no ámbito dos coidados. Chegamos a un acordo co presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias para incrementar o financiamento do servicio de axuda no fogar, para facerlle un alivio ás arcas municipais e continuar mellorando as condicións laborais de todas as mulleres. E vostedes opóñense a ese acordo para mellorar as condicións laborais de todas as mulleres. En que quedamos, señora Presas? En que quedamos? Mire, vostedes son expertos en falar de xestión privada, de externalización dos distintos servicios públicos, pero se vostedes están na Diputación de Lugo, se están externalizando a xestión de todas as residencias da rede da Diputación de Lugo, e vostedes apláudeno, pero vostedes despois critican cando a Xunta de Galicia ou distintos concellos externalizan servicios de coidados ás persoas maiores. Mire, pero ademais eu se vou aproveitar tamén esta intervención para facer referencia a un asunto de moitísima actualidade, pero sobre todo un asunto que lle afecta a moitísimas persoas maiores, a miles de persoas maiores e persoas con discapacidade en Galicia. Como ben saben, o Tribunal Constitucional ven de levantar esa suspensión na aplicación do plan de choque en Galicia. Galicia, a pesar das trabas e dos paus nas rodas que pon cada día o Goberno de España, que vostedes apoian de forma fiel, vai a continuar valorando as persoas maiores e as persoas con discapacidade.
Pedímoslle ao ministro de Dereitos Sociais e ao Goberno de España que retirase de forma inmediata ese recurso ante o Tribunal Constitucional. Que opina o Bloque Nacionalista Galego? Non se vai a pronunciar o Bloque Nacionalista Galego? Vostedes din que tanto lle preocupan as persoas maiores e as persoas con discapacidade. Durante este tempo de paralización, máis de 2.400 persoas maiores non puideron ser valoradas polo sistema da homologación e non teñen o seu certificado de discapacidade. Polos seus socios, os señores do Partido Socialista e o Goberno de España, que lle está privando dese dereito de ter un certificado de discapacidade a máis de 2.400 persoas en Galicia polo seu afán recaudatorio, porque queren recaudar, como decíamos, a costa das persoas maiores e das persoas con discapacidade, e o Tribunal Constitucional dixo non, que a Xunta de Galicia siga adiante co seu plan. Dame moita pena e moita lástima que o Bloque Nacionalista Galego sempre tente botar por terra todas as medidas que pon en marcha a Xunta de Galicia para beneficiar a todas as mulleres, a todas esas mulleres coidadoras, incrementando ese servicio da axuda no fogar, incrementando o seu financiamento. Vostedes nunca estiveron ao carón de todas as mulleres coidadoras de Galicia e nós sí. E vamos a seguir apoiándoas de forma incondicional. Vamos a seguir estando ao carón das mulleres no ámbito laboral, apostando polo seu liderado e polo seu talento. Vamos a continuar estando ao carón de todas as mulleres nese acceso equitativo á educación, asegurando que dende nenas teñan as mesmas oportunidades en todos os niveis. Imos a seguir estando ao carón das mulleres na implantación da corresponsabilidade e na mellora da conciliación e, por suposto, estando ao carón das mulleres, apostando por un feminismo inclusivo no que cabemos todas e no que caben todos, respondendo, sin dúbida algunha, con axilidade e con solucións ante os retos que se nos presentan en materia de igualdade de xénero. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte interpelación de dona Rosana Pérez Fernández e 4 deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a caída da produtividade marisqueira nas rías galegas, singularmente no que atinxe aos bivalvos na ría de Muros e Noia. Para formular a interpelación, ten a palabra a señora Pérez. Bo día, grazas, presidenta. Bo día, señora conselleira. Permítame que comece facéndolle unha pregunta que non puxemos por escrito na nosa interpelación, pero que estamos seguras que está vostede máis que capacitada para respondela, aínda non tendo-a preparada. A pregunta é a seguinte: como ou canto de grave considera vostede que é a situación do sector pesqueiro, marisqueiro e mexilloeiro do noso país neste momento? Pregúntollo porque eu crin que cando hai un asunto importante, grave como este, a conselleira responsável comparece a petición propia. Non agarda a que lle interpele ninguén e dá a cara e explica diante do que está a ocorrer o que está facendo neste momento e o que vai facer como máxima autoridade en materia de pesca en Galiza. Vostede, por exemplo, señora conselleira, veu aquí no mes de outubro, a única vez que compareceu a petición propia desde que é conselleira, compareceu aquí no mes de outubro para avaliar as políticas pesqueiras europeas. Lembrará que daquela xa lle dixemos que nos gustaría que viñese vostede a comparecer en algún momento para dar conta dos asuntos que lle son competencia propia, como é este caso, non? O tema do marisqueo fundamentalmente. Bueno, pois nós supoñemos que en aquel momento vostede consideraba que as políticas pesqueiras europeas pois eran importantes e por eso pediu comparecer. Nós non lle quitamos importancia, pero escoite isto. En zonas como a ría de Muros e Noia, a mortaldade de berberecho chegou ao 80% e a de meixa babosa ao 90%. Non poderán retomar a actividade ata o outono deste ano. A frota de baixura, basicamente, leva semanas, non días, semanas amarrada.
Cabo de Cruz, Rianxo, Carril, Vilaxoán, A Illa, Vilanova, toneladas de bivalvos de talla comercial morto e, o que é peor, tamén cría sementada e con ela tamén miles e miles de euros tamén sementados ou enterrados ou afogados nas praias desas zonas. Na ría de Pontevedra, no que vai de ano, traballaron 8 días. 8 días. Segundo os datos da súa propia consellería, no que vai deste ano vendéronse algo máis de 120.000 kilos de ameixas, berberechos, navallas e longueiróns. Fíxese, 120.000 kilos, 26.000 menos que a primeiros de 2024 e 89.000 menos que no mesmo período de 2025. En 2024, señora conselleira, perdéronse 222 permisos de marisqueo a pé, 2024, pero sumemoslle agora os 128 que se perderon no 2025. En 2 anos, señora conselleira, perderon 350 postos de traballo. En 2 anos, 350 postos de traballo. Neste momento, o mercado está invadido, absolutamente plagado de produto de fora. A campaña de libre marisqueo da Ría da Arousa, despois de anos agonizando, e non será polo que lle advirteu o sector en nos mesmos, pois este ano ni siquiera a chegaron a abrir. O mexillón, a gran xoia da corona. Ben, polígonos pechados durante semanas pola toxina e agora mortaldade masiva nos primeiros metros de corda. Pero ademais desa mortaldade masiva nos primeiros metros de corda, unha falta preocupante de mexilla outra vez, outro ano máis. E podería seguir, señora conselleira, así toda a mañá, hasta as 3 e pico, hasta a hora de rematar a sesión. Por iso, quero preguntarlle, despois destes datos que acabo de darlle, máis de outros moitísimos máis que vostede ten, como e canto de grave considera vostede que a situación do sector pesqueiro, marisqueiro e mexilloeiro no noso país neste momento. Polo de pronto, parece que non considera suficientemente grave como para vir, como dixen antes, a comparecer aquí a petición propia de motu propio. Ben, para nós, señora conselleira, e tamén para o propio sector, esta situación que estamos a vivir neste momento é absolutamente gravísima. Vostede sabe que a nós nos preocupa moitísimo este tema. E vostedes poderán achacarnos o que queiran, poderán chamarnos o que queiran. Agora ben, o que dende logo non van poder decir é que non levamos anos poñendo en riba da mesa propostas para tentar reflotar o sector marisqueiro, basicamente. Dende o protocolo de baleirado e limpeza dos encoros, que cada vez que o traía aquí xa me parecía eu a min mesma unha pesada, pero os pesados eran vostedes, votando unha e outra vez que non. Pasando por un seguro colectivo para cubrir as perdas económicas, pola posta en marcha de sementeiras mixtas ou públicas, porque que vai a pasar cando se recolla todo este marisco morto das praias? Tamén quedamos sin semente. Pois ben, virá de fora como toda ou como a maioría da que traen. Ben, esa foi outra proposta recurrente e insistente do BNG que vostedes votaron sistemáticamente en contra. Ata plans plurianuais con medidas estruturais, non con axudas conxunturais, que é o que vostedes saben facer, con medidas, como digo, estruturais e con estudos de investigación que nos dean unha explicación do que dende hai anos está a pasar nas rías para poder facerlle fronte. Todas estas medidas e moitas máis propuxos aquí o BNG insistentemente e insistentemente tamén o Partido Popular votou en contra. E agora estamos onde estamos. Con vostede van xa 3 conselleiros en 6 anos, 2 conselleiras e un conselleiro. Ao principio eu pensaba que tiña mala sorte. Sí, pensaba que tiña mala sorte porque a conselleira naquel momento, a emérita, pois negaba unha e outra vez os datos que ela mesma na súa propia consellería facía públicos, negábaos, decíanos que non sabíamos interpretalos. Despois veu o conselleiro. O conselleiro vai pasar a historia
ou xa pasou a historia política deste país por dúas cousas. Primeiro, pola súa imputación por agresión sexual e segundo, por 2 anos absolutamente perdidos á fronte da Consellería do Mar. E agora, señora Villaverde, vostede que a día de hoxe, 25 de febreiro, aínda non foi quen de poñer os pés nunha praia, diante de toda esta desfeita que estamos a vivir e de mirarlle á cara aos mariscadores e mariscadoras que levan semanas sen traballar. Non foi quen, señora conselleira, mandou a xente do seu equipo, pero vostede non foi capaz, non tuvo a valentía de mirar frente a frente ás mariscadoras que levan semanas sin ganar un só peso. Non foi quen. Vostede, decía o señor presidente Rueda, decía pola mañá que nós estábamos aquí moi tranquilos porque cobrábamos todo o mes, perdón, a final de mes. O mesmo lle digo. Vostede está aí moi tranquila na súa consellería porque cobra a final de mes. Pero vaya directamente mirarlle a cara e falar coas mariscadoras que levan sin cobrar moito tempo e ainda por riba teñen que pagar as cargas sociais. Vostede, que ten tempo de acompañar a conselleira de Medio Ambiente a un mitin, absolutamente un mitin vergoñento sobre a modificación do regulamento de costas, pero non foi quen, señora conselleira, de asistir nin de mandar a ninguén, neste caso, nin de mandar a ninguén da súa consellería a convocatoria que lle mandou o Concello de Noia para asistir á mesa interinstitucional do mar, convocada, como digo, polo Concello de Noia e onde estaban todas as administracións do sector, todas menos a administración competente que é a Xunta de Galicia, e iso sí, desde arriba, desde a Consellería, se di e se fai a propaganda que se quere, pero baixar ao Concello, en este caso de Noia, despois de que as súas praias estaban sementadas de toneladas de marisco morto, eso a Consellería esas cosas non va. Ben, vostede que mentres a Conselleira de Industria levantaba a man para ser a primeira da clase e ofrecer o noso mar para que veñan aquí antes que a ningún outro lado as multinacionais da eólica mariña, vostede non dixo nada, non defendeu ao sector do mar que todo el está aglutinado na plataforma en defensa da pesca dos ecosistemas mariños e que rexeita a eólica mariña en Galiza mentres non se demostre que non afecta á pesca. Conselleira do Mar de Galiza, mutis por el foro. Vostede, que despois do Consello de Ministros do 10 de febreiro, que despois de que ese Consello de Ministros declarase a Galiza como zona de emerxencia polas continuas borrascas e polos danos que causaron as borrascas, non foi quen aínda desde o 10 de febreiro de propoñer ningunha medida para que os beneficios desa declaración cheguen tamén ao sector do mar. Mais alá de vaga a redundancia, ao ministro de Pesca que si tiene a bien activar algún fondo, pues que tenga en cuenta la pesca e el marisqueo gallego. Isto foi o que dixo a conselleira do Mar diante da declaración de emerxencia por parte do Consello de Ministros. Vostede, señora Villaverde, que a día de hoxe aínda non avanzou ningunha medida económica para apoiar ao sector pesqueiro nin marisqueiro, mentres que o seu colega do seu mesmo partido, o conselleiro de Pesca andaluz, xa lle propoñía o día 12 deste mes, fíxese xa canto lle leva de ventaxa, axudas de mínimes, inicialmente cun límite de ata 40.000 euros por empresa para abordar as graves consecuencias que os temporais provocaron no sector pesqueiro. Remato, Presidenta. Nun sector pesqueiro, o andaluz, que non chega nin o 15% do que é o sector do mar galego. Polo menos, señora conselleira, teña a dignidade de levantar o teléfono e preguntarlle ao seu colega andaluz como se fan estas cousas e tome nota. Ben, remato. Mentras todo isto pasa,
Mentras todo isto pasaba, de que estaba preocupada a conselleira? Pois de reunirse, por exemplo, con algunha federación de confrarías deste país, a Federación en concreto de Pontevedra, e cos comercializadores tamén de Galiza. Para que? Bueno, pois para cuestionar, remato, Presidenta, para cuestionar de novo o modelo, non é a primeira vez, xa lle fixeron unha proposta en novembro, para cuestionar de novo o modelo de xestión do marisqueo deste país. Ben, xa lle anticipo, señora conselleira, que o BNG vai a estar moi atento a este tema, que non vamos a evitar absolutamente ningún debate. Agora ben, se pensan facer como fan absolutamente en todo, e poñer o mar, o noso mar, en mans de 4, en vez de atender a miles de personas, a miles de familias que viven del, con nós non conta. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira do Mar, dona Marta Vilaverde. Gracias, señora presidente. Señorías, señora Pérez, bueno, despois dese batiburrillo de cousas que fixo na interpelación, pois vou a centrar, permítame, no tema central da súa interpelación registrada que o marisqueo, sobre todo de Muros Noia. E lembrolle que o punto de partida de moitos dos bancos marisqueiros de Galicia, de toda Galicia, incluído tamén o de Muros Noia, é o inverno do 2023 ou do 2024, no que morreu o 90% do marisco que había neles. 2 anos enteiros nos que non paramos de traballar desde a Consellería do Mar. E froito deste traballo, en outono do 2025, os resultados das mostraxes ditaminaban que a gran maioría dos bancos marisqueiros estaban en vías de recuperación, cunha gran biomasa de talla precomercial, un resultado froito do traballo conxunto dos nosos técnicos co sector e do gran esforzo inversor da Xunta de Galicia. O Goberno galego, lembrolle que foi a única administración que rimou o ombreiro naquela crise e durante estes 2 anos, o 24 e o 25, demos soporte á estructura do marisqueo a pé para recuperalo, un feito que, como lles digo, estábamos no camiño axeitado para conseguilo gracias a ese gran esforzo de todos, do sector e da administración. E como facemos desde fai moitos anos, nestes 2 últimos anos tamén apoiamos ao 100% diversas liñas de actuación directas destinadas ao sector marisqueiro. Ao inicio da crise, deronse axudas directas ás persoas mariscadoras e outras ás entidades asociativas que son titulares deses plan de xestión para garantir a súa sostenibilidade. Apoiouse tamén a planificación, a adecuación e a mellora das zonas de produción, é dicir, deronse axudas para a rexeneración dos bancos danados que están nas zonas de autorización das cofradías. Axudas que tamén lle dan opción a que se poida a comprar tanto semente para repobar eses bancos, como lles dá opción a pagar o traballo das persoas mariscadoras que participan neses proxectos. Apoiamos tamén a vixilancia, a contratación dos vixilantes dos seus bancos marisqueiros e a contratación das asistencias técnicas, que fan os seguimentos dos seus plans de xestión e que tamén prestan asesoramento, incluso neste momento, nese labor de recuperación dos bancos. Apoiáronse actividades para fortalecer as entidades destes colectivos mediante a mellora dos seus equipamentos e infraestructuras, o apoio á diversificación das súas actividades e a aposta tamén pola formación, e tamén atenderose aos mariscadores afectados pola paralización temporal da actividade extractiva nos bancos marisqueiros mediante ordes de axuda creadas ao efecto. E non podo obviar, neste inxente traballo que levamos realizado para a recuperación das rías galegas, a nosa aposta decidida pola investigación a través dos nosos propios centros de investigación como a través do proxecto Redemar, no que a Xunta, o sector e a parte científica comparten coñecementos, experiencias e estudos para atopar as solucións máis axeitadas de cara á recuperación das rías. Polo tanto, señoría, o esforzo económico que leva feito a Consellería do Mar para apoiar este sector é incuestionable. Aínda que non queira recoñecelo, isto sabe que é así. Lles guste
Lles guste ou non lles guste, este é o punto de partida da maioría dos bancos marisqueiros. É sobre decir que os últimos temporais que acabamos de sufrir botaron por terra gran parte dos resultados acadados. Pero nós non nos vamos a rendir e seguiremos traballando para axudar ao sector. Pero traballando con feitos concretos, señora Pérez, non con palabras. Dende o 6 de xaneiro, Galicia padeceu o que os meteorólogos definen como un tren de borrascas. Concretamente, foron 10 borrascas en 45 días consecutivos. 45 días non que non tivemos ningún só día de tregua. Xaneiro foi un 98% máis chuvioso do habitual. A precipitación media acumulada foi de 290 litros por metro cuadrado, o doble do normal. Tanta auga daría para abastecer a nosa comunidade autónoma durante 113 anos. Esta sucesión de borrascas e precipitacións, é dicir, auga 12, foron intensas e continuadas e provocaron un descenso significativo da salinidade das nosas rías. Póñelles exemplos concretos. Na estación do Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia, situada na plataforma de Cortegada, chegouse a detectar na sonda de nivel inferior, que é unha sonda situada a 3 metros de profundidade, un período de máis de 5,5 días, é dicir, do 3 ao 7 de febreiro, con valores de salinidade por debaixo de 10. E mesmo houbo outros 2 episodios diferentes nos que a salinidade estivo por debaixo de 5, moi por debaixo de 5, durante máis de 3,5 días, que foi en concreto do día 5 ao día 7 de febreiro. Segundo o procedimento que temos e que emprega o CIMA para avaliar os efectos da baixada de salinidade sobre os recursos marisqueiros, estes episodios que acabo de relatar por si mesmos xa son suficientes para desencadenar eventos de mortalidade severa. Por iso, como os centros de referencia que temos en Galicia comproban os parámetros que poden afectar aos bivalvos e a outros recursos, xa empezamos a traballar internamente e tamén intensificamos os contactos co sector para ir preparando posibles escenarios. Como ben di, señora Pérez, reuníme moito co sector, claro que me reunín, porque hai que empezar a traballar antes de que empece a chover. E como lle digo, a Consellería do Mar e todos os que traballamos nela non estivemos de brazos cruzados, mirando o ceo e esperando a que deixara de chover. A Consellería do Mar, dende que empezou este tren de borrascas e prevendo as consecuencias prexudiciais, xa se puso en marcha para elaborar un plan de actuación específico ante estes eventos de baixa salinidade. Unha vez elaborado, unha vez xa que está listo, o día 4 de febreiro reunímonos coas federacións provinciais e coa Federación Galega de Confradías de Pescadores con 2 obxectivos principais. A primeira, analizar con eles a situación dos bancos marisqueiros que xestionan as cofradías tras o episodio tan intenso e prolongado de choivas. E tamén, o outro obxectivo era informarlles ao noso sector das actuacións que se estaban a poñer en marcha da Xunta de Galicia para facer fronte a esta situación, é dicir, para explicarlles que acción se debería levar a cabo no marco deste plan. Ante unha situación así, non cabe improvisación, señorías, e isto significa que temos que ter todo preparado e os traballos ben definidos para, unha vez que deixe de chover, empezar a traballar canto antes. O plan que diseñamos está estruturado en 4 fases diferenciadas e consecutivas, que se activan automáticamente cando se producen fenómenos de precipitación intensas. O plan baséase na recompilación minuciosa e constante de información que realiza o Intemar, que vai reunindo en tempo real os datos máis relevantes procedentes das distintas estacións meteorolóxicas e estacións marítimas. Datos como temperatura, correntes oceanográficas ou tempo atmosférico, chuvias, caudal dos ríos máis próximos e a salinidade da auga na superficie das rías. Con criterios obxectivos que garante toda esta información, determinarase se a baixada da salinidade é moderada ou é severa e permite saber e prever cales son as zonas que van a estar máis afectadas. Ademais, todo o traballo do noso personal técnico e do personal das cofradías permítenos tamén coñecer a situación de partida de cada un dos bancos marisqueiros. Polo tanto, é importante saber que contamos cos últimos datos de mostraxe do outono do 25 e o histórico de como estaban eses bancos dos últimos anos. E, por iso, tamén sabemos cal era o estado de como estaba cada un dos bancos antes desta situación meteorolóxica extrema
e nos permite diferenciar aqueles que partían dunha situación boa, dunha situación que poderíamos categorizar como regular ou dunha situación de partida mala. Unha vez que acabaron as choivas, a semana pasada, señora Pérez, tanto o personal técnico da Consellería como o das cofradías xa están a revisar os bancos no terreo, seguindo este protocolo común e perfectamente estruturado. Nos basámonos nos datos que nos dan os técnicos, non as estimacións que fan as cofradías. O noso protocolo, o protocolo elaborado pola Consellería do Mar e que se lles explicou en detalle a todos os técnicos, tanto a nosos técnicos como ao personal encargado de implementalo, explicouse nunha xornada de traballo que se realizou o día 12 de febreiro. Esta coordinación permitirános facer unha valoración do estado dos bancos dun xeito uniforme, dun xeito coordinado e dun xeito correcto, facilitando unha resposta conxunta e unha resposta organizada. Ademais, o establecemento deste protocolo vai nos a permitir que as avaliacións sexan máis rápidas e máis eficientes, aspecto clave na situación actual, e nos permitirá obter resultados comparables e máis fiables, gañando, polo tanto, rigurosidade científica. Deste modo, coñeceremos en detalle e dun xeito obxectivo cal é a situación real dos bancos, sabendo se non tiveron afectación ou se a afectación foi moderada ou severa. E tamén permitirános coordinarnos coas entidades titulares das autorizacións as medidas a levar a cabo. Todo isto tradúcese nunha mellor protección dos recursos mariños, contribuindo directamente á súa sustentabilidade. Señorías, en tanto teñamos os datos de mortalidade, non dubiden que a Xunta de Galicia desenvolverá todas as medidas que sexan necesarias para conservar e poder recuperar aqueles bancos marisqueiros afectados. A Consellería do Mar está a seguir a folla de ruta que nos marcamos desde o inicio dos temporais e que estamos cumprindo as etapas conforme o estipulado e conforme nos coordinamos co sector. Ten que ir rematando, señor conselleiro. Instamos a prudencia mentras non conclúa a recollida dos datos que nos permita ter resultados definitivos, obxectivos e fiables sobre a mortalidade dos bialvos. Só deste xeito se pode garantir unha resposta ben fundamentada, proporcionada e coas medidas que máis se axusten á situación. Moitas grazas. Moitas gracias. Rolda de réplica, señora Pérez. Rolda de réplica. Grazas, presidenta. Bueno, fomos moi optimistas ao principio da nosa intervención cando pensábamos que a señora conselleira nos iba a contestar a cousas que non estaban por escrito. Preguntábamos algo moi simple, señora conselleira, como ou canto de grave considera vostede que é a situación do sector pesqueiro, marisqueiro e mexilloeiro no noso país neste momento. Bueno, como non o escribeu ou non o escribiron, pois non foi quen de decírnoslo. Non sabe, non contesta cal é a gravidade, e así nos vai, claro. Mire, señora conselleira, fala vostede dun tren de borrascas, debe ser o único tren que temos en Galiza, porque, efectivamente, en 45 días non fixo máis que pasar por aquí. Agora ben, nin é o primeiro tren de borrascas que lle chaman agora, verdad? Os temporais de toda a vida, os temporais de toda a vida, nin é o primeiro. Vostede falou do 2023, pero lembrará perfectamente que no 2023 houve dous episodios. Un a final de ano, que colleu final do 93, ou do 93, perdón, do 2023, finais do 2023, primeiros do 2024, lembrará que houbera outro a primeiros do 2023, pero lembrará tamén que acababa de haber outro no ano 2021. Non sei se chamaban tren de borrascas, autobús de borrascas ou taxi de borrascas, pero eran borrascas e eran temporais verdadeiramente graves. Probablemente non tan graves como este. Claro, e
Como non, falounos a conselleira de que en todos estes anos levan feito moitas cousas. Claro, eu xa non vou outra vez a volver a repetir pois cousas como aquela axuda directa que se puxo en marcha na víspera das eleccións galegas do ano 2024 polo conselleiro, este señor que lle citei antes, verdad? Non vou a falar desas axudas directas, todo o mundo recordará a campaña electoral donde 500 euros era como se lle tocaran 5 millóns de euros a cada mariscador. 500 euros, que con 2 meses de pago á Seguridade Social acabaron os 500 euros, xa non hai máis. E esas foron todas as axudas directas que lle deron. Agora ben, vamos ás outras axudas. Vamos aos outros ordes de axuda do DOGA da Consellería do Mar. É que vostedes, señora conselleira, que levan gobernando desde o ano 2009 e é curioso que se vostede mira as estatísticas, as súas, os seus propios datos, dá igual de que especie miremos, prácticamente. Dá igual de que especie miremos. Pois resulta que de pouco máis adiante que do 2009 empezan todas a ir para abaixo. Se vostedes levan apoiando o sector do mar desde o ano 2009, é dicir, 17 anos, se vostedes levan investido tantos cartos para que o sector do mar se potencie, o sector do mar galego se potencie, teñolle que decir algo que probablemente non lle vai a gustar, pero a realidade é moi dura. Teñen vostedes que cambiar de medidas, porque está claro que se todas esas que aplicaron en 17 anos non deron resultado e o único que fixeron, como antes lle dixen, foi perdernos 350 postos de traballo permes do marisqueo a pé en 2 anos, pois está claro que as súas medidas non funcionan. Ten que poñer en marcha outras, e outras que nin siquiera son costosas. Por exemplo, que lle costa a Consellería do Mar facer un protocolo para que os encoros cando menos non desencoren en baixamar? Que lle costa é poñelo nun papel, señora conselleira? Sabe o que lle costa? Cóstalle o mismo que lle costou calar a boquiña e non decir nada en contra da implantación da eólica mariña que a señora conselleira de Industria ofreceu xa ao país en aberto, xa veñan todos para aquí. Iso é o que lle costa, que non se enfrenta, non é capaz de enfrentarse a quen manda justamente neses encoros e a quen ten na súa man a libertade de abrilo cando lle dá a gana e efectivamente levar incluso mariscadoras por diante. Iso é o que lle costa. Pero que hai outras medidas que tampouco lle costan e que con moitos millóns menos de euros dos que vostede dixo que gastaron nestes anos, poderíanse facer unha chea de cousas. Porque canto lle costa a vostede poñer, anunciou no vostede mesma, non vostede, a Consellería, no ano 2021, na comparecencia de orzamentos, a conselleira emérita dixo aquí que iba a poñer en funcionamento un seguro colectivo de perdas. Estamos esperando, estamos no 2026. Canto lle costa? Canto lle costa, señora conselleira? Canto lle costa? Que lle costa máis? Darlle unha axudiña, unha esmoliña a todas as confrarías ou a case todas as confrarías para sementeira, para que compren semente, perdón, ou en todos estes anos que a teñen que traer de fora, que aquí non a hai, ou poñer vostede mesma como administración responsable en marcha sementeiras públicas ou mixtas. É que claro, é que vostedes teñen un modelo que é efectivamente facer o que mandan as grandes eléctricas, as grandes multinacionais e as grandes empresas da acuicultura e nós temos un moi diferente que dende logo evidentemente é difícil de compatibilizar co seu. E agora, e vou rematando, señora presidenta, e agora, fíxense, despois de 17 anos, por fin, señora conselleira, vou na ter que felicitar. Non, felicito-a xa, públicamente. Porque, miren, señorías, acaba de anunciarnos a Conselleira do Mar un plan de actuación específico. Pero non só iso. Un plan de actuación específico que, como todo bo plan, ten 4 fases. E que resulta que esas fases son, primeiro, cando hai adversos meteorolóxicos, recopilan a información. Cousa que non tuveron tempo de facer en 17 anos. Señora Pérez. Remato, presidenta. Segunda fase. Unha vez que coñecemos que a información que temos o estado dos bancos, pois permítenos saber, como está cada banco, que non o puderon facer en 17 anos. Con Intecmar, con Cedmar, con CIMA e con todos os organismos de investigación. Terceira fase, remato, presidenta,
Unha vez que acabaron as choivas, fan un protocolo. Claro, un protocolo. Para qué? Para dar unha resposta conxunta. É que, de verdad, kafkiano. E, por último, la última fase. Coñecer dun xeito obxectivo o estado dos bancos. Vale, e despois que? Unha vez que teñan todos os datos recompilados, que ala que non teñen datos, 17 anos recompilando datos e producíndose temporais cada 2 anos, sobre todo nos Ten que rematar, señora Pérez. E ainda non teñen datos, señora conselleira. É que é verdadeiramente terrible cada vez que vostedes comparecen aquí, ainda, non sei, casi mellor que Moitas gracias. De falar. Sabe por qué? Porque nos damos conta de que a Consellería do Mar e o mar deste país está nas mans dunha Rematou o seu consellería. tempo. Moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten novamente a palabra a señora conselleira do Mar, dona Marta Villaverde. Gracias, presidenta. Bueno, señora Pérez, non sei por que lle extraña a vostede que o lea. Eu pola mañana vin como a súa presidenta na sombra leía e leva aquí 30 anos, así que non sei por que lle extraña. Permítame que lle diga, pero o que é kafkiano é que se lle intente resumir un documento en 10 minutos que teño un protocolo, que hai un plan, e que vostede non sea capaz de entendelo. A mellor é problema mío porque mellor non o expliquei ben, pero bueno, é kafkiano que vostede tergiverse e chame a confrontación nun tema tan serio. Eso sí que é kafkiano. Vamos. E mire, ninguén nega a situación que estamos a vivir. Ninguén nega, vostedes non poden negar que os fenómenos meteorolóxicos que estamos a vivir, donde os patróns climatolóxicos están cambiando, está a golpear o sector marisqueiro galego dunha forma moi seria. Pero tamén é certo que a Consellería do Mar está a responder, e iso tampouco pode negar, con plans operativos, con medios técnicos e científicos, con coordinación co sector e con compromiso por parte da Consellería, con un compromiso de mellora continua. Estamos a actuar con dilixencia, estamos a actuar con rigor científico e en coordinación co sector. Xa antes do tren de Borrascas, tiñamos en marcha medidas a maiores das que expliquei na miña primeira intervención para seguir fortalecendo o noso sector marisqueiro. Medidas tales como elaborar un plan de acción do marisqueo de cara ao 2031, da man do sector, señora Pérez, da man do sector, non dá a entender cousas simplemente para buscar conflito e para buscar confrontación. Da man do sector para que co que pretendemos establecer as liñas estratégicas do marisqueo nos próximos 5 anos. Tamén temos en marcha o proxecto PartViv, un proxecto capitaneado polo noso CIMA en coordinación co IGAFA, co que poremos en marcha, pois espero que xa no mes de marzo, a Jáchiri do Vicedo para producir semente implicando a comunidade mariscadora e reproductora na reproducción e cría dos bivalvos. Tamén realizaremos un estudio coas universidades galegas, estamos acabando, para propoñer un novo modelo de protección das mariscadoras. E tamén estamos creando, ou vamos a crear, un xemelgo digital da ría da Arousa que vai a ser escalable a outras rías que modele a influencia das múltiples variables tanto ambientais como antropoxénicas sobre o ciclo de vida do marisco e que nos axude a anticiparnos aos fenómenos meteorolóxicos extremos. Polo tanto, señorías, a Consellería do Mar ten en marcha moitos proxectos para mellorar a estrutura do sector marisqueiro e sempre en coordinación co sector. E, por exemplo, falando de coordinación co sector, xa que na súa interpelación menciona a Cofradía de Noia, tivemos varias reunións con eles, por parte tanto meu como de distinto personal da Consellería. 31 de xaneiro, 2 ao 4 de febreiro, 10 de febreiro, 19 de febreiro, e onte mesmo, volvíme a reunir con eles. Nada máis ni nada menos que 6 xuntanzas coa Cofradía de Noia nos últimos 24 días. Pero vostede, solamente na súa intervención inicial, só me fala dunha xuntanza a que non foi a Xunta. Foi esa que convocou o Concello de Noia e que non foi quen o Concello de aportar nada nova para axudar ao sector. Por si mesmo non aportou nada. E mira, o que pasa
O que pasa é que nós reunímonos para traballar, non ir a facer a foto como foi o señor Abalde. Como foi o señor Abalde, que foi diputado deste Parlamento e que agora é subdelegado do Goberno. Porque que eu coñeza, señora Pérez, que eu sepa, nesa reunión, nin ningunha outra, non comprometeu ningún apoio da axuda por parte do Goberno Central, nin para Noia, nin para o resto de Galicia. Feito sorprendente, tendo en conta que 2 días antes desa reunión, na referencia ao Consello de Ministros do 10 de febreiro, que mencionou vostede, respecto da declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil, refírese a determinados sucesos acaecidos en Galicia. Estamos todos esperando a ver que saca o Goberno Central para Galicia. A ver se é verdad que saca algo, ou nos deixa, como sempre, que a Xunta sea a única administración que teña que dar apoio. Mire, finalizo. Nos vindeiros días seguiremos traballando, seguiremos e continuaremos co seguimento intensivo da situación, coa inspección dos bancos, en coordinación coas cofradías e coa preparación da evaluación de mortalidade. Este plan de actuación ante eventos de baixa salinidade que expuxen non é teoría. É unha ferramenta que estamos a aplicar nestes momentos nas rías afectadas, con fases definidas, con protocolos científicos e con medidas concretas. Buscar a confrontación e culpar a Administración Autonómica dos danos causados por circunstancias meteorolóxicas naturais extremas, imprevisibles e incontrolables non fomenta o clima de colaboración necesario para facerlles frente dunha forma eficaz. Pola nosa parte, seguiremos traballando coas cofradías, cos investigadores, cos técnicos e con todas as administracións para minimizar o impacto e protexer o futuro do sector marisqueiro galego. E de igual xeito que cando acabou o tren de Borrascas xa tiñamos o protocolo de actuación listo, o personal coordinado para baixar á playa non teña a menor dúbida que cando rematemos o diagnóstico dos bancos teremos listos un plan de recuperación para aplicar sen demoras. Moitas grazas. Moitas gracias. Antes de dar paso ao seguinte punto da orde do día, que vamos a empezar coas preguntas, quero dar a benvida e saudar os integrantes da Asociación de Guías Turísticas de Galicia que nos acompañan dende a tribuna. Benvidos ao Parlamento. Continuamos entón coas preguntas, neste caso de dona Silvia Longueira Castro e 2 deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario Socialista sobre o grado de cumprimento dos compromisos e acordos adquiridos na Unión dos Concellos de Oza Cesuras. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidenta. Bo día, señor conselleiro. Temos agora máis ou menos 13 anos desde que se anunciara e se fixera efectivo, sendo vostede precisamente presidente da Deputación da Coruña, a fusión dos concellos de Oza e Cesuras na provincia da Coruña, igual que se fixo despois tamén a de Cerde do Cotobade en Pontevedra. Daqueles 13 anos ata agora non sabemos nada máis desa idea de fusión, pero o que sí saben son os veciños, sobre todo os de Cesuras, que nos demandan, xa falamos outro día nunha comisión, pero non tivemos tampouco unha resposta axeitada, entón, que mellor que preguntarlle a vostede que nese momento era un dos artífices, protagonistas non o sei, pero un dos artífices do que se supuxo aquel movimento de fusións, dos que a día de hoxe nada sabemos. O caso é que naquela fusión falábase, había un documento, en ese documento se explicaba unha serie de acontecementos que iban a acaecer nun futuro próximo, e non, ademais desos acontecementos, falábase tamén dunha serie de servicios, prestacións e de mellora na vida dos veciños de Oza Cesuras que, tal e como contrastamos a día de hoxe, non aconteceron. Non é tanto isto unha cuestión de decir isto non aconteceu, sino que siguen expectantes, manteñen todavía unha expectación sobre que pode acontecer porque a demanda que os veciños fan é necesaria. Entendo
Por exemplo, vostedes decían, isto vai a supoñer que aumente a poboación. Bueno, baixou a poboación dos dous concellos, nada que non nos parezca sorprendente, baixou en 300 persoas. Isto vai a supoñer maiores ingresos. Bueno, nada que non vai a supoñer que, formando un concello con máis habitantes, pode haber máis recursos, pero nada extraordinario sobre eso. Vai a supoñer, e isto a mí me parece que tamén é fundamental, vai a supoñer que se instale neste concello unha fábrica vegano naquel momento, do que nada se sabe a día de hoxe, e que eso suporía ademais unha chega de postos de traballos, un maior nivel de vida, e o de vegano ali, o único que sabemos, por falar unha ironía, son as chapas de Coca-Cola que venden no bar do Che de Cesuras, co cual frecuento con certa asiduidade. E por outro lado, estaba tamén o tema do transporte, que a día de hoxe apenas 3 servicios ao día, xa como xa se dixo aquí máis veces neste hemiciclo, con unha frecuencia absolutamente descoñecida para os veciños, que nunca saben cando pasa, cando deixa de pasar, e un mínimo transporte entre o concello, entre o lugar de Cesuras e Oza dos Ríos, que pon o concello para que as persoas maiores poidan asistir ou ben ao centro do maior ou ben as actividades que promoven o concello. Un microbús que pon o propio concello, pero non hai nin siquiera unha ligazón entre os dous polos do concello, co cual, bueno, onde está o resultado desta fusión? Nada máis sigo na segunda parte, que se me acaba o tempo. Gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Grazas, presidente. Señoría, a verdade é que nós seguimos apostando pola xestión compartida dos servicios públicos e pola fusión voluntaria de concellos. Nós entendemos que a colaboración entre administracións, esa cooperación entre as entidades locais é o camiño para evitar duplicidades e, sobre todo, para garantir a igualdade de oportunidades, sobre todo nos concellos pequenos. E non improvisamos, señora Longueira. Levamos anos promovendo e fomentando a cooperación municipal por distintos medios e introducimos medidas normativas. No 2013, a legislación básica en materia de réxime local recolleu unha serie de medidas para fomentar a fusión entre concellos, que garantía o incremento de financiamento mínimo. Nun acordo ao Consello da Xunta de Galicia se favorece que en toda a convocatoria as administracións locais estén favorecidas ou premiadas aquelas que van de xeito conxunto. No 2016 a legislación galega elevou a rango legal as medidas complementarias para primar proxectos de xestión compartida e o anteproxecto de Lei de Administración Local que temos agora mesmo en trámite, do que coñecerán, conleva novas fórmulas innovadoras de cooperación, as áreas funcionais de carácter temporal, que é unha novidade, as agrupacións para compartir personal municipal, non só os habilitados, sino todo tipo de personal, e seguimos apostando polas fusións voluntarias a través do Fondo de Fusións, que existe dende hai anos, dende o ano 2013. Efectivamente, somos a única comunidade que nos últimos 30 anos se produceron dúas fusións, a de Oza Cesuras e Cerdedo-Cotobade, que reportan beneficios en termos de financiamento, pese ao que diga vostede, e de eficiencia administrativa e calidade dos servicios. Presentamos hai pouco un estudio coa Fundación Juana de Vega, non será sospeitosa de ningún tipo, donde hai expertos municipalistas de todo tipo e eles concretan que existen varias vantaxes dos procesos de fusión. A primeiro, unha mellora sustancial do financiamento. Vostede decía que non, pero sí que se incrementa a participación nos ingresos do Estado ou que incrementar o tamaño do municipio. En segundo lugar, tuveron acceso ao Fondo Específico de Fusións, que levamos 17 millóns de euros invertidos nese fondo de fusións e teñen maior capacidade para captar axudas, como demostran os números ao longo destes anos. Se mellorou a xestión nos dous concellos. Oza Cesuras ten débeda cero dende o ano 2016. Xa sei que a vostedes isto importalles pouco, pero dende o punto de vista de xestión é importante. Cerdedo-Cotobade dende o 19. Se reduciron os gastos de funcionamento, señora Longueira. Custos en órganos de goberno e servicios xerais. Se agilizaron os pagos. En Oza Cesuras pasou dunha media de 41 días a 5 días. E se melloraron e ampliaron servicios que se prestan á cidadanía, que ao final tamén é importante. Hai novas dotacións porque a optimización dos recursos permitiu ofrecer novos servicios que non se estaban dando ou mellorar servicios que eran limitados. Gardería, ludoteca, asistencia domiciliaria, melloras en redes de saneamento, abastecemento, etc. E, ademais, houve outra cosa que para nós é importante, que son ventaxas fiscales para os veciños deses dous municipios. Gracias.
Réplica, señora Longueira. Bueno, fala vostede de cuestións administrativas, eu non dixen que non houbera maior financiación. Evidentemente, xuntas poboación aumentan, nese arco de persoas sube a financiación do Estado, hasta aí podemos ler. Pero as guarderías, eu xa sabía que me iba a sacar das guarderías, que pasa que antes a señora Cande non me puxo ben o tempo e non poden acabar. A guardería ven sendo do que se firmou co goberno do señor Rodríguez Zapatero e coa Consellería de Benestar, onde se construíron unha serie de guarderías por todo o territorio galego. É dicir, iso foi fruto dun convenio que estaba antes da cesión, que me parece moi ben. Sí. Vamos, isto é de libro, pero entendo que vostede non o saiba, pero é así, non se preocupe. E despois está esa cuestión que recollían tamén no pliego este que lle deron os veciños, onde se falaba dunha residencia, centro de día non, ten un centro do maior, non é centro de día, e que nunca se soubo porque son terrenos que pertencían ao patrimonio do propio Cesuras, os terrenos do Paraxón, que ali hai un edificio maravilloso de González del Villar, que era un sanatorio tuberculoso que non chegou a funcionar como sanatorio, que vostedes recuperaron, efectivamente, leva 3 anos pechado, e a día de hoxe calquer veciño de Cesuras se pregunta que va a pasar allí. É dicir, non sabemos. Outro día nunha comisión dixeron é de turismo. Aproveito que hai aquí os guías de turismo que o saiban. Pero non sabemos para que vai ser. Pero do que non se sabe nada desa residencia que se falaba nese documento, non se sabe nada dese centro de día que se falaba nese documento, e a día de hoxe teñen vostedes afastados aos veciños de Cesuras do que é a administración local. E esa é a realidade. Porque, entre outras cousas, teñen únicamente as persoas que teñen xa unha certa dificultade para ir ao centro do maior ese microbús do que lle falaba. Non hai outra cousa. O único que piden os veciños, que isto non ven aquí de a ver que te hice, a ver que non, o único que piden os veciños de Oza, Cesuras, é que o que estaba nese documento se cumpla. A mí me parece fantástico que teñan vostedes de obra cero. Pero un concello está para dar servicios, non? Gracias, señora Longueira. Peche da pregunta, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Gracias, presidente. Eu entendo, señora Longueira, que vostede non cree nas fusións e que non cree que ese documento, por exemplo, que fixemos coa Fundación Juana de Vega, supoña un mellor financiamento, maiores recursos para os concellos. Non é certo o que di, que como se suman dos concellos, sumamos orzamento. Non é verdad. A parte da suma dos orzamentos dos dous concellos, ten un financiamento adicional. Se vostede iso cuestiona, pois entón a que non entende nada ou a que non sabe nada é vostede. Permítame que yo diga, señora Longueira, porque dende o ano 16 hai un fondo de fusións de 17 millóns de euros que se levan invertido entre os dous concellos fusionados, entre as dúas fusións que se produxeron en Galicia, que lóxicamente é o maior financiamento dos concellos. E o adicaron ao que os concellos entendían que era prioritario. E non vou a ser eu o que cuestione as inversións con eses fondos. Pero xa son, para empezar, 17 millóns de euros adicionais, que vostede parece descoñecer. Bueno, pois que quere que lle diga? En Oza Cesuras, mire, se melloraron as contas do concello. É un concello con remanentes de tesorería. Ten os servicios garantidos á poboación, porque claro, non, é que ten os mismos servicios, non, é que logrou manter os servicios que estaban en perigo. Señora Longueira, que iso é bastante importante, inda que vostede non lle dea importancia. Se evitan duplicidades. E é verdad que se falou do parque do sanatorio. Houbo problemas con patrimonio, non pode ir ali unha residencia e están buscando alternativas. Pero, por certo, o edificio se recuperou. E non se preocupe que se poñerá en servicio. Siga habendo dous colexios? Sí, pero sabe que? Están cheos. Oxalá teñamos o problema e teñamos que construir un terceiro. Están cheos a día de hoxe. Siguen dous centros de saúde? Sí, a pleno rendemento. Hai un centro de maiores, hai instalacións deportivas e sabe vostede o que non se fixo? Había tamén un problema en Oza. Si se dá vostede conta, pasar por debaixo da vía do tren era complicado. Existía un proxecto para abrir un paso peatonal antes donde está a estrada. Iba nos orzamentos do Estado do ano 18, pero no ano 18 chegou Pedro Sánchez e chegou o Partido Socialista. E sabe vostede quen quitou eso dos orzamentos? O seu partido. O seu partido sí que o quitou dos orzamentos. A eso non o sabía. Pois yo digo eu. Pero non se preocupe. Claro, non se preocupe. Que a obra se fai.
E a que non sabe vostede quen fai esa obra? A Xunta de Galicia. Claro, porque se esperamos polo Partido Socialista e por Pedro Sánchez, vamos apañados. Non se preocupe. Fía vostede que os veciños se preguntan onde está e os veciños queren saber. Os veciños dende hai moitos anos, cada 4 anos expresan a súa opinión. E sabe cal é? Unha maioría reforzada do Partido Popular e a práctica desaparición do Partido Socialista. Nada máis, señor presidente. Gracias. Pregunta de doña Sonia Vidal, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas. Señorías, hoxe xa non estamos ante un debate político, estamos ante unha sentenza firme do Tribunal Supremo que confirma que houbo inacción da Xunta ante unha contaminación que vulnerou os dereitos fundamentais da veciñanza da Limia e da Baixa Limia. E vostedes seguen actuando como se aquí non pasase nada. A conselleira declarou estes días que non existe a coordinación que nos gustaría coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil. O presidente Rueda di que agora haberá que analizar de onde veñen os nitratos. Agora, no 2026. Levan gobernando desde o 2009. Hai expedientes sancionadores desde hai máis dunha década. En 2022 xa existían mapas oficiais de contaminación difusa. Hai informes técnicos reiterados. Hai episodios continuados de eutrofización. Hai advertencias científicas. Hai movilización social e agora din que van a analizar de onde veñen os nitratos. Isto non é improvisación, non é descoordinación e non é falta de información. Isto é permitir durante anos un deterioro progresivo sabendo o que estaba pasando. Iso ten un nome, señora conselleira, é abandono institucional. A sentenza di que existía coñecemento previo, que as medidas foron insuficientes e que houve un risco certo para a vida e para a integridade, que se vulneraron os dereitos fundamentais. Non o dice o Bloque Nacionalista Galego, dío o Tribunal Supremo. E, mentras tanto, vostedes anunciaban un plan estratégico da Limia que meteron nun queixón, onde nese plan estratégico as labregas traballaban en propostas, mentres tanto a veciñanza denunciaba e mentres tanto recorrían vostedes a sentenza para gañar tempo. Que valor lle dan vostedes á xente da Limia? Que mensaxe lle están enviando á Baixa Limia? Que poden seguir respirando cianobacterias, que poden seguir bebendo auga en risco, que poden seguir asumindo as consecuencias dun modelo que vostedes nunca quixeron regular. Non é unha atrapallada como o proxecto de lei de onte. É un feito gravísimo, vulneración de dereitos fundamentais durante anos por inacción administrativa. Se despois dunha sentenza firme que acredita esta inacción e a vulneración de dereitos fundamentais, vostede non considera que existe ningunha responsabilidade política que asumir, entón está enviando unha mensaxe moi perigosa, que na Xunta nunca pasa nada, faga o que se faga. E hoxe pregúntolle claramente, vai asumir vostede as responsabilidades políticas? Vai activar de inmediato medidas estruturais con un calendario e un orzamento real? Ou vai seguir botando a culpa a Madrid, a Confederación Hidrográfica, mentres o Supremo deixa claro que a Xunta tamén é responsable disto? Porque aquí xa non se trata únicamente de competencias, trátase de responsabilidade. Gracias. Resposta da conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, doña Ángeles Vázquez Mejuto. Moitas gracias, señor presidente. Señora Vidal, como que non se trata de competencias? Hasta aquí podíamos chegar. Efectivamente, hai responsabilidades, pero hai competencias. Trapallada é, pois, esa unión que teñen vostedes en Madrid, onde queren ocultar sempre o Partido Socialista, apóllano e ampárano, pero vostede terá que saber que as competencias en augas da Limia é da Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Ou acaso é de Augas de Galicia, señora Vidal?
Dito isto, e falando de augas, dicirlle que endexamais a Xunta de Galicia elude responsabilidades, pero aquí se hai unha sentencia e esa sentencia pon claridade sobre quen ten esas competencias, aí está claro que a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Ou é que acaso eu me podo meter nos encoros da Confederación Hidrográfica? Ou é que acaso me podo meter eu nos ríos da Confederación Hidrográfica? Que lle parecería a vostede se eu de repente, naquela que sí temos competencias Aguas de Galicia, lle digo ás distintas confederacións que veñan a facer o seu traballo? Que lle parecería, señora Vidal? Por lo tanto, dicirlles, a Confederación ten todas as competencias no río Miño, no Sil, na Limia e, por suposto, ten todas as competencias nos encoros. Dito isto, efectivamente, que eu pedí a coordinación e que a coordinación, señora Vidal, non pode ser simplemente unha páxina web donde, aínda que haxa inundacións ou non, teñamos que ir aí para nós poder dar despois todos os avisos pertinentes. De aí que dixéramos e reiteramos unha e mil veces e que tamén o trouxemos aquí ao Parlamento e que deberíamos de estar todos de acordo que debería ser unha sola competencia e que se non o saben facer, oye, dean un paso, pídanllo tamén vostedes ao PSOE en Madrid, porque así lle iría moito mellor a Limia. Dito isto, coordinación fundamental. Galicia é a única comunidade autónoma que ten as competencias divididas en 4, imagínense, en 4. 3, ademais, que con unha lei básica estatal pois fan interpretacións distintas. E, de feito, onte mismo eu estaba en Toén e a xente xa non pode máis, señora Vidal. Polo tanto, é bo que si trouxera vostede aquí e lle exixira a Confederación Hidrográfica que faga o que ten que facer, en vez de facer aceras, que se centre na situación dos ríos e se centre tamén na situación dos embalses, porque a Xunta de Galicia faino, e faino a través de sanidade, e claro que alerta, e claro que lle di a xente cando non ten que consumir auga, e claro que lle di a xente cando non se pode bañar, pero cando a Xunta de Galicia dá, por exemplo, unha autorización ambiental dunha granxa, sabe vostede quen dá os informes sectoriais? A Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Moitas gracias. Réplica, señora Vidal. Presidente, señora conselleira, escoitando a da sensación que todo é culpa da Confederación Hidrográfica. Pero sabe que pasa? Que ao mellor hai que volver a ler a sentenza, porque a sentenza non di eso. Estamos a unha sentenza firme que fala da vulneración de dereitos fundamentais, e iso nun Estado de Dereito é de máxima gravidade. Non o decimos nós, o di o xuzgado. A sentenza fala de inacción tanto da Confederación Hidrográfica como da Xunta, das súas competencias. Fala de coñecemento previo, fala de medidas claramente insuficientes, dos dous. E aquí está o núcleo do problema. A Xunta sabía. Durante anos sabía o deterioro progresivo dos nitratos, dos episodios de eutrofización, das advertencias científicas, das sancións do 417, por certo, hasta o 2024, e as decisións políticas que vostede priorizou foi non molestar, non regular, non ordenar e non asumir o custo político. A Directiva de Nitratos é do 91. Os mapas de contaminación difusa publicáronse en 2022 e os expedientes sancionadores acumúlanse dende hai máis dunha década. Levan gobernando dende o 2009, estamos no 2026. Pretender que en 2026 aínda non se sabe de onde procede o problema e non é prudencia técnica, é unha falta de asunción da realidade. Sabemos que houve vulneración de dereitos fundamentais e iso implica responsabilidade política. Por responsabilidade institucional, por respeto á veciñanza da Limia e da Baixa Limia e por dignidade democrática debería asumir as consecuencias políticas desta situación. E se non está disposta a facelo, señora conselleira, a conclusión é evidente. Non está á altura das responsabilidades que ocupa e debería dimitir. Gracias.
Peche da pregunta, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Gracias, señor presidente. Señora Vidal, en primeiro lugar, eu teño que defender a xente da Limia e teño que defender o sector e creo que ademais son uns grandes profesionales. Frente a denostar absolutamente todo como fan vostedes, eu defendos. Pero o que teño que dicir aquí é que a mesma inversión que está facendo Augas de Galicia, 151,7 millóns de euros en depuradoras de autoconsumo, e demais tiñallo que exixir vostede a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, pero unha vez máis van de ganchete porque lles interesa. E a partir de aí, dende aquí, dende a Xunta de Galicia non eludimos ningún tipo de responsabilidade. Tampouco facemos cos nitratos, pero tamén terá que saber vostede quen, ao final, ten esa responsabilidade e ten que concluir uns estudios que leva anos pedíndonos datos que lle los facilitamos e a día de hoxe aínda non temos resposta. Esa é a realidade, señora Vidal, non é outra. Por que os queren ocultar tanto e por que non lles exixen que o mesmo que fai Augas de Galicia, poñendo en riba da mesa cartos para as depuradoras, tamén o fagan aí? Porque sancionar, claro que sancionan, e facer que fan museos da auga, que fan aceras, pero como que nos facémolo en todo Galicia, temos repartido Galicia en 4 competencias, 3 confederacións e Augas de Galicia, e quen está traballando, quen está invertindo con unha lei estatal que é igual para todos, ou é que en realidade as 3 confederacións son sucursais dos distintos ministerios para facer política, para sancionar e despois caso omiso con todos os demais? Pois mire, sí que ten plans a Xunta de Galicia e sí que fai inversións a través de medio rural e sí que fai inversións a través de medio ambiente e se sigue vostede as distintas planificacións verá como levou o Consello da Xunta o plan de humedais donde aí ten competencia medio ambiente e se van levar a cabo. Esas son as realidades. E a partir de aí, de verdade, eu sí que lle diría, cada vez que solten algo, pois fágano con sensatez. Nunca, endexamais, eludimos responsabilidades, pero gustaríame que vostedes, por unha vez, quiten a careta e lle exixan ás confederacións o mismo que lle exixen a Augas de Galicia. O estudio de presións agropecuarias, urbanas e outras que poidan considerarse significativas, que está a elaborar o Ministerio, a ver se se enteran, o Ministerio de Transición Ecolóxica, non é que eu entero, o meu problema é que a vostede o único que lle molesta é que eu fale claro e entón hai que dicir cosas que non son reais. Pregunta de don Alberto Pazos, do Grupo Parlamentario Popular. Gracias, presidente. Conselleira, nun pleno recente escoitamos as palabras de algunha señoría da oposición que nos obrigan a repasar como Galicia conseguiu ampliar o seu autogoberno asumindo a competencia sobre o noso litoral. E digo isto porque, escoitando aquelas palabras, alguén pouco informado pode chegar a pensar que conseguimos este fito gracias á colaboración que nos prestaron nacionalistas e socialistas. E como vostede sabe, conselleira, iso non é certo. O certo é que cando o Partido Popular de Galicia reivindicou as competencias sobre o litoral galego, contou co apoio de moita xente e de moitas institucións. Contamos co apoio das universidades galegas, da Federación Galega de Pescadores, das confrarías galegas, do sector mariño alimentario galego, de Conxemar, da Asociación Galega de Empresarios Depuradores de Moluscos, recibimos o apoio da Fundación Lonxanet para a Pesca Sostible e da Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego. E tamén recordo o apoio que nos brindaron a Confederación de Empresarios de Galicia e o Clúster de Turismo de Galicia, e moitos máis. Tivemos apoio de milleiros de galegos e galegas que decidiron vincular as súas vidas e as das súas familias ao mar, ao noso litoral, e particular maneira que os galegos temos de relacionarnos coa nosa costa. Pero do mesmo xeito que tivemos apoios moi valiosos, tamén tivemos en frente adversarios poderosos e, polo que se ve,
desmemoriados. Foron os que nos dixeron que non podíamos asumir esa competencia sen reformar previamente o Estatuto de Galicia. Foron os que cuestionaban o valor real do informe realizado polo Consello Consultivo de Galicia. Foron aqueles que, cando había que apostar por Galicia, elixiron poñerse de perfil. Galicia asumiu as competencias sobre o litoral sen apoio da esquerda galega e coa oposición explícita do goberno de Pedro Sánchez, que interpuxo un recurso ante o Constitucional porque consideraba a lei galega unha declaración de independencia. Galicia conseguiu a competencia do litoral batallando nos tribunais o mesmo que a outros lle regalaron graciosamente. Esa é a realidade da historia e non a versión manipulada que algúns agora nos queren colocar. Naquel momento, o goberno de España quería atacar a economía ligada ao noso litoral. E hoxe, o goberno de España tenta repetir ese ataque, esta vez a través dun regulamento xeral de costas que iniciou o trámite de consulta previa, unha vez máis, sen información e sen diálogo previo, nin coas comunidades autónomas con competencias en litoral, nin cos sectores económicos e profesionais afectados. O goberno cambia de estrategia, pero non cambia de mañas, e unha vez máis tenta colar pola porta de atrás criterios lesivos para os intereses de Galicia. Un novo ataque do goberno Sánchez que preocupa e preocupa moito a Galicia costeira. E por iso, conselleira, nos gustaría coñecer que está facendo a Xunta para defender os intereses dos galegos ante a enésima aldraxe a Galicia do goberno de Pedro Sánchez. Resposta da conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Gracias, señor presidente. Señor Pazos, a verdade é que é terrible. É un volver a empezar e parece que desto non aprendemos absolutamente nada. Debería de aprender o Goberno Central porque o Constitucional foi claro, non clarísimo. Que problema ten agora o Goberno Central? Pois que todas as comunidades autónomas de distintas cores copian o mesmo texto que Galicia e resulta que ese reino de taifas que agora descubrimos que tiña entre as súas mans, a pesares que dicían todo o contrario, non o queren perder. E de novo volvemos ao mesmo e de novo temos unha disculpa que en este caso é Europa. E para iso que fan? Bueno, pois sin previo aviso, eu non tería palabras no dicionario para describir o ninguneo que ten este goberno central coas comunidades autónomas. Resulta que fan unha consulta pública e ademais a urxencia é brutal porque son 15 días, non se poñen en contacto con nós, non se poñen en contacto co sector e a partir de aí volvemos de novo e a pretensión é facer un cambio no regulamento pola porta de atrás. Para que? Pois para cambiar a lei. Aquelo que non conseguiron durante moitos anos, non queren dar a cara, non se queren enfrentar nos distintos parlamentos, por suposto non queren pasar polo Congreso, polo Senado e modificar unha lei. Pois de momento, que non é pouco, aínda estamos nun Estado de Dereito e primeiro son as leis e despois son os regulamentos. Que fixemos? Pois reunirnos sempre co sector, dicíndolles que é o que hai, que é o que temos nas nosas mans e a partir de aí empezar a traballar. E que é o que temos? Pois non temos nada. Non temos nada porque estos señores din que o problema está en Europa e, polo tanto, só temos unha nota de prensa. Unha nota de prensa porque o documento de inflación a España non acaba de chegar ás comunidades autónomas. Vaya casualidade. Ten 31 expedientes abertos, 31. En todos nos pide a colaboración ás distintas comunidades autónomas porque o Goberno Central, para defenderse el, ou conta coas comunidades autónomas ou é imposible. Bueno, pois aquí dinos que non, que ten plenas competencias e, polo tanto, que non o lo vai a dar. Que non, señores, que as competencias tenas Galicia, gústelles ou non, e detrás de Galicia están o resto das comunidades autónomas. Por suposto, non queren conferencias sectoriais. Saben vostedes como facemos agora pois a relación co Ministerio a través de correos electrónicos. As nosas conferencias sectoriais é sí, no e despois unhas cuantas palabras porque é que nos reducen o texto. Esa é a realidades. Galicia presentou alegacións. Todo o sector presentou alegacións. Son 86 concellos, é o 52% da poboación, é moitísima industria e temos que seguir os pasos que dixo Europa e España ten que ter unha lei igual que a galega. Moitas gracias.
Réplica, señor Pazos. Sí, presidente. Conselleira, a estas alturas do contos galegos temos meridianamente claro que non podemos esperar do goberno de Pedro Sánchez máis que desleixo e deslealdade. Resulta indiferente de que tema falemos, resulta indiferente cal é a materia sobre a cal deba pronunciarse. A resposta que recibimos sempre é a mesma. A Galicia, non. Se pedimos a transferencia da vía que vertebra de norte a sur o territorio galego, a resposta é non. Se pedimos que se trate os portos da nosa comunidade en igualdade de condicións cos de outras autonomías, a resposta é non. Se pedimos que se respete o noso dereito sucesorio como se respeta noutros territorios, a resposta é non. Se pedimos que o modelo de financiación teña en conta o envellecemento e a dispersión que tanto impacto teñen nos servicios que reciben os galegos, a resposta é non. Se pedimos conexión eléctrica para desenvolver industria, se pedimos servicios ferroviarios dignos, se pedimos máis prazas MIR para poder formar máis médicos, a resposta sempre é a mesma. Non, non e non. Pero como ía o BNG a negarlle apoio a Sánchez? Os do non apoyando ao presidente de no es no e que parte del no no quieres entender. Son tal para cual. Outros territorios poden xestionar o ingreso mínimo vital, poden recibir o 50% da dependencia, poden hasta recibir competencias en materias cuxa cesión era considerada inconstitucional polo propio goberno de España. Recordan o que decían de Rodalíes? Recordan o que decían da cesión das competencias de migración a Cataluña? Eu non teño a sorte de ter interlocución directa con Rosalía para saber que opinaría de todo isto. Isto queda reservado para as médiums do nacionalismo galego. Pero si podo ler a súa obra. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. O mesmo vale para os galegos que emigraban entón que para as peticións que fan as institucións galegas hoxe. Conselleira, a única esperanza da Galicia litoral é que a Xunta poña pé en parede e frene dunha vez este novo atropelo do goberno de Sánchez. Peche da pregunta, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Pazos. Quere Galicia transparencia? A resposta é sí. E, de feito, temos un rexistro. E todos os galegos e galegas podrán saber cando damos unha concesión e cando dura esa concesión. Con que nos atopamos? Pois que dende o día 1 de xullo temos as competencias e aí descubrimos o auténtico reino de taifas que tiña o goberno en relación a costas. As concesións distintas en función de si eran para Coruña, para Lugo ou para Pontevedra. Os avais distintos en función das distintas provincias. Imagínense como non vai pedir Europa que haxa transparencia. Pero fíxense que se vostedes van ao Ministerio de Transición Ecolóxica e a esta páxina e vostedes queren saber algo do rexistro, da igual que o fixeran fai 9 meses que hoxe mesmo, porque a resposta é que, debido á realización de traballos técnicos, o acceso ao rexistro encontrase temporalmente inactivo, que temporalmente é que nunca estivo activo. Esa é a realidade. Por lo tanto, transparencia toda do mundo. Por outro lado, seguimos sin ter 270 expedientes. Estamos comenzando marzo, dende o mes de xullo, que ocurrirá con eses expedientes. Pero non só iso, é que estos señores falan de unha directiva de servicios e que a directiva de servicios nunca ten que ver absolutamente nada con actividades como é a acuicultura, que é o que pretenden facer co noso sector. Pero están obsesionados con Galicia, pois Galicia estalles abrindo o camiño ao que pide Europa. Non lle pide solo Galicia, e non lle di solo Galicia, e que o resto das comunidades autónomas dá igual a cor política. Están dicindo, empece vostede por unha lei, unha nova lei de costas, pero que teña fundamento. E ese fundamento primeiro é Galicia, pero tamén eles teñen algo que dicir. E de repente vennos o delegado do goberno e di que estamos exagerando e que estamos mentindo. Pois que yo diga o País Vasco, que yo diga a Cataluña, que yo diga Asturias, que yo diga a Cantabria, pero unha vez máis volvemos con estas. Ou é que acaso non se lembran cando facían informes, asinábaos, líamolos
E despois viña aquí unha directora a decir que era mentira, a mesma que asinaba. Bueno, eu quero lles pedir aos tres grupos políticos do Parlamento. Non temos eleccións autonómicas á volta da esquina. Non están vostedes na mesma situación que coa lei de costas. Vayamos da man. Polo ben do sector, polo ben de Galicia. Digamos non a este regulamento e fagamos o posible por ter unha nova lei de costas que emane da lei galega. Moitas gracias. Pregunta de doña Paloma Castro, do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Bo día, conselleiro. Hoxe formulo unha pregunta que nace da realidade de 204 nenos e nenas das súas familias e do profesorado do CEIP Xunqueira 1 en Pontevedra. Ben, como vostede sabe, dende hai anos este centro ven sufrindo un deterioro progresivo das súas instalacións. Se refiro ao patio, ao gimnasio, comedor, pingas na cuberta, acceso ao pabillón, pero o que antes podía ser algo preocupante agora xa é un grave problema estrutural. O pasado día 14 de novembro, tras episodios de choivas intensas, o patio e o comedor quedaron completamente asolagados. Inundacións reiteradas que deixaron inutilizados o comedor escolar e o salón de actos durante máis de 2 meses e até o de agora. Miren, teño aquí unha foto da situación na que se atopan. A auga acumulada obrigou a utilizar ata bombas da chique por parte dos coidadores do comedor. E despois e mentres tanto, o servizo de comedor esencial para a conciliación das familias, pois agora estás a prestar nun espacio provisional sen agua corrente e sen as condicións adecuadas de seguridade e higiene. A maiores disto, pasado 26 de xaneiro, produciuse o colapso dun falso teito dunha zona reformada hai 2 anos pola Xunta. Isto é o que aconteceu. E consecuencia disto, a inundación da planta baixa, a avaría do sistema eléctrico e a inhabilitación de espazos fundamentais. Atos estudantes tiveron que acceder en penumbra de determinadas zonas do edificio. Isto non é unha simple incidencia técnica, señor conselleiro, é consecuencia do abandono institucional. A dirección comunicou reiteradamente as deficiencias, leva así anos, e a AMPA emitiu un escrito ao Concello, a Xunta, na que indicaban a situación e pedían axuda. Dicían en concreto, entre outras cosas, por que temos que lembrarlle aos poderes públicos cal é o seu traballo? Por que os pais e nais temos que recorrer á prensa para defender o que é unha obriga da administración? Xa non faltaría que dixera nada máis. Pois ben, tras esta movilización, vostede reuniuse o do Delegado Territorial de Educación e a Unidade Técnica da Xunta coas familias e, además da mala educación habitual no Delegado Territorial de Educación, da que xa falamos moitas veces, díxolle que non había diñeiro, que sacou unha nota de prensa antes de finalizar a xuntanza e anuncioulles a execución provisional dunha medida que era unha gavia provisional que finalmente hoxe conocimos na prensa que ao final é unha tubaxe que xa remataron. E por outra banda tamén dixo que era problema das pluviais do Concello. Como sempre, botando balóns fora. Pois ben, a tubaxe que fixeron vostedes, que remataron onte, é unha solución provisional, e ten que ser provisional. Pero por qué? Porque no momento que volva a haber fortes choivas consecutivas, vai volver a quedar isto inundado, e vostede o sabe. Polo tanto, nós aquí, hoxe, o que queremos pedirlle un compromiso para levar a cabo unha reforma integral do cole e da zona exterior, porque creemos que a educación pública merece algo máis que parches, porque o alumnado merece espazos seguros, dignos e funcionais, e as familias merecen certezas, non solucións provisionais. E tamén unhas condicións aceitadas para que os profesorados e os alumnos poidan desenvolver a súa labor. Por iso, hoxe traemos aquí esta pregunta, porque queremos que preguntarlle se vostede considera que a situación na que se topa este CEIP cumple e garante o dereito do alumnado a unha educación pública de calidade. Gracias. Antes de darlle a palabra ao conselleiro, permítame que saúde aos alumnos, que ademais teñen que marcharse xa, que se lle fixo tarde. Son os alumnos de quinto e sexto de primaria do centro de Seara, en Moaña. Benvidos ao Parlamento e tamén ás súas profesoras e aos profesores. Gracias por visitarnos. E agora sí, resposta do conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Eu tamén saúdo, tuve a oportunidade de facelo tamén no recreo a estos pequenos veciños e veciñas de Moaña e tamén agradecer, neste caso, ao Partido Socialista por a pregunta, porque a verdade aquí vemos ao Partido Socialista en estado puro. En estado puro. Primeiro, plantexa por escrito, e casi o repeteu outra vez, dúas falsedades de base en toda a argumentación.
Dixo literalmente que había falta de resposta, dixo literalmente que había abandono. A verdade é que non é certo. Tamén hai, en certa medida, unha falsedade menor, unha falsedade, digamos, de menor intensidade, porque tamén creo que é importante decida, non? Fala vostede de que prácticamente no comedor, no gimnasio, estuvo todo inutilizado, que estuveron os alumnos, a comunidade educativa do centro prácticamente abandonada durante moitísimos días. E só houve un día, tanto no comedor como no gimnasio, que estuvese inhabilitado ese espacio. Só un día, no gimnasio e no comedor. Fala tamén de que non houve resposta axeitada das institucións e que houve un abandono institucional. Eu teño que contradicira. Houve unha boa coordinación. E teño que falar ben neste caso do Concello de Pontevedra. Non nun aspecto concreto, pero sí na coordinación que houve dentro do Concello de Pontevedra no tocante a buscar unha solución a unha cuestión que creo que é absolutamente recurrente debido fundamentalmente a unha cuestión que estou seguro que nin vostede da perspectiva política nin eu tuvemos responsabilidade, como foi a ubicación nunha zona de inundación do dominio público marítimo terrestre pois dunha serie de centros educativos nesa gran área educativa que conocemos como a Xunqueira, que obviamente o propio topónimo nos di o que é unha zona inundable que cando coincide pois un momento un pico de precipitacións con unha subida da marea, pois é unha zona francamente complexa da perspectiva do saneamento e da perspectiva de buscar solucións ás filtracións das augas. Pero vostede plantexou que non se estaba facendo nada, de feito tamén foi unha iniciativa do Partido Socialista ao pleno. Naquel pleno, hasta onde puden eu saber, foron bastante beligerantes coa Xunta e bastante suaves co Bloque Nacionalista Galego, pero eu teño que dicir aquí, en este caso, que tivemos unha colaboración bastante axeitada e que vostedes, ao non gobernar, obviamente, en Pontevedra, pois intentan repartir culpas para ambos lados e intentar poñerse nunha situación positiva. Pero, bueno, creo que é bo síntoma que se veñamos aquí a responder despois de ver o PSOE en estado puro, pois é unha cuestión que está xa prácticamente resorta e que demostra pois a coordinación que houve en este asunto. Non houve improvisación, non houve inacción, houve coordinación co centro educativo, houve información, transparencia coas familias e non houve ningún tipo de abandono. Houve, eso sí, que poñer en marcha unha serie de medidas de xeito absolutamente inmediato para dar resposta a unha situación excepcional vencellada aos episodios climáticos dos pasados días que coincidido neste caso cunha subida das mareas. Moitas gracias. Réplica, señora Castro. Teño voz xa, sí. Grazas, presidente. Señor conselleiro, os traslados a ese espazo provisional do comedor e das actividades extraescolares ainda están vixentes agora, polo tanto non foron un día ou dous. E neste momento o comedor está nunha localización que non cumpre nin de lonxe as localizacións que ten que ter un comedor escolar. E despois, di vostede que se actuou rápido, pero se levan anos reclamando melloras neste centro e unha reforma integral. Só reaccionaron vostedes porque caeu o teito. Era un grave peligro. E vostedes dicen que xa está casi resolto. Non, espero que a tubaxe esa que fixeron sexa unha solución provisional, porque eso non resolve nin de lonxe o problema das inundacións, porque, como vostede me di, a Xunqueira é unha zona inundable, porque atópase a capa freática por enriba onde está da auga, non? E, polo tanto, tamén están outros centros educativos, polo tanto, é competencia da Xunta, non? Vostede non siga botando balóns fora, porque son os competentes, eso é unha zona de uso educativo, e o que teñen que facer é unha reforma integral. E nós, dende o Grupo Socialista, é o que lle pedimos para axudar a estas familias a solventar este problema, porque estos terrenos foron cedidos á Consellería. Polo tanto, en definitiva, e quero que me dea tempo a rematar, deixe vostede descorrer o bulto. As competencias son da Xunta de Galicia. Teñen que actuar con responsabilidade de executar con carácter prioritario unha rehabilitación integral do CEI Xunqueira 1, que non pasa por unha tubaxe, porque xa verá vostede cando veñan novamente choivas de forma sucesiva como non vai resolver o problema. Polo tanto, como mínimo, deberían vostedes encargar un estudo técnico que pasaría por solucións como a de levar a cota do edificio ou do patio para garantir a súa drenaxe efectiva e así poder
poder evitar as inundacións e outras actuacións que teñen que facer con carácter urxente, como, por exemplo, a reparación da cuberta e outras dependencias que están moi deterioradas, porque o alumnado non pode seguir agardando. E vostedes non poden seguir escorrendo o bulto e non poden, como dixo outro día o delegado territorial de Educación, decir que a Xunta non ten diñeiro para facer unha reparación integral. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Bueno, señoría, aquí eu creo que hai un dobre perfil para a súa resposta, non? Unha resposta nunha perspectiva puramente técnica e unha resposta nunha perspectiva máis política. Desde a perspectiva técnica, vostede dixo aquí que as competencias son da Xunta. O drenaxe, o saneamento, o dominio marítimo público terrestre, hasta fai moi pouco tempo, iso era a competencia do Estado e do Concello. Porque non me dá vostede que o drenaxe e o saneamento dunha zona urbana consolidada é competencia da Xunta. Non, os concellos para que existen? Non existen os concellos. Bueno, francamente, esa é a resposta técnica. A resposta máis política ten que ver ca dobre moral que vostedes practican habitualmente. Vostede fala tamén de que houve unha inundación. Houve unha inundación, sabe por qué? Porque houve un canadón atascado. Cando hai un canadón atascado é que non hai mantenimiento. Cando non hai mantenimiento é competencia do Concello. Eu dixen que iba a falar ben do bloque e farei nunha cousa e farei mal doutra, porque aí o fixo mal, aí non limpiou. Debe ser que os canados non hai que limpiados, que non é competencia dos concellos, limpiar os canados. E despois vostede fala que é unha solución provisional. Mire, eu teño aquí unha fotografía do tubaxe que se puxo en marcha dentro do recinto escolar. Pero este tubaxe ten que conectar fora cun drenaxe municipal, que hasta onde sabemos está o Concello para facelo. E iso que vai posibilitar, xunto cun perímetro que se fai do edificio, sacar as augas cando hai unha preamar moi alta ou hai un episodio de chuvia moi potente. E vostede fará, e insisto tamén na dobre moral habitual de vostedes, e aquí entra xa a resposta política, sempre diga que hai que facer nos centros educativos. E eu pregunto meu, vostede, a súa formación política, votou nesta casa, nesta Cámara, unha iniciativa que era reclamarlle ao Ministerio, reclamarlle ao Goberno do señor Sánchez, a posta en marcha dun plan nacional para mellorar as infraestructuras educativas. Votaron en contra? Ou non? Nun momento en que, según vostedes, lle sobraba el dinero. Iban salir el dinero por das orejas, como dixera a súa portavoz. Votaron non a eso, votaron que non tamén a reducir o IVA das construcións, pero despois non teñen ninguna desfachatez, ou teñen toda a desfachatez, en chegar aquí e dicir que falta isto, falta aquilo. E despois, por suposto, confunden, ou se confunden, non sei se voluntariamente ou involuntariamente. So fan voluntariamente a ignorancia, so fan non sendo voluntariamente, pois é mala fe, porque vostede dicir que todas as competencias que se poden facer para poder sanear ese espacio son da Xunta é unha auténtica falsedade, En todo caso, os traballos pactados polo Concello e pola Xunta, pactados tamén co centro, se están executando. Xa enseñei esa tubería que vostede non lle dá ninguna importancia. Bueno, pois mire, esta tubería vai a solucionar a problemática. Eu creo que mellor é, como di vostede, coller o edificio, meterlle por debaixo un gato hidráulico e levantalo para arriba. Según vostede, esa é a teoría que propón vostede para facer unha solución total dese ámbito. Señoría, teña máis rigor e utilice menos a práctica habitual do Partido Socialista, que é a dobre moral. Pregunta é doña Paloma Castro, do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. A Lei de Violencia de Xénero non serve porque seguen morrendo mulleres. Falso. Tamén existen delitos e por iso non anulamos o Código Penal. Hai accidentes de tráfico e non derrogamos a Lei de Seguridade Viaria. As leis non eliminan os crimes, pero son ferramentas imprescindibles para previlos, perseguiros e proteger as víctimas. Ela fala e eu vou ao cárcere. Falso. Nun Estado de Dereito ningunha condena se produce sen probas nin garantías. As medidas cautelares e as sentencias baseanse en feitos acreditados tras un procedemento judicial con todas as garantías. A Lei contra a Violencia de Xénero criminaliza os homes. Falso. A lei non di que todos os homes maltratan, o mesmo xeito que as leis contra a xenofobia non criminalizan as persoas brancas. O que combate é unha ferramenta específica de violencia, non unha identidade.
Hai denuncias falsas masivas, homes asasinados ocultos ou suicidios silenciados. Falso. Os datos oficiais amosan que as denuncias falsas representan unha porcentaxe mínima e repetir unha mentira 1000 veces non se converte en verdade. E esta sí que a sabe. A lei do sí é sí deixou a miles de violadores na rúa. Falso. Esta lei cumpre co Convenio de Estambul, pon o foco no consentimento e reforza a protección das vítimas de agresión sexual. O que houbo foi unha revisión de condenas derivada dunha nova tipificación penal, que xerou interpretacións judiciais diferentes e que foi corrixida pouco despois da súa entrada en vigor. Non existiu ninguna liberación masiva, ningunha intención de favorecer os agresores. E así, señora conselleira, bo día, podería seguir, pero non me daría tempo nesta pregunta, porque titular tras titular estás a construir un relato que busca erosionar a confianza das políticas de igualdade e o propio sistema democrático. Oxe, a Voz de Galicia di 2 de cada 3 adolescentes varóns repudian o feminismo. Eu dígolle que vostede sabe que esta proliferación de contidos falsos e manipulados no ámbito digital está a constituir unha amenaza real para a igualdade das mulleres e homes. E isto é un dato obxectivo, xa que diversos estudos europeos evidencian que unha parte significativa da desinformación en Internet construe discursos que perxudican a imaxe das mulleres, cuestionan o feminismo e banalizan ou negan a violencia de xénero. A falta de desmentidos e a viralidade das redes sociais favorecen a creación de auténticos ciberguetos antifeministas, onde os presuízos se retroalimentan. E o máis preocupante é que estes discursos atopan nas redes e ao seu eco diante da mocidade. Por iso, a resposta non pode ser só reactiva, non chega con desmentir. É necesaria unha estrategia integral baseada para nós en 3 pilares básicos. Educación e alfabetización mediática, para que os nenos e nenas aprendan a identificar fontes fiables, detectar manipulacións e exercer pensamento crítico. Formación para os profesores e as familias, dotándoos de ferramentas para acompañar a infancia e a adolescencia no uso responsable das redes. Campañas publicitarias de sensibilización e, sobre todo, un elemento esencial, señora conselleira, educación afectivo-sexual. Educar en igualdade e ensinar a construir relacións baseadas no respeto, no consentimento, na empatía e na corresponsabilidade, que vostedes se comprometeron hai case 2 anos e aínda non cumpren. Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Gracias, presidente, deputadas e deputados, moi bons días de novo. Señora Castro, comparto a súa preocupación polo impacto que poden ter a desinformación de xénero e os discursos de odio que afectan a igualdade de mulleres e homes. Estamos ante un fenómeno complexo, como vostede ben sabe, que obviamente require dunha resposta coordinada e dunha resposta transversal das administracións públicas, pero tamén unha resposta coordinada de todo o conxunto da sociedade. Para paliar este fenómeno, a Xunta de Galicia ven desenvolvendo dende hai anos diferentes actuacións no ámbito da igualdade, da educación, da sensibilización social que buscan precisamente incidir na prevención de todos estes discursos. Entre elas destacan as iniciativas formativas e as campañas de sensibilización que ten en marcha nestes momentos a Xunta de Galicia, que están especialmente dirixidos a toda a mocidade. Pero así mesmo traballamos en colaboración con outras institucións, con entidades sociais, precisamente para detectar e para poder combater a difusión de contidos que promovan a discriminación. Eu quero destacar hoxe o importante traballo que realizan neste sentido os centros Quero Te Máis, que no 2025 o equipo chegou a máis de 23.000 mozos e mozas a través de obradoiros de promoción da igualdade e tamén da prevención da violencia. E fixemos preto de 500 actividades en 187 centros educativos, así como formacións para todo o profesorado. Pero, ademais, levamos a 50 institutos de Galicia a iniciativa O Machismo e Violencia, con voz real dunha víctima de violencia de xénero que fixo espertar moitas conciencias. Mire, no ámbito das redes sociais estamos ultimando, como vostede ben sabe, o texto da futura Lei de Acoso e Violencia Digital, que, como sabe, é unha norma transversal que ofrecerá pautas claras de actuación no mundo online e que, ademais, recollerá as novas formas de violencia que se están detectando no ámbito das redes. Un texto que, por suposto, teremos moi en conta as propostas das entidades sociais que traballan directamente neste ámbito. Por lo tanto, señora Castro, levamos moito camiño percorrido
percorrido, pero tamén somos conscientes de que aínda queda moito camiño por andar. E por iso queremos centrar todos os nosos esforzos na xente moza, na súa concienciación e, por suposto, sempre na sensibilización de toda a sociedade. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Castro. Grazas, presidente. Señora conselleira, levan case 2 anos en cumprir o mandato parlamentario de incluir a educación afectivo-sexual nos proxectos curriculares dos centros de ensinanza obrigatoria que aprobamos en pleno por unanimidade. É un instrumento esencial para correxir a conduta da nosa mocidade. E, como lle dicía antes, fronte aos bulos están os datos, e os datos nos demostran que a fenda salarial roza o 16% en Galicia, que o 83% das mulleres recoñecen ter medo cando volven a casa soas pola noite, ou que 14,5% das mulleres residentes en España de 16 ou máis anos sufriron violencia sexual, que a carreira investigadora nas universidades é paritaria, pero só 1 de cada 4 mulleres chega a ser catedrática, que só 23% das persoas federadas en Galicia son mulleres, que 1 de cada 3 mulleres con discapacidade está en risco de pobreza, ou nun 60% das tareas domésticas recaen nas mulleres, ou que o teito de cristal menos do 30% o teito de cristal que existe. Menos do 3% das CEOs son mulleres, só 22-29% dos postos directivos ou consellos son femeninos, ou que as mulleres solicitan case o 90% das excedencias por cuidado. Podería seguir horas dando datos obxectivos, pero non me daría tempo. Polo tanto, digolle seriamente que se non defendemos a igualdade hoxe mañá teremos que explicar por que retrocedemos. E agora as portas do 8M, os demócratas, temos que podernos permitir e non podemos consentir que medren mensaxes que cuestionan dereitos básicos das mulleres e que banalizan a violencia machista. As redes sociais están para amplificar eses discursos e, polo tanto, necesitamos unha política seria para freala. Ante os bulos, educación en igualdade, como lle dicía, é a xenda feminista. E se o machismo se organiza nas redes, a democracia ten que responder con máis igualdade. Gracias. Peche da pregunta, conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidenta. Señora Castro, certamente son moi preocupantes os datos do informe extraído do INJUVE no ano 2024, que poñen precisamente o foco en que o apoio ao feminismo entre os mozos e as mozas a nivel nacional caeu. Pero hai outros datos tamén que seguro que vostede coñece, que son menos catastrofistas, como que a nosa comunidade, según o Ministerio de Interior, ten a terceira taxa máis baixa de delitos por odio, co 2,85%. Pero, mira, volvendo á estadística do INJUVE, curiosamente, os datos comezan a mudar para mal no ano 2019, precisamente coincidindo coa chegada dun goberno do Partido Socialista que se definía como o máis feminista da historia de España. Mire, son moitos e son moi variados os malos exemplos dados polo goberno do señor Pedro Sánchez. Unha longuísima lista na que están Ábalos, Koldo, Salazar, o director asunto operativo da Policía Nacional, e máis preto daqui seguro que tamén lle sona o caso Tomé. Pero mire, señora Castro, o feminismo institucional non pode quedar reducido, como vostede sabe, a campañas, a consignas ou a legislación simbólica, senón que exixe de exemplaridade, de transparencia e de responsabilidade política. E esos malos exemplos que lle acabo de citar teñen un efecto significativo e negativo da percepción da mocidade sobre a igualdade. Pero mire, dende a Xunta de Galicia, pola contra, estamos traballando e tomando medidas que tanto formativas como medidas de sensibilización e tamén medidas a nivel legislativo. Falo desa lei de violencia digital que estamos ultimando, pero tamén falo do Plan de Benestar Digital para uso seguro das tecnoloxías entre as familias nos distintos centros educativos. Falo de medidas concretas, non
dos anuncios do señor Pedro Sánchez sobre a prohibición do uso das redes sociais para menores de 16 anos, que xa Europa lle respondeu: eso é cousa nosa. En todo caso, sabemos que este fenómeno evoluciona de forma moi rápida, polo que seguiremos estudando novas medidas que permitan sempre reforzar a prevención na desinformación e dos discursos do odio. Así que moitas gracias. Gracias. Procedemos ora ao debate acumulado de dúas preguntas, a 7.6 e 7.7, que vai sobre infraestructuras, e formula en primeiro lugar a pregunta don Daniel Castro, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Bo día, conselleira. Vou facer unha pregunta. Eu non sei se viu vostede a película de Bienvenido, Mr. Marshall. Min gustoume, pero máis alá de opinións ou gustos cinematográficos, creo que sirve moi ben para retratar así o concepto que se ten de como se concibe a política moitas veces. Ese xeito de concebir a poboación como algo servil, ese xeito de ver o caciquismo, de pensar o traballo político como que lle faz un favorciño á xente e nada máis. E comezo por aquí, porque eu creo que o pasado 23 de decembro chegaron vostedes a Viveiro coas ínfulas dos americanos que aparecían nesta película. Pero que pasou? Pasouche que na Mariña non che somos como a xente de Villar del Río. Somos che diferentes e non recibimos con aplausos, vítores e apertas a aqueles que levan 25 anos sen mover un dedo pola costa norte e que ainda encima queren facerlle creer a xente da Mariña que unha estrada convencional, pois que con iso chega. Porque, ademais, son moitos anos, non ten vostede culpa en moitos dos anos, porque isto xa vende moi lonxe, e xa non vou entrar nas promesas desto de que en 2007 ia estar lista, no 11, logo no 14, logo no 17, agora estamos así, vamos a deixar iso atrás. Senón que ainda tiveron o valor de plantarse en Viveiro no Nadal, por todo lo alto, carpa incluída, ademais, moi bonita, dicindo que en 2028 se ia comezar a construir esta estrada convencional, sinuosa, sen posibilidade de desdobramento e que aínda por riba, casualmente, só contempla unha cuarta parte do orzamento inicialmente previsto. Pero que pasou? Que non convenceron a ninguén. E desde ese 23 de decembro non volveron falar do tema. E eu do pouco que aprendín da política galega é que se o PP fai algo, antes de facelo, véndecho 20 veces antes. E faino de maravilla. Pero casualmente deste tema levan 2 meses sen falar. E saben que isto que puxeron en riba da mesa a xente non lle gustou. Entón xa vou ser directo. Xa lle quero preguntar directamente. Van enterrar, como parece, o proxecto da Costa Norte para sempre? Van querer contentar a xente cunha estrada normaliña que, en palabras de Rueda, se vai todo ben, comezará a construirse en 2028? Estános a dicir o PP que o que comezou en 2001, o que anunciou en 2001, vai rematar en 2026 con 15 kilómetros feitos por outro goberno? Ademais, vai rematar esta triste historia así? Tampouco de verdade lle queren a Mariña? É fácil a resposta. Moitas grazas. Gracias. Formula ahora a pregunta doña Lara Méndez do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Moi bo día, conselleira. Como decía o portavoz do BNG, o 23 de decembro, iba o señor Rueda Viveiro a falar desta proposta da VAC Norte. Eu, como era o día seguinte da lotería, pensei, chegou o gordo, por fin. Pero nin gordo, nin pedrea, nin reintegro, porque non quedan nin como estaban. Señora conselleira, para facer os 80 kilómetros que une Ferrol-San Cibrao. Hai que recordar tamén por que estamos falando dunha VAC. Porque o señor Fraga decideu que o Cantábrico pasaba por Vilalba e desviou por ali a 8. Nos dará moito que falar estes días o señor Fraga polo que estamos vendo xa nos teletipos. O que fixo foi deixar unha comarca, Mariña Occidental e a comarca do Ortegal, totalmente aillada. E van 25 anos. Eu pensei, pois logo de 25 anos
Dende o anuncio, logo de 22 anos de goberno do Partido Socialista e logo dunha moción de censura fake para votar a que era alcaldesa María Loureiro e a outros compañeros, entre eles Suso Fernández, que nos acompañan hoxe e lle damos as gracias por estar aquí novamente, pois pensamos que por fin vai. Pero non vai. O que fixo foi mentir aos veciños e veciñas de Viveiro e da comarca. Non teño claro se tamén minteu por Viveiro ou foi enganado ou cómplice, pero a alcaldesa fake firmou esa moción e dixo que iba a desbloquear a VAC. E que dixo o señor Rueda? Que non. O que dixo o señor Rueda era que renunciaba a VAC, que en vez de facer unha vía de altas capacidades, ia facer unha pista asfaltada. Eso sí, unha pista nova. Vamos a votar asfalto para facer unha pista nova en vez de facer a VAC. Porque a VAC tiña unha longitude de 18,86 km. A pista asfaltada vai ter 10,45 km. Un orzamento que tiña a VAC de 254,17 millóns. A pista asfaltada vai ter 62,68 millóns. É dicir, casi 9 km menos e máis de 190 millóns de euros menos que lle van a dedicar a esa nova infraestructura que van a realizar. E para recorrer casi 19 kilómetros se iba a estimar un tempo de 11,5 minutos. Para percorrer a metade, uns escaso, algo máis de 10 kilómetros, pois van a dedicarse casi 10 minutos. É que nin en tempo compensa, señora conselleira, nin en tempo compensa. Anos de negativas, de ninguneo e de non querer recibir nin a Melchor Roel no seu día, nin a María Loureiro. Por lo tanto, a pregunta é, van a retomar o proxecto tan necesario para Viveiro e para a súa comarca, para os veciños do Concello? Resposta da conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, doña María Martínez Allegue. Gracias, presidente. Señor Castro e señora Méndez, non se trabuquen. Nós, neste Executivo galego, temos moi clara cal é a nosa folla de ruta, como temos que traballar. En materia de infraestructuras, por suposto, esa folla de ruta pasa por seguir a vertebrar a nosa Galicia con estradas cada vez que conecten máis competitivas e que se sean cada vez máis seguras. Nesa folla de ruta que estamos a aplicar con rigor e con sentidiño, porque é importante ter sentidiño, o estamos a facer porque temos orzamentos, porque sen orzamentos é imposible facer novas infraestructuras, pero aquí, como temos orzamentos, estamos a facer novas infraestructuras. E os orzamentos da Xunta de Galicia para a Axencia Galega de Infraestructuras deste ano 2026 son de 263 millóns de euros. Estes orzamentos, por suposto, recollen partidas moi importantes para conservar e manter as nosas estradas, porque hai que conservar e manter as nosas estradas, de preto de 72 millóns de euros, e tamén partidas para incrementar os kilómetros de vías autonómicas. Aquí van incremento de kilómetros de vías de altas prestacións e tamén de variantes. Por exemplo, esta mesma semana acabamos de expoñer a variante de Ordes, que xa está en información pública. Pois ben, por suposto, nesta folla de ruta non esquecemos nin por un minuto a Mariña Lucense. E o decimos con feitos, non con propaganda e con fume. E cando falo de feitos, señor Castro, falo de feitos, porque foi este Executivo galego e non o bipartito que empuxo en funcionamento a variante de Ortigueira. Foi este Executivo galego e non o bipartito que empuxo en funcionamento o treito Celeiro-San Cibrao. Estamos a falar de 100 millóns de euros de inversión que claramente supuxeron un antes e un despois. E fomos tamén neste Executivo galego quen, contactando cos alcaldes das comarcas de Ferrolterra, de Ortegal e da Mariña, coordinamos
precisamos unha mellora sustancial das nosas infraestructuras, tanto na costa norte da Coruña como na costa norte de Lugo. Estamos executando, de feito, algunhas delas e temos xa rematado outras. Así, por exemplo, a AC862, que saberán moi ben que conecta Ferrol con Ovicedo. Pois ben, fixemos xa unha primeira fase entre San Saturniño e Cedeira e o ano pasado rematamos a segunda fase entre Cedeira e Ortigueira. Máis de 14 millóns de euros de investimento para esta mellora sustancial. Pero tamén, por suposto, na costa da provincia de Lugo. Saben que estamos a traballar na Luz 540, que conecta a capital lucense con Viveiro. Estamos a traballar nunha primeira fase de máis de 8 millóns de euros, de 8,2 millóns de euros, entre Viveiro e Ourol, que remataremos este ano, e temos xa estamos xa traballando entre Ourol e Cabreiros para conectar así coa AG64. En total serán 15 millóns de euros de inversión nesta Luz 540. E non estamos a falar simplemente de reforzos de firme, que por suposto tamén. Estamos a falar de actuacións que rectifican e reducen curvas, de actuación que crean terceiros carrís que permiten reducir tempo percorrido nos vehículos e mellorar a seguridade viaria. En total, son 40 millóns de euros os que temos invertido nestes últimos anos na costa norte de Lugo. E sí, malia que le pese, por suposto que realizaremos a variante de Viveiro. E digo malia que lle pese porque cando se teñen que facer as cousas, se teñen que facer cando sexan dende un punto de vista viable, técnicamente, tendo en conta a orografía do terreo, porque me imagino que saberán que ali a orografía do terreo é moi accidentada, e tamén viable dende un punto de vista medioambiental, porque aí hai un forte impacto ambiental e patrimonial. Polo tanto, temos que escoller aquella opción que teña menor impacto ambiental, que é como estamos a facer as cousas. E unha vez baraxeadas todas as alternativas que hai e que houbo, porque moitas delas quero recordar que foron desbotadas por anteriores corporaciones locais, temos unha alternativa dunha variante funcional, que despois lle explicarei o que significa funcional e por que se fai, que é viable dende un punto de vista técnico pola orografía de terreo, que ten menos impacto ambiental e que estamos a falar de unha primeira fase da parte máis primordial, que é a parte leste, que é de 6,2 kilómetros de percorrido e son 38 millóns de euros para esos 6,2 kilómetros. 6,2 kilómetros, 38 millóns de euros, lle parece pouco, menos mal que non están gobernando vostedes, señoría, porque isto é unha tomadura de pelo. Nós, por suposto, cando facemos as actuacións, son planificadas, por suposto, contando coa corporación local e contando cos beneficios da veciñanza. Neste momento, a actuación primordial é retirar todo ese tráfico que discurre polo concello de Viveiro a diario, disminuir o ruído, disminuir a contaminación cunha alternativa que sea viable técnica e funcionalmente. Chámame poderosamente a atención, aínda que xa non tanto, que a critiquen porque nen sequera a coñecen co detalle. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Castro. Grazas, presidentes. Vou a corrixir, señora Méndez, de fake non tivo nada. Foi moi real, Foi moi real esa moción de censura e eu non sei para que a fixeron. No final, para que serviu ese cambalache? Porque o centro de saúde segue estando como está. A Costa Norte xa sabemos o que pasa. O xulgado segue estando como está en Viveiro. Que pasa? Que queren ter os seus. Para que, por exemplo? Para que haxa un goberno en máis de 20 anos que lle acepte esta absoluta vergonza. Porque non é casualidade. Non creo que sexa casualidade que máis de 20 anos de gobernos de distinta cor do Partido Popular chegue o PP en 7 meses e de repente resolves este problema cunha Costa Norte que de repente pasa a ser unha estrada convencional. Debe ser tamén moi casual. O mellor debe ser o único goberno que lles aceptaría isto. E teñen que facelo antes das próximas eleccións do 2027. Pode que vayan por aí os tiros. E que me fale de viabilidade, home.
Se estivésemos agora mesmo en 2003, pois ainda yo compraba viabilidade, vale, vamos a estudar outros proxectos, pero estamos en 2026 xa. Non me pode falar de viabilidade 25 anos despois. Ben, máis preguntas. Que vai pasar co resto de quilómetros da VAC? Porque a VAC non remata aquí. Comezamos en 2001 e a VAC non remata aí en Viveiro. Siga a Tobicedo e dai adiante hacia Ortegal. Van a enterrar xa definitivamente? Non sei. E xa por resumilo. Isto comezou cunha autovía que ia facer Aznar. Despois pasou a ser unha vía de alta capacidade que ia facer Fraga. E agora é unha estrada convencional que vai facer Rueda. Como din os veciños de Viveiro. En que vai acabar isto? Nun carreiro. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Méndez. Mire, señora conselleira, paréceme unha falla de respeto total e absoluta que lle dedique os primeiros minutos da súa intervención a sacar peito de que teñen orzamentos e de todo o que teñen invertido. Máxime, tranquilos, porque os orzamentos non só hai que aprobalos, hai que executalos. Saben o que é iso? Porque a VAC de Viveiro leva presupuestada 10 anos, señora conselleira. Que vostede, como acaba de chegar, non significa que se resetee, xa o temos dito moitas veces. 10 anos levan os orzamentos e, polo tanto, non só hai que contemplalo, hai que executalo. É unha tomadura de pelo a todos os veciños e veciñas de Viveiro, empezando pola súa exalcaldesa, pero seguindo tamén polos veciños da comarca da Mariña e da comarca de Ortegal. É unha tomadura de pelo, que dedique os primeiros minutos a falar dos orzamentos e do que todo o que levan executado. Só faltaría que non tamén invertiran en mantemento. Só faltaría. Pero o da VAC é unha tomadura de pelo. E fala vostede tamén de rigor e de sentidiño, señora conselleira. Rigor e sentidiño. Despois de que a Xunta de Galicia lle obligara ao Concello de Viveiro incluir no Plan Xeral de Ordenación Municipal ese trazado da VAC. Primeiro lle obliga a metelo no plan xeral e despois lle dice que iso non vai a ser así. E xa non queremos entrar hoxe, que a mellor habrá que entrar máis adiante, non queremos entrar hoxe no alcance legal que pode supoñer o desenvolvemento dese plan xeral con ese trazado incluído que lle obligou a Xunta de Galicia para despois vir aquí e dicirlle que de VAC nada, que van facer unha pista asfaltada. E ven vostede aquí a sacar peito de 38 millóns, cando lle acabo de dicir na anterior intervención que deixan de executar sobre o que estaba previsto máis de 190 millóns de euros, señora conselleira, máis de 100 millóns de euros. Polo tanto, o Partido Popular, co señor Rueda a cabeza, vai a renunciar a VAC, pero vai a renunciar tamén a unha mobilidade real e a unha dinamización de toda... Gracias. Peche da pregunta, conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Gracias, señor presidente. Señor Castro, señora Méndez, espero non enfadarme tanto como vostede, porque a verdade é que non, vamos a ver, iba a dicir chámame a atención a carga crítica das súas palabras, pero que tristemente xa non me chama a atención, porque calquera cousa que fagamos sistemáticamente a súa resposta é non. E nós sempre actuamos en beneficio dos veciños e das veciñas. Mire, señora Méndez e señor Castro, quizá o que pasa é que lle moleste que dentro do Executivo Galego traballamos, porque é o que estamos a facer, traballar. E quizá o que lle moleste é a inoperancia dun goberno central que está a ningunear a nosa comunidade autónoma, sobre todo en materia de infraestructuras e mobilidade. Non veña aquí a dar lecciones de nada, señora Méndez. Mire, a variante de Viveiro, digo, non se fai cun lápiz collendo e trazando unha liña dun mapa. As fan os enxeñeiros de camiños, expertos técnicos, despois de ver as variantes posibles e cal é a mellor alternativa. Esta variante de Viveiro vai supor un antes e un despois para o Concello de Viveiro e para a súa comarca. Terá dous tramos, un tramo oeste e un tramo oeste. O tramo oeste rematará en Celeiro, onde supostamente ten que chegar esa A74 que, por certo, ni no bloque
Bloque Nacionalista Galego ni no Partido Socialista Galego piden a A74 que leva comprometida nin sequera ten un solo quilómetro feito polo Goberno Central. Pois ben, decía que empezaremos pola zona leste, esos 6,2 kilómetros para esos 38 millóns de euros. E por qué? Porque funcionalmente é o necesario. Miren, sabe cantos vehículos discurren o día polo centro de Viveiro? Discurren 13.000 vehículos o día e a meirande parte deles son vehículos de longo percorrido que non terían que pasar por Viveiro, son vehículos pesados que van ao Porto que non terían que pasar por Viveiro se tivésemos esa variante e por iso creamos esa variante. Os estudios técnicos din que esa variante, agora deseñada, permitirá que alo menos un 60% dese tráfico vaya para esa variante. Un 60% dese tráfico estamos a falar de 7.000 vehículos ao día. 7.000 vehículos ao día, por suposto, é moito, pero non é tanto para hacer unha variante que teña 4 carrís. E vostedes están falando de medio ambiente, pero vamos a ver, que están falando? Estou falando da variante. Entón, por suposto, nós seguiremos a actuar con sentidiño, con rigor, como temos que facer as cousas, con realidade. E por suposto que sí. Claro, en 2 meses, evidentemente, non dá tempo a traballar. O gallá, unha estrada se fixera en 2 meses. O gallá, porque firmaría xa agora mesmo. Estamos traballando xa, e tal como dixemos, nos vindeiros meses, licitaremos a redacción do proxecto construtivo e someteremos a evaluación de impacto ambiental, porque nesta legislatura estará, por suposto, iniciada esa variante de Viveiro que desconxestionará o tráfico de Viveiro, que a actuación principal e primordial que temos facer agora. Unha actuación viable dende un punto de vista técnico, unha actuación viable dende un punto de vista económico, unha actuación viable dende un punto de vista medioambiental, porque é o que temos que facer. Miren, nós estamos traballando polas infraestructuras que necesita Galicia, nós estamos traballando para vertebrar a nosa Galicia, non por debates políticos estériles que non chegan a ningún sitio. E, por suposto, tanto a alcaldesa actual como a anterior alcaldesa María Loureiro, e o sabe moi ben, se está aquí presente, non teño ningún problema en recibir a todo o mundo. Moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Noa Presas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señor conselleiro, sabe que é isto? Sóalle. Non, explico eu. É unha estación de autobuses. É a estación de autobuses do Carballiño. Supoño que sabe por que lle ensino o conselleiro de Sanidade a estación de buses do Carballiño. Di que non coa cabeza, deixame aínda máis preocupada do que cheguei a facer esta pregunta. Ensino ya porque o seu goberno, o goberno do Partido Popular, prometeu hai 4 anos facer nesta estación de autobuses o novo centro de saúde do Carballiño, para dar cobertura a máis de 25.000 persoas de toda a Bisbarra, para cumprir un agravio histórico e unha necesidade, e hoxe esta estación de buses, que xa ten o cambio de solo autorizado, segue en pé. Nin sequera a derruiu o seu goberno. Esa é a mellor metáfora dos seus incumprimentos coa sanidade pública do Carballiño. Primeiro estiveron anos negando a necesidade dun novo centro de saúde para o Carballiño, cando sabe perfectamente que o actual está obsoleto, é un edificio vello, non é accesible, ten moitos problemas de infraestructura e de espazos. Despois estiveron anos enredando con que irían uns técnicos da Xunta até que por fin deberon ir peregrinando desde Santiago de Compostela, determinaron que evidentemente non se podía rehabilitar, que había que facer un centro de saúde novo. E no 2021 por fin rectificaron, aparentemente entraba o sentidiño común do que tanto falan na Xunta de Galiza e comprometeron un novo centro de saúde. Iso sí, a día de hoxe, os orzamentos de 2026 non teñen sequera unha partida específica. Así as cousas, é certo que houve que facer cambios urbanísticos, como que eu mencionaba, iso está rematado xa desde o mes de outubro e a día de hoxe a xente está farta de non ter novidades, de non ter prazos, de seguir cun centro de saúde de segundas e de non ter novidade, cando sabe perfectamente a xente e saben perfectamente vostedes que o Carballiño precisa un novo centro de saúde e tamén un reforzo da atención primaria no Carballiño, porque durante anos a promesa dun futuro centro foi a coartada para non facer melloras no actual e para non dotar de
máis servizos, pero cada vez hai menos. A día de hoxe, no Centro de Saúde do Carballiño, o persoal xa é espantado pola política laboral da área sanitaria de Ourense. A día de hoxe seguen tendo enormes problemas de lista de agarda como no resto do país, pero tamén problemas engadidos. Seguen sen recuperar o servizo de pediatría que tiñan, seguen sen pediatría pola tarde, seguen sen raios pola tarde. Un señor do Irixo cae hoxe pola tarde, necesita unha placa e ten que ir a Ourense porque non está funcionando realmente isto como PAC. Tampouco se sabe nada da segunda matroa e así un longo etcétera. A conclusión é clara. A instalación é deficiente, cada vez hai menos servizos e o Carballiño, que é a segunda vila máis poboada da zona de Ourense, que é unha comarca enormemente poboada, necesita un novo centro de saúde e necesita reforzar os servizos. Polo tanto, señor conselleiro, cando e como van facer? Gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Gracias, presidente. Señora deputada, agradezolle que me pregunten vostedes polo novo Centro Integral de Saúde do Carballiño, porque me ofrece a oportunidade de informar aos veciños dos avances nesa nova infraestructura que, sin dúbida, suporá unha mellora para a atención sanitaria tanto para pacientes como para profesionais. O actual Centro de Saúde, como se ha dito, data do ano 1975, conta con 1.815 metros cuadrados e o certo que foi quedando pequeno para as necesidades dunha poboación que é a segunda maior da provincia de Ourense. Conscientes desa situación, desde a Consellería de Sanidade planificamos a construción dun novo centro de saúde na localidade no Plan de Infraestructuras Sanitarias de Atención Primaria aprobado polo Consello da Xunta en outubro de 2021. O compromiso da Xunta cos veciños de Carballiño é inequívoco e verificable. En outubro de 2023 formalizamos o convenio de colaboración co Concello para a construción dese centro. Un novo centro integral de saúde que disporá de máis de 4.500 metros cuadrados, máis do dobre que o actual, con 22 consultas para adultos, área de pediatría, área de saúde mental, área de atención bucodental, consultas de saúde da muller e tamén un punto de atención continuada. Polo tanto, un centro de atención primaria máis amplo, máis moderno e tamén con mellores servizos. Pero, señoría, para poder licitar o proxecto, o Servicio Galego de Saúde necesita dispor dos terreos. E isto é así. E os terreos do solar da antigua estación de autobuses requerían un proceso de modificación do plan urbanístico municipal, un trámite que non está nas mans desta Consellería, senón do Concello. Ese procedimento culminou, tamén se ha dito aquí, o 16 de outubro de 2025, coa publicación no Diario Oficial de Galicia da aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Carballiño. E, señoría, claro que temos reservada a partida presupuestaria. Miren, nas contas da Xunta deste ano temos reservados 60 millóns para as infraestructuras sanitarias de atención primaria en xeral, para ir avanzando nos proxectos a medida que dispoñamos dos terreos necesarios. E, por suposto, os do CIS de Carballiño é un dos proxectos nos que iremos avanzando. E máis, xa lle adianto que temos previsto licitar a redacción do proxecto do Centro Integral de Saúde de Carballiño neste primeiro semestre do ano. Polo tanto, avanzaremos no novo Centro Integral de Saúde, a igual que estamos a avanzar en novos centros de saúde da provincia. Obras xa iniciadas en Muíños, traballos previos en Boborás. Os veciños de Carballiño poden estar seguros de que van a ter un novo centro de saúde. Vai ser realidade e vai selo grazas ao traballo da Xunta de Galicia. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Presas. Señor conselleiro, non está mal de todo que por fin dean un novo horizonte temporal, estaremos vixiantes, nós, igual que a Sociedade do Carballiño, de que cumpran. En todo caso, non nos valen as súas desculpas. É que desde outubro que se solventou o problema dos terreos podían ter feito algo. E é máis, había outras alternativas para a ubicación do centro. Xa deixando ese debate aparte, o certo é que desde o 2021 estiveron mareando a perdiz por parte da Xunta, máis aínda, antes tamén, demorando os traballos técnicos para determinar se cabía a rehabilitación ou non do edificio. Foron vostedes os que fixeron unha promesa tras outra sen ser capaces de cumprilo. E sabe que os outros CIS que prometeron no ano 2021 están funcionando, están operativos. Agás, o da cidade de Ourense.
O de Lugo funciona e existe, cos seus problemas, pero aí está. O de Lalín, aí está. O de Vigo, igual. Todos cos seus problemas comuns de falta de persoal que tenga atención primaria gracias ás súas políticas da Xunta. E o de Ourense e o de Carballiño non están porque esa é a política do Partido Popular con esta parte do país. Incumprir máis aínda as súas promesas, incumprir máis aínda coa sanidade pública. Por iso, o Carballiño é a vila que máis queixas rexistrou a Valedora do Pobo. Por iso, a veciñanza do Carballiño rexistrou máis de 8.000 queixas a Valedora do Pobo pola situación que atravesa o seu centro de saúde. Polo tanto, eu hoxe pídolle tres cousas moi sinxelas. Que paren de botar balóns fora das súas responsabilidades políticas. En segundo lugar, que cumpran co prazo que acaba de anunciar. E en terceiro lugar, sobre todo, que comprometa tamén hoxe aquí o reforzo da atención primaria no Carballiño. Porque hai problemas de lista de espera, porque seguen sen recuperar o servizo de pediatría plenamente pesas mobilizacións sociais, porque seguen sen ter pediatra de tarde, porque seguen sen ter raios pola tarde e porque seguen sen esa segunda matroa que tanto precisan. Por lo tanto, ten agora a oportunidade de por unha vez cumprir co Carballiño. Nada máis e moitas gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Señoría, o atraso, insisto, dado pola necesidade de modificar o plan urbanístico municipal para recalificar os terreos da antiga estación de autobuses e a propia elección da parcela citada. Este é un trámite municipal. Por lo tanto, nada de mañana a perdiz. Esta consellería non pode iniciar a licitación dun proxecto de obra pública sobre un terreo sen a cualificación aceitada. O DOGA publicou a resolución definitiva da modificación necesaria en outubro do ano pasado. E desde entón xa estamos mans á obra, preparando o prego de licitación para a relación do proxecto. Pregunta polos prazos. Xa lle dixen, sacaremos a licitación neste primeiro semestre do ano. Espero que haya querido quedar claro. E o orzamento para a relación do proxecto e dirección de obra do Centro Integral de Saúde de Carballiño será de 600.000 euros. Este futuro CIS de Carballiño mostra o noso claro compromiso cos 15.200 usuarios do Centro de Saúde de Carballiño e con os 23.500 que teñen o seu PAC de referencia. Mire, o Bénega goberna en moitos concellos de Galicia e coñece perfectamente as dificultades que será a xestión de solo urbano. Por que non falan vostedes do que ocorreu noutros concellos ou alcaldías do bloque onde a cesión de terreos ou a modificación urbanística para centros sanitarios levou anos? Lembramos el Morrazo. Ainda estamos pendentes de que o Concello de Cangas complete a modificación urbanística e ceda os terreos. A Xunta leva anos demostrando que cumpre. Nos últimos anos, se ha dito aquí, pusemos en marcha o CIS de Lugo, o CIS de Lalín e en marzo entrará en funcionamento o CIS Olimpia Valencia en Vigo. O Carballiño non é nin será unha extensión. É a norma desta Xunta. Compromiso, planificación e execución. E o Centro Integral de Saúde de Carballiño será unha realidade. Nós, señoría, cumprimos. A maior mostra, desde o ano 2009 construímos ou reformamos 138 centros de saúde en toda Galicia, cun investimento que supera os 172 millóns de euros. Moitas grazas. Gracias. Pregunta de doña María Elena Candia, do Grupo Parlamentario Popular. Moitas gracias, presidente. Bo día, conselleiro, benvido novamente. Como sabe, o pasado 9 de febreiro, sobre as 23:30, os lucenses sufríamos ca caída dun lienzo interior da nosa muralla no entorno da Rúa do Moucho. Unha nova que nos enchía de preocupación porque coñece, igual que a min, que a muralla de Lugo para os lucenses, eu penso que tamén para os galegos, é moito máis que un monumento, é un signo de identidade, un elemento que nos protexeu e que nos sigue a protexer, un monumento que nos abraza, senlleiro, único, integrante do patrimonio cultural de Galicia, que recentemente celebrábamos o 25 aniversario da súa declaración como Patrimonio Mundial da Humanidade e que é propiedade da Xunta de Galicia, como vostedes saben. Eu quería agradecer, en primer lugar, ás persoas que dunha maneira inmediata e áxil
deron resposta a este triste incidente. En primer lugar, pois a Nacho López de Riego, que ca súa profesionalidade non só traballou, senón que fixo unha explicación didáctica e áxil para que todo o mundo entendéramos exactamente o que acababa de pasar, a Policía Local e o persoal municipal que se achegou tamén para protexer o entorno, a empresa que fai os traballos, o delegado da Xunta, o director xeral de Patrimonio, pero tamén, moi especialmente, a vostede, que se achegou de maneira inmediata e que nos trasladou esa mensaxe de tranquilidade, ese compromiso orzamentario para poder garantir a rehabilitación da mesma. Pero, inevitablemente, casi de xeito inmediato, nos lucenses entraba o debate da súa conservación, da conservación deste elemento, como decía, tan emblemático, dos seus investimentos, da súa conservación, do seu mantemento, da súa limpieza da vexetación, algo que moitas veces nos costa entender os tempos, os prazos e o resultado. E por iso, hoxe, quería facerlle esta pregunta. Quería dirixirme a vostede como representante do Goberno galego, da área responsable. Que balance fai o Goberno galego deses investimentos, desa limpeza, desa rehabilitación nun elemento patrimonial tan importante, eu sei, tanto para nós como para vostede? Moitas gracias. Gracias. Resposta do conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos. Moitísimas gracias, señor presidente. Señora deputada, señora Candia, creo que moi acaída a súa pregunta. Ademais, creo que é digno de recoñecer ese mérito que vostede lle atribúe a persoas que foron indispensables, non só no feito que aconteceu neste mes de febreiro, senón tamén no traballo que se leva facendo dende fai moitos anos en relación á muralla de Lugo. E isto é unha cuestión que non debe de pasar por un tema menor, porque creo que hai un compromiso claro, xa non por a parte das institucións, por suposto a Xunta de Galicia e a propietaria, como ben apuntaba vostede, da muralla de Lugo, senón tamén, por creo que por toda a sociedade lucense. Ao final este é un patrimonio común, un patrimonio de todos os lucenses, de todos os galegos, de todas as galegas, que ademais non é só un elemento arquitectónico singular, único, porque é a única muralla que conserva todo o seu percorrido perimetral, a única muralla romana, senón que ademais tamén pola excelente, extraordinaria integración, non só desde o punto de vista patrimonial histórico, senón tamén desde o punto de vista urbanístico e social. Oxe, a muralla é un elemento fundamental na vida de todos os lucenses e por eso creo que é importante agradecer o traballo das equipas técnicas que levan feito un esforzo importantísimo para monitorizar, para facer ese plan director que nos permite, dende logo, ter en tempo real cal é a situación da muralla de Lugo e, sobre todo, ter a capacidade de poder actuar de xeito inmediato. E creo que este lamentable e triste suceso que aconteceu fai unhas semanas, puxo a proba esos mecanismos, e creo que funcionaron de xeito extraordinario, como decía vostede, dende a resposta por parte da Autoridade Municipal, do Concello, Protección Civil, Policía Local, creo que tuveron unha resposta inmediata, como tamén do propio equipo técnico capitaneado por Ignacio López de Rego, que creo que estivo a pé de obra, nunca mellor dito, durante todo este proceso, e, sobre todo, a inmediata intervención que nos vai obrigar, como preguntaba vostede, a facer un investimento inmediatamente xa de en torno a 150.000 euros. De feito, xa se levan feito os traballos de excavación. Teño que anunciarlles que, como se preveía, en cada unha dos tramos da muralla apareceu o que se supoñía que podía haber, que era unha nova escaleira que está sendo identificada estes días. Temos xa parte da reportaxe da información e, por tanto, o que faremos agora é recuperar, aproveitar esta situación para facer un recopilatorio de toda a documentación e facer un levantamento de todos os achádegos que aí temos e, a partir de aí, reconstruir tamén parte desa historia e aproveitar, dende logo, isto para continuar na segunda parte da pregunta e contestaré cal é o programa de investimento que temos en relación ao Muralla de Lugo. Moitas gracias.
Réplica, señora Candia. Pois sí, efectivamente, o acontecido en febreiro era urxente explicar como iban a arranxar o acontecido en febreiro era o objetivo fundamental desta pregunta, pero non o máis importante, porque, como lle decía na primeira intervención, e lle reitero agora, o que os lucenses queremos saber realmente é toda a planificación de futuro, os investimentos de futuro, o mantemento de futuro, esa limpeza de futuro, o como está na senda do Goberno galego e da súa Consellería a preocupación e o compromiso con este elemento emblemático, insisto, digo de Lugo, pero temos que decir de toda Galicia. É obvio que a necesidade de todo iso require unhos investimentos, por iso tamén lle agradezo que nos confirme, que nos manteña ese compromiso na medida das súas posibilidades sempre que nos mellore, porque evidentemente invertir na muralla de Lugo é invertir pois na historia da cidade, pero sobre todo na historia de Galicia. E invertir na muralla de Lugo, estou convencida que é o máis importante, invertir no futuro de Lugo. Por iso contamos co seu compromiso, contamos co seu traballo, que coa mesma dilixencia ca que se achegou o día 9 de febreiro o siga facendo sempre que sexa necesario, que non sexa por eses acontecementos, pero sí para seguir anunciándonos melloras e investimentos neste elemento tan importante para a nosa cidade. Moitas gracias. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Moitísimas gracias, señor presidente. Señora Candia, creo que este é un elemento común, decía vostede, non só de Lugo, senón de toda Galicia, creo que todos coincidimos na importancia da súa preservación e do seu mantemento. E froito deso, pois, eu vou a dar as cifras dos compromisos que a Xunta de Galicia, como propietaria da muralla de Lugo, como titular da muralla de Lugo, ten feito nos últimos anos. En primeiro lugar, facelle un repaso das actuacións que se levan acometidas dende que a muralla foi recoñecida no ano 2000 como Patrimonio da Humanidade. Se levan feito en torno a 60 actuacións por un importe de 10 millóns de euros de investimento directo no que son as labores de mantemento e xestión da propia muralla. Entre elas, podemos destacar medidas como o control da fauna e da flora, como actuacións de reparación e restauración na propia estrutura da muralla ou pasando tamén por as labores de mellora e actualización da instalación de iluminación da muralla de Lugo. Estos son, digamos, as partidas máis destacadas, máis importantes dese investimento de nada máis e nada menos de 10 millóns de euros que leva investido a Xunta de Galicia neste ben. En segundo lugar, temos que acometer as actuacións inmediatas. Por lo tanto, como ben saben vostede, temos comprometido xa a propia empresa xa está facendo as labores de reconstrucción dese tramo do lenzo interior da muralla. Insisto, non é o tramo histórico, é un tramo recente, construído a principios do século XX, que aproveitaremos para facer as labores de investigación que se están acometendo estes días e inmediatamente xa procederemos á reconstrucción dese tramo da muralla que temos xa axudicado por un importe de urxencia de 150.000 euros á empresa que está facendo as obras. E, posteriormente, de forma simultánea tamén, se está traballando e anunciamos xa a aplicación de un contrato de 1 millón de euros para o exercicio 2026 e 2027 para continuar cas obras de conservación e mantemento desta infraestructura, co que estamos cumplindo escrupulosamente o que está establecido no propio plan director da muralla. Isto non é unha cuestión que se deixa a improvisación, senón que, como decía vostede perfectamente antes, hai un traballo técnico exhaustivo, riguroso, que nos aconsella, que nos indica cal é o camiño que temos que seguir, cales son as accións que temos que acometer no ámbito da muralla e que están executando con total rigurosidade. Por lo tanto, nestos 2 anos 26 e 27, a Xunta de Galicia xa ten comprometido nos seus orzamentos esa cantidade de 1 millón de euros para as obras de conservación. E, como última reflexión, tamén, creo que é importante destacar que, así como a Xunta de Galicia coida, atende, preserva os seus bens, sería interesante que o resto das administracións que tamén teñen bens declarados Patrimonio Mundial ou BIC tamén fixeran o mismo e asuman as obras de conservación do patrimonio que de todos os galegos. Muchísimas gracias.
Pregunta de doña Noelia Pérez López, do Grupo Parlamentario Popular. Bueno, bos días, señor conselleiro. Estou segura de que nada do que lle vou a decir lle vai a resultar alleo. Cambios constantes nos marcos regulatorios, cada vez máis obrigas administrativas, unha inflación disparada que encareceu alugueres, suministracións e materias primas, reforma das cotizacións, incremento de cotas, subidas e subidas. Cada vez que o Goberno central necesita cartos, sabe perfectamente onde atopalos. En persoas que están a arriscar o seu patrimonio persoal, que non teñen horario nin un salario garantido, que dan a cara todos os días, que manteñen vivo o noso territorio e que a día de hoxe están cansados de ser o caixeiro automático de Pedro Sánchez. E tamén están fartos de que algúns aquí, e non quero sinalar a ninguén, sigan caladiños e aplaudindo en Madrid a quen lles está a meter a man no peto día tras día. Mansiños en Madrid, pero aquí bravos e chegan cada pleno a repartir leccións ao Goberno galego. Eu creo que identificou perfectamente de quen lle estou a falar, dos autónomos galegos, os que, se por isto fora pouco, aquí en Galicia tamén teñen que aturar aos deputados do Partido Socialista de Galicia e aos deputados do Bloque Nacionalista Galego con mentiras e con verdades a medias, cuestionando ao tecido productivo, demonizando sectores estratégicos e xerando incerteza e dúbida sobre proxectos que están a crear emprego. E fronte a esta asfixia e a esta crecente presión tanto económica como normativa do Goberno central e o ruído da bancada do non, non, non e non a todo, o Goberno galego elixiu outro camiño. Elixiu a estabilidade, elixiu a planificación, o apoio directo, o acompañamento e as medidas concretas. En Galicia, e para o Goberno galego que dirixe o presidente Rueda, os autónomos non son a hucha a que hai que acudir. Son o motor que temos que protexer. E Galicia optou por ser ese espazo de estabilidade, ese espazo de planificación, ese espazo de apoio real a quen está xerando emprego e riqueza no noso país. Para nós, os autónomos non son un problema, para nós son unha prioridade e tamén o é para o Goberno galego. Por iso, nós, dende o Grupo Parlamentario Popular, queríamos preguntarlle hoxe cales son as principais liñas de axuda que o Goberno galego ten actualmente en marcha para apoiar, para protexer e para fortalecer as persoas traballadoras autónomas da nosa comunidade que están a xerar emprego e riqueza. Gracias. Resposta do conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González Vázquez. Moitas gracias, presidente. Moi bo día, señorías. Señora Pérez, creo que é un placer estar aquí para poder darlle voz precisamente aos autónomos e autónomas deste país, non? Eu creo que dentro da Xunta de Galicia hai un apoio evidente que eu vou tratar de debullar pola liña dos esforzos que estamos facendo a este colectivo, non? Ademais, por unha razón sinxela, porque é un colectivo moi importante dentro do mercado laboral galego, non? Galicia é a terceira comunidade autónoma con maior peso do colectivo de autónomos no total de afiliacións, é dicir, 3,6 puntos por riba da media nacional, e ademais os autónomos son uns importantes empregadores, xeradores de emprego na nosa comunidade. Por iso, nese proceso de escoita activa que sempre defendemos dende a Xunta de Galicia, de común acordo coas asociacións, temos unha xenda de impulso ao emprego autónomo que está dotada do ano 2027 en constante proceso de modificación, se fora necesario, con 360 millóns de euros. Eu vou tratar de sinalar os principais programas que están integrados dentro desa xenda. Hai unha primeira orde, que é a orde de autónomos, 42 millóns de euros, que se fixo dende o ano pasado coa finalidade de simplificación administrativa recoller diferentes programas nunha única orden para facilitar, como digo, a tramitación aos autónomos. Dentro deste paquete, eu destacaría o programa de emprego autónomo e cota cero, 28,9 millóns de euros. En Galicia, o primeiro ano non se paga ou se subvenciona, se apoia esa cota, e este ano, como novidade, 2 anos de cota cero para aqueles que se empreguen nos sectores de agricultura, gandería e silvicultura. É toda unha declaración de principios en relación co emprego rural, non? O bono nova oportunidade, porque en Galicia se pode volver a intentar e hai segundas oportunidades, 1,5 millóns de euros. O bono autónomo para os investimentos de aqueles que teñen máis de 42 meses de vida, os autónomos que teñen máis de 42 meses de vida no seu negocio, é dicir, que están consolidados. O bono remuda,
que creo que é unha boa medida para ese problema que temos de relevo xeneracional, 1,5 millóns de euros. Este ano incrementamos un 20% o seu orzamento co obxectivo de chegar a todas estas situacións nas que se deixa un negocio que pode ser rendible pero que non ten relevo xeneracional. E aí apoiamos as dúas partes, o que o deixa e o que vai entrar. As axudas a conciliación por 750.000 euros. Dentro dese paquete que decía antes de 42 millóns de euros, a maiores, temos 1,35 millóns de euros en axuda para que as persoas, as traballadores autónomos, pois poidan ter asalariados e, ademais, pois temos tamén 350.000 euros para apoiar o movimento asociativo. Digo que falamos da orden específica, na segunda quenda falarei doutras que temos que chegan aos traballadores autónomos, pero, como digo, un paquete de máis de 40 millóns de euros que o que buscan, en colaboración sempre con este colectivo, é seguir apoiando de forma fundamental aqueles que, como ben decía vostedes, son parte esencial do noso mercado laboral, da nosa actividade económica, como é o colectivo de autónomos. Gracias. Réplica, señora Pérez López. Moitas grazas, señor conselleiro. Agradecemos a súa resposta e as liñas específicas de apoio ao colectivo autónomo que demostra que en Galicia hai planificación e hai unha estrategia clara para acompañar a quen crea emprego e riqueza. Pero apoiar aos autónomos non é só conceder axudas directas, é garantir actividade económica, é garantir investimentos, é garantir industria e tamén estabilidade. Porque un autónomo vive tamén de que haxa proxectos, de que haxa consumo na nosa comunidade e tamén de que haxa oportunidades. E aquí marcamos unha diferencia política clara que se ve tamén neste hemiciclo. O goberno do presidente Rueda e esta bancada que sempre apoiarán calquera proxecto que impulse o desenvolvemento industrial da nosa terra, sempre que cumpra técnica e medioambientalmente, o tiñamos dito moitísimas veces, repito, sempre vamos a apoiar calquera proxecto que impulse o desenvolvemento industrial, porque iso é o que nos piden, é o que nos están a pedir os cidadáns, nos están a pedir emprego e futuro. Os cidadáns non nos están a pedir nin bloqueo, nin confrontación ideolóxica, nin nada que fagamos nada en contra do tecido productivo. Por iso resulta incomprensible, e o vimos esta mañá, non a satisfacción tanto do Partido Socialista de Galicia como do Bloque Nacionalista Galego ante a decisión do Goberno Central de deixar sen conexión a unha provincia galega, de impedir que esa provincia teña conexión eléctrica que vai a supoñer tamén o impedimento de que cheguen novas industrias a Galicia. Eu creo que podemos repetilo centos de veces, pero que non están por a labor de enterarse nin o PSDG nin o Bloque Nacionalista Galego de que cada proxecto que non se instala tamén son autónomos que non facturan emprego que non se crea na nosa comunidade. Mentres vostedes sigan cuestionando investimentos en Galicia e sigan calando ante os agravios do Goberno de España coas empresas, coas persoas autónomas e coas PEMES do noso país, flaco favor lle están facendo a Galicia. Por iso, señor conselleiro, queríamos que afondase nesta segunda intervención, nesas medidas estruturais que están a impulsar tamén o Goberno galego, máis alá das axudas directas, para poñer en marcha ese ecosistema onde medran os nosos autónomos. Gracias. Peche da pregunta, señor conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración. Señoría, leva vostede razón, cando hoxe escoitamos contrapoñer o que un proxecto industrial pode levar por diante un emprendemento tradicional, eu quero decir que a Xunta apoia, por suposto, os proxectos industriais, pero tamén ese emprendemento tradicional que nós, no que agora explicarei, estamos traballando en coordinación coa parte privada en unha estrategia de emprendemento ligado ao territorio, quero decir que hai un apoio importante por parte desta consellería dentro do seu ámbito de competencias. Hai outro emprendemento tradicional que estamos traballando, ten o ámbito de competencias da miña consellería, que é precisamente o comercio local, non 4 millóns de euros este ano para a súa digitalización, modernización e sustentabilidade, ademais de outras medidas que non son axudas directas, como pode ser o bono comercio, non? Pero a mí me gustaría destacar, dentro da parte de emprendemento, nós temos a competencia nun emprendemento que eu definiría
como un emprendemento ligado ao territorio, emprendemento tradicional, non? Vimos de ser recoñecidas, precisamente por algo será, pola Unión Europea como rexión emprendedora europea no ano 2025, entre outras cousas, polo apoio, pola rede de apoio que temos en Galicia a ese emprendemento tradicional, ese emprendemento que necesitamos para que a xente siga vivindo no territorio. E esos son os polos de emprendemento, 15 polos, quitando de Ferrol, señorías, os outros 14 están espallados polo territorio, atendendo precisamente a todos esos emprendedores pois que queren desenvolver eses negocios que tratamos na medida posible de que aproveiten os recursos endóxenos do noso territorio. Non hai contradición en apoiar isto e apoiar o establecemento de proxectos industriais que sexan tractores de diferentes sectores económicos. Eu quería destacar tamén, dentro desa liña de apoio ao emprendemento ligado ao territorio, por suposto, as axudas que temos a novas iniciativas emprendedoras, que tamén é autónomos, que non pode ser de outro xeito, 6,7 millóns de euros, ligado aos polos de emprendemento o apoio á remuda xeracional a través precisamente de poñer en contacto aqueles que van deixar ese negocio con aqueles que queren emprender. Tamén me gustaría destacar outra cuestión relevante para Galicia, que o Retorna, o programa Estrategia Retorna, debe ser motivo de orgullo para todos os que estamos aquí, esa capacidade que estamos tendo de atraer a xente, galegos e galegas do exterior, ao noso territorio. Temos, de feito, axudas ao autoemprego especificamente pensadas para as persoas retornadas de máis dun millón de euros, todo elo integrado dentro da Estrategia Galicia Retorna, que saben que está sendo moi exitosa en canto ao mantemento e incluso ao aumento do noso saldo vegetativo. Me gustaría destacar que dentro do emprendemento ligado ao territorio queremos facer un impulso importante no ámbito de economía social polas cooperativas. De feito, pois vamos a traer en breve aquí o novo proxecto de lei de cooperativas de Galicia co obxectivo fundamental de reforzar tamén esta fórmula de emprendemento que pon as persoas en primeiro lugar. En definitiva, o colectivo de autónomos e autónomas é fundamental en calquera parte do territorio nacional, por suposto tamén aquí en Galicia, onde ten un peso específico superior, é a columna vertebral da nosa economía e, polo tanto, nós apostamos claramente polo seu apoio decidido. Moitísimas gracias. Gracias. Non hai máis asuntos, remata aquí a sesión plenaria. Boa tarde.